Oye, pues, Santalla no viene. ¿No ve Santalla, no? No ve. No sabes si viene Santalla, digo. No, no viene, no viene. No viene, no. 20. A todos, vamos dar comezo ao pleno ordinario do mes de xuño. Dicirvos antes de nada que falaremos os portavoces, pero a idea é que o próximo pleno se desenvolva xa no Salón de Plenos, onde o Congreso de Diputados estaba xa completo e con mascarillas, eso sí. E, por tanto, para o seguinte será ali tamén con mascarillas ou co que marquen para daquelas as autoridades sanitarias. Dicirvos que a ventaxa de ir para ali é que a acta que nos acaban de entregar hoxe, ou onte, creo que foi, en riba está montado un dispositivo que foi comprado co Plan DUSI de videoacta, co cal o secretario non terá máis que dar fe de que esa videoacta é o fiel reflexo do que pasou no pleno. Por lo tanto, teremos que coutarnos todos máis á hora de intervir e facer esa acta levará 5 minutos, ou 10, ou 15. Pero, desde logo, que sepades que facer estas actas monstruosas leva moito tempo porque ten que estar unha persoa transcribindo un feixe de horas, pero un feixe. Co cal, como a videoacta está xa montada, está sin probar, por lo tanto, o próximo pleno probaremos a primeira, e, por lo tanto, levaremos o doble sistema, pero despois, se funciona ben, xa quedará reflexada ali. Así que para o pleno que ven iremos para o Salón de Plenos, se o estimades oportuno, colgaremos o retrato do anterior alcalde, que xa está feito. O que pasa é que hasta o 15 non mo dan, hasta o 15 deste mes non mo dan, pero poñerémolo ali e estrenaremos tamén, como digo, a videoacta. Dicir tamén, antes de comenzar o pleno, darlle a benvida á nova interventora que hoxe nos acompaña aquí, Susana Souto López. Dicir que o tema de intervención, unha vez que o interventor anterior solicitou pasar á depositaría en comisión de servicios, dicir que non pensedes que foi un tema fácil, porque a verdade é que non hai quen queira vir para as intervencións, porque non hai moitos interventores. Por lo tanto, para seleccionar estas persoas, dicir que o proceso é un proceso donde é o que se fai en todos estes casos, é que non é nada fácil, no sentido de que, primeiro, esta plaza foi ofertada a todo o territorio nacional e ninguén lle interesou. Logo, tamén foi a subescala de Secretaría de Intervención, e Susana, que é a persoa que está despois de Maripaz, que nos acompaña aquí, que acaba de tomar posesión ahora mismo. Acabo de firmar, xusto antes de empezar o pleno, acabo de firmar a súa toma de posesión. É dicir que estaba de número 8 e os 7 anteriores renunciaron. E se Susana non ten raíces en Lalín, tamén houbera renunciado, tamén vos lo digo. Por lo tanto, se temos interventora é porque ten raíces aquí, porque senón houbera renunciado. Dos 12 que había, primeiro, había as persoas seleccionadas, primeiro había no primeiro bloque, había 5, renunciaron os 5, e no segundo bloque, a subescala de Secretaría de Intervención, había 12, e ela estaba de número 8, entrou e os outros 7 renunciaron. Quero dicir que non é fácil topar un interventor. En intervención hai moito traballo, os que fostes concelleiros de Economía e Facenda sabedelo ben, hai moito traballo, e claro, estáse máis cómodo noutras plazas, ao mellor ganando casi parecido, polo tanto non é unha perita en dulce, como podíamos decir. Así que, benvida, Susana, vas ter moito traballo, non che quepa dúbida, e esperemos que veñas con bo pé.
Pois, sin máis, pasamos á orden do día do pleno de hoxe e temos o primeiro punto que é a aprobación, se procede, da acta número 7/2020 da sesión extraordinaria urxente celebrada o 2 de maio, que, como vos digo, polo que me dixeron no goberno, que sei que se entregou un pouco tarde demais, pero é porque non é un follón facer as actas. Con eso, en teoría, quedará arreglado no vindeiro pleno. Algo que decir sobre a acta? Alguén quere intervenir sobre a acta? Votámosla entón. Votos en contra? Non hai. Abstencións tampouco. Apróbase por unanimidade. Aprobamos a acta por unanimidade, señor secretario. Punto 2. Decretos da alcaldía. Dar conta. Ten a palabra o señor secretario. Bos días. O señor alcalde dá conta da relación de decretos que dictou dende a data da anterior convocatoria plenaria, que foi a finales de maio, ata a data da convocatoria desta sesión, que foi o lunes desta semana. Quedan enterados, teñen copia, e se non poden terla. Moitas gracias, señor secretario. Punto 3. Expediente suplemento de crédito número 13. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Ben, bos días. Pois este expediente ten que ver ca conselleira de Presidencia que nos comunicou unha escoitas. A ver. Fala máis alto, xa está. Sí. Ben, con data de 27 de maio de 2020, a conselleira de Presidencia comunicounos a concesión de dúas subvencións para a execución de dous proxectos que presentamos. Un sería a ampliación do parque infantil da Praza Europa por un montante de 25.706,38 euros, que supón o 70% do proxecto. E, por outro lado, está o afirmado de Camiños de San Pedro de Losón, Vila de Cruces e Losón por un importe de 43.750 euros, que tamén supoñen o 70% do proxecto. Este proxecto realízase en conxunto con Vila de Cruces porque afecta, como saben, a camiños que comunican os núcleos e terreos do noso concello e máis deles. Entonces, o que se pretende nesta modificación é dotar a parte municipal con 11.017 euros no que corresponde ao Parque Infantil Plaza Europa, que sería un total de 36.723,68 euros, e os 8.983 euros restantes desta modificación van destinados a financiar o que é a parte municipal que corresponde ao proxecto de mellora de camiños tanto de San Pedro de Losón, que ascende a 62.500 euros IVA incluído. Pola parte do Concello de Vila de Cruces se aportará unha cantidade, é un poquinho máis elevada, porque o porcentaxe que lle corresponde a Vila de Cruces tamén é un pouco máis que o de Lalín. Ben, o feito de pedirlo a medias con Vila de Cruces é porque, se non tiñamos direito na máis ca un, teríamos direito ao do parque. Ao ir compartido con outro concello, por eso nos deron o segundo, pero tiña que ser a medias con outro concello, con calquer concello limítrofe. Ese é o motivo de que, polo que pedimos con Vila de Cruces, que era un proxecto que tanto por parte de Vila de Cruces como de Lalín estaba aí en carteira. Intervencións? Votámoslo entón. Votos en contra? Non hai. Abstención. Perdón, ten a palabra Teresa Varela. Eu quero empezar dándolle a noraboa á nova interventora, benvida a Lalín. Vaiche esperar moito traballo, porque a área económica deste concello conleva moitísimo traballo, e ás veces, como a culpa sempre a ten a interventora, vas ter un papel moi difícil, dado que os políticos queremos facer cousas e os interventores teñen a misión de decir que non. Entón, xogar na casa tamén ás veces é moi complicado. Polo punto, nada que engadir, hai que aproveitarse de todas as subvencións, xa nos pasou máis veces, xa o trouxemos a pleno en reiteradas ocasións e por parte do Grupo Popular tamén sempre nos apoiastes nesto. Entonces, nos imos a votar a favor. Moitas gracias. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. Apróbase por unanimidade, señor secretario. Imos co punto 4. Relación de facturas ao pleno, recoñecemento extrajudicial. Concelleira de Facenda, ten a palabra. Ben, é unha relación de facturas que ascende a 115.474,80 euros. É xa a relación habitual que ven a todos os plenos e neste caso corresponde a servicios de reparacións, dotacións de suministros puntuais, telefonía, asistencia sanitaria e SAF. Alguna intervención? Cristóbal, ten a palabra. Rapidamente, darlle a benvida tamén a nova interventora. Vai a esperar moito traballo e, esperemos que os políticos, especialmente os do goberno, non, digamos, te deixen traballar.
o recoñecemento extrajudicial de créditos hai que volver a recordar, porque olvidas que é un procedimento absolutamente excepcional para poder pagar facturas que, conforme ao ordenamento xurídico, serían nulas de pleno dereito, por non seguir todos os trámites administrativos na súa aprobación. Ya o feito de que sea un procedimento excepcional, extraordinario aquí, estáse convertindo, especialmente con este goberno, nun proceso totalmente ordinario. É dicir que vamos a pedir un informe de intervención, empezar a darlle traballo xa, para que nos diga desde que este goberno entrou cal é o importe total das facturas que se recoñeceron por este ou que se aprobaron por este procedimento. Nada máis. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Teresa Varela, ten a palabra. Cando nos traíamos parecía que isto era algo gravísimo, botabadesnos a culpa de mala xestión. Eu voto de menos que a concelleira de Facenda na súa intervención nos diga que contratos ten en marcha, porque eu no pleno anterior, que lle vou a recordar agora, dixenlle que o contrato de alumado finalizou en setembro do 2019, o de mantenimento de maquinaria finalizou en febreiro do 2020, o de limpieza tamén finalizou no ano 2019, o de peles hai a consulta, sigue colgada a consulta na páxina de contratos do acceso á contratación que hai desde a páxina do propio Concello. Telefonía finalizou en marzo e a páxina de contratación sigue igual que o mes pasado. Temos agora 5 contratos en trámite, que son obras, Praza de Abastos e RPT. Ningún dos que trai facturas reparadas, entonces eu voto de menos que non se fixera traballo en este punto e que non se traigan estes contratos, porque todos os contratos que relacionei, como xa están feitos, é revisalos e en algún punto habrá que melloralos, como todo, entonces non é partir de cero. Entonces creo que deberíades traballar un chisquiño máis e traer contratos e publicalos e adjudicalos. Non se preocupe vostede que traballamos abondo. Outra cousa é que non nos lo reconozcan, pero traballamos ya abondo. E xa lle dixen que eu doume de marxe en o acador deste mandato para ter todo, é dicir, a mitad do mandato, que son 2 anos, maio do ano que ven, doumo de plazo para ter todo en perfecto estado de revista. En perfecto estado de revista, créanme, de que para arreglar algunhas cousas nos vimos negros e para arreglar algunhas que faltan tamén nos imos ver negros, pero vámoslo facer. E no tema de enerxía non se preocupe que estamos preparando un plan integral que se nos sale ben, terá algún escollo, por suposto, pero se nos sale ben, xa verá como arreglamos dunha vez por todas o tema eléctrico, o dos peles, o das caldeiras de gasoil, etc., porque vai ir todo nun paquete. Por tanto, deixen terminar este ano que estamos en maio, que é a mitad, xúdguenos. Eu digo que cando chegue maio, a idea, despois xa sei que non o conseguiremos, pero a idea é ter todo un perfecto estado de revista. E cando digo todo, digo non casi todo, digo todo. E que volva a normalidade a esta casa e que non veñan facturas reparadas, que non veñan facturas como esta ao pleno, que estén todas dentro de contratos. Para iso hai que fazer contratos amplios e hai que fazer contratos que non sexan estar constantemente sacando un contrato casi todos os días, e logo algunhas dependencias que teñen, digamos, maquinarias asoletas, hai que lla cambiar, é a solución. O dos peles, as caldeiras de peles xa tuveron a súa vixencia. A partir de agora só dan problemas. Por tanto, ou se cambian ou se pon o que funciona ben. Por tanto, xa o temos previsto e xa non fai falta contratar máis peles. Esa é a idea que xogamos e que, como digo, eu calculo que en maio do ano que ven poderemos telo xa axudicado e funcionando. Vamos a aproveitar o mellor posible esa subvención do INEGA, vamos a levar a excelencia, vamos a multiplicar casi por 2, pero a idea é precisamente para que acabar cun feixe, facer un contrato e acabar cun feixe de contratos que só nos complican a vida. Eses contratos menores habrá que intentar minimizalos ao máximo e logo facer por un espacio de tempo moito máis amplios. O normal é que foran por legislatura, por mandato, cun ano máis, para que o goberno que entre nas furnas
do día de maio do 2023 teña un ano para que aqueles contratos que vayan caducando poida sacalos a súa vez por outros 4 anos para que lle duren o seu mandato máis un ano do seguinte mandato, porque se ti chegas e tomas posesión e xa tens que sacar 7 ou 8 contratos de golpe, pois obviamente non os vas sacar en tempo e forma. Co cal, ao poñerlle un ano máis, imagínate, unha cousa que termine no brao do 2024. Ben, vamos xogar con ese horizonte e iso vai nos permitir pois ter un funcionamento moito máis efectivo do que queremos. Ben, vamos a votalo entón. Sí. Que ampliou o plazo para ter todo contratado, porque iba a ser decembro do ano pasado, agora xa imos a maio do 2021, co cual xa non é que amplíe un ano, é que amplía un ano e 5 meses. Escoite, e o mellor en maio do 2021, dígolle que é en maio do 2022. Dicir, é que non sei. Eu dígolle a idea que traballo. Non, pero é que a min faime gracia que dea datas cando despois non as está cumplindo. Mire, eu voulle dicir unha cousa. En maio do 2021, que é o que ven, vai vir a reconocemento de sociedade de créditos o mínimo, vai vir algunha, o que o dixo Tobi, algunha extraordinaria que se colou por aí porque ao mellor ve unha emergencia ou porque cousa, na máis, porque eran o que viñan antes, miren as actas, a ver, hasta o ano 15 cantas facturas viñan por reconocemento de sociedade de crédito, contanse cos dedos dunha mão, as do mandato inteiro, o mandato do 11 ao 15, facturas de reconocemento de sociedade de crédito contanse cos dedos dunha mão en 4 anos, por lo tanto, concho, pódese facer. Sí, outra cousa é que tens que ter a colaboración de intervención, outra cousa é que, a ver, eu non entendo, por exemplo, porque se nas bases de execución do presuposto que aprobamos hasta 3.000 euros podese pagar contra factura, porque hai que facer un menor para comprar esta botella de auga. Pareceme unha auténtica barbaridade. Lóxicamente, iso non ten por que ser así. Porque, ademais, para que aprobamos un presuposto donde di, porque é como fai a Diputación, donde di que hasta 3.000 euros podese pagar contra factura para non andar facendo contratos menores de 500 euros, de 600 euros, e se o pon as propias bases de ejecución do noso presuposto, por que hai que fazer un menor para eso? Porque a alguén se lle pon na súa cabeza? Non, sencillamente non. Por lo tanto, con eso evitarase moitas outras cousas, e sobre todo que o problema, se desatasca un pouquiño a intervención, quedanos todavía o problema de contratación, porque ademais que a mala sorte de que a titular pois está de baixa e ten unha longa baixa, entón quedanos aínda resolver contratación, porque o problema é que non damos sacado os contratos, porque xusto o tempo que xa cando íbamos tendo medio encarrilado a cousa, pero aínda con moito retraso, pois produxos unha baixa, estamos funcionando aí cunha interinidade. Por lo tanto, non se preocupen, en maio eu que calculo, obviamente o mellor non o podemos ter, e se non o podemos ter direi que será en maio do seguinte ano. E voulle dicir unha cousa, se chega en perfecto estado de revista e non hai nada en maio do 2023, tamén me dou por satisfeito. Se en maio do 2023 non ven unha sola factura a recoñecimento de estabilidade de crédito e temos todo contratado e todos os contratos en vigor, tamén me dou por satisfeito. Ahora, o horizonte co que traballo é o ano que ven. Eu máis claro non lle podo falar. Porque, claro, de repente, ao mellor estamos na concesión de un proxecto e de repente nesa concesión hai un problema de carácter xurídico. Pois, concho, eso non vai depender de nós. Que se sustancie nun plazo corto de tempo ao mellor un tema xudicial non depende de nós. O que dependa de nós e o vamos facer. Entón, todo o que queremos facer, agora sabedes que recurren por todo. Sabedes que agora xa me enterei que hai empresas dedicadas especialmente a recurrir. Entón, ti eres unha empresa de obra pública ou de suministro de enerxía ou que sea, e hai uns gabinetes especializados solo, non sabedes se cae das multas de que se te multan inda que te metas por unha dirección prohibida de que te metas contra o guardia, pois hai alguén que che recurre a multa e o que fan é mareala perdiz para pagala dentro de 3 anos, que ao final hai que pagala, non queda máis remedio. Pois hai empresas desas, pois tamén as hai para recurrir a unha administración. Entón, calquer contrato de concesión, sobre todo as concesións, agora son recurridas, imagínate, hai 5 grandes que se presentan a esas cousas. A que non leva o contrato, as outras 4 recurren. E como teñen os bufetes eses están pagados, pois resulta que xo recurren. Entón, agora, recursos, ben vedes o que nos está pasando, o que nos pasou con Galauria e co contrato do SAF, pero iso non pasa aquí, pasa en todos os sitios,
en todos os sitios, recurre sistemáticamente. Entón, iso que está ocurrindo aquí, perdón, o que está ocurrindo sistemáticamente tamén nos vai a ocurrir a nós. Así que claro que non sabemos os tempos dependendo se hai recurso ou non. En moitos casos, se non o hai, sí que o sacaremos, Teresa. Se o hai, sí que non dependerá de nós. Moi brevemente. Primeiro decir que vos non traíades no vosso último mandato facturas casi reparadas, só eran as extemporáneas as que viñan a reconocemento extrajudicial. Iso pasounos tamén no inicio do noso mandato. Cada vez que chega un interventor, agora temos unha interventora nova, teñen un criterio de interpretación. Fidel fixo un criterio máis restrictivo e viñeron. E nos, se algo caracteriza o grupo de goberno anterior é respetar os criterios de intervención, non querelos... Entre outras cousas, porque non che queda outra. Entonces, nin presionar o interventor para que faga outras cosas, porque basicamente a concejala que firma ao lado do interventor tamén algunha responsabilidade terá. Entón, por eso mismo nos interesa que sean exhaustivos no seu exame. E polo que respecta á técnica de contratación, nós tamén a tuvemos de baixa, nese caso fora por unha moi boa causa, que foron a baixa de maternidade. Prevendo que isto iba a pasar, nós tiñamos unha bolsa que nadie se quixo incorporar, bolsa da que vostedes sí que se están beneficiando. Entonces, as reglas de xogo son distintas. Se non tuviéramos esa bolsa, tiríamos unha interinidade no mesmo sitio, non lle quepa dúda. Pero estánse beneficiando dun traballo que quedou previamente feito. Voulle dicir que as bolsas que ustedes fixeron teñen moitos hándicap, porque realmente vamos a refacer todas porque non valen. Sabe por que non valen? Porque non é normal é que vostedes fagan unha bolsa e poñan, porque lle dá da gana, cando fan a bolsa, período de contratación un máximo de 6 meses. Por qué? Por qué? Porque foi o que nos deixaron poñer os técnicos. Pero é que non hai tope. Porque senón, asegúrolle que poñíamos anos, Pero é que tipo basicamente eso. Entonces, ao final, volvemos ao mismo. O técnico é o que nos di o período polo que podemos contratar. E nós non nos queda outra cousa que o cumprido. Sabede que a miña idea é nos facer bolsas de contratación e ter a bolsa polo período máximo que permita a lei hasta ser fixos, que son 3 anos, como saben. Que ocurre? Porque, por exemplo, agora no caso que temos de Fátima, a persoa que está actuando da bolsa termina o contrato agora este mes. Entón, sabedes que aí aprobaron 3 persoas e 2 non están interesadas. Pois agora temos que volver a reactivar a bolsa a ver se algún deses 3 volve a querer. Cando o normal era que esa contratación durara hasta que acabara a baixa de Fátima. Sería o correcto, non? Pois eu consulteino, non son 6 meses. O que non pode ser o contrato creo que non pode ser por máis de, o sea, que non poida ter dereitos, non? O contrato será, máximo serán 2 anos. Eso depende da interpretación como a queiras facer. Se a faz de forma restrictiva, é correcto eso dos 6 meses. En aquel momento estaba de acordo o señor secretario, o señor interventor, e consultara yo tamén a Susana, que viña doutra intervención, e ela tamén apoiou ese criterio. Afortunados que son cun dos 3 técnicos quixo vir, porque nós, mire que os chamábamos e reactivábamos a ver se en algún momento tiña e non quixera vir ningún, co cual ainda máis afortunados son. Porque os postos de contratación e de intervención non nos quere case ninguén. No, pero non porque hai que traballar moito. Exacto. Pero os postos de intervención e de contratación non os quere case ninguén porque hai que traballar moito, sobre todo contratación de la LIN que ten unha persoa. Se tuveramos un staff de 3 persoas, pois, pero en todo caso intentaremos arreglalo. Intentaremos. Sí, señor secretario. En relación con as palabras aludidas, eu como secretario non informei ningún expediente de persoal ni de contratación de persoal, ni en esta legislatura ni en a anterior. Entón, levámolo moi ben. O secretario non informe cando van as bases. A Xunta de Goberno non vai informe de secretario. Xa era o que nos faltaba por oír, vamos. Nunca foi, ni antes ni agora. Ningunha bolsa de persoal. Nunca. É igual, non polemicemos con Pero eso debía saberlo vostede. Sí. Claro. E a Xunta de Goberno non vai co seu informe nin nada. Nunca. No, ten toda a razón. Hasta informa as bases de contratación da Diputación. Ben, vamos a... Nunca. Vamos a votalo, non polemicemos sobre ese particular. Vamos a votalo. Votos en contra, non hai. Abstencións, PSOE, compromiso. Perdón, ten a palabra. Non, ahora xa está. Ben, entón, repetimos a votación. Votos en contra, non hai. Abstencións, bloque PSOE, compromiso.
A favor, o Grupo de Goberno queda aprobado por maioría. Imos co punto 5, ampliación polo Pleno da Corporación do límite máximo destinado á gratificación no orzamento municipal. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Ben, este punto ten por finalidade a ampliación da cantidade global destinada a gratificacións pasando de 31.000 euros a 76.000 euros, que esta cantidad quedaría dentro do límite legal para este tipo de retribucións complementarias. Este expediente, bueno, xa o coñecen porque cada ano se trae a pleno para aumentar este límite e quedaría por debaixo do legalmente permitido. Moitas gracias. Algúnha aclaración? Sí, ten a palabra. Acordo, nada que añadir. Vale. Votos en contra, non hai abstencións. Abstención, Paco, ti? PSOE, Compromiso. E a favor, Bloque, Grupo de Goberno. A favor. Entonces, abstención o PSOE e a favor, Compromiso, Bloque e Grupo de Goberno. Aprobase por maioría. Imos co punto 6, crédito extraordinario, subvencións nominativas bandas de música. Ten a palabra a concelleira de Cultura. Bueno, moi bons días a todos. Como sabedes, fixose fai un tempo xa unha modificación de crédito por 107.300 euros destinada a facer os convenios coas bandas, con todas as bandas, onde se incluían tamén as bandas de gaitas, tanto as de Moneixas como de Carballo de Manteiga. Neste caso, a agrupación dos Dezas de Moneixas presenta unha renuncia a ese convenio, donde leo textualmente, pon a Asociación Cultural da Escola de Gaitas Os Dezas de Moneixas, renunciamos ao convenio do ano 2020 do Concello de Lalín, xa que debido á situación actual do COVID-19 vimos reducidas parte das nosas actividades e non podemos xustificar dito convenio. Entonces, bueno, en base a iso e tendo en conta que a banda de Vilatuxe que realiza numerosas actividades ao longo do ano, decidimos que eses 6.000 euros foran destinados á banda de Vilatuxe, porque en comparación con outras bandas, ao mellor realiza moitísimas máis actividades. De feito, incluso lle pedín unha programación de actividades que realizaron simplemente no ano 2019, contan con máis de 30 actividades ao longo de todo o ano, tanto actividades de acción social como de actividades de acción cultural. Ademais, como sabedes, tamén contan con gastos de persoal da Escola de Música, de Dirección, Transporte, etcétera, etcétera. Entre as actividades que eles presentan, entopamos actividades como conferencias de distintas temáticas, audicións das escolas de música, actuacións con teatro e música, ciclos de bandas populares, concertos das letras galegas, audicións da Escola de Música, campamentos musicais, a Festa do Socio, o 75 aniversario, que tamén fixeron o ano pasado, concertos didácticos, o certame galego de bandas, o concerto de Nadal. Entón, entendemos que está perfectamente xustificado ese cambio deses 6.000 euros para suplementarlle o que é a banda de Vilatuxe, porque, realizan moitas actividades ao longo do ano e, perfectamente está xustificada esa axuda. Nada máis. Moitas gracias. Intervencións? Paco Vilariño. Bo día. De principio, vaya por diante que nós non vemos mal que a banda de Vilatuxe se lle asine esta cantidade, digo, para non facer demagoxia sobre o que vou a decir a continuación. O que nos sorprende moitísimo o xeito que vostedes teñen de xestionar os cartos de todos os veciños e veciñas de Lalín, porque todos estes criterios que vostede está argumentando para darlle 6.000 euros máis xa eran exactamente os mesmos o 17 de abril. Exactamente os mesmos méritos que lle atribuyo agora a esta banda para recibir 6.000 euros máis correspondíanlle o 17 de abril, cousa que nos choca moitísimo que non se lle fixera. O que non é un argumento é que a banda de gaitas Os Dezas de Moneixas non aceptaran e, home, a ver, estamos nun pleno, pero creo que a ninguén se nos escapa que a aceptación de certas axudas en termos legais se fai moi complicada e botarlle a culpa ao COVID me parece bastante falsear a realidade. Por lo tanto, estamos ante un sistema de axudas que para algúns é complicado en termos legais, por decirlo así, de xustificar. E, por lo tanto, claro, ou vostedes o 17 de abril
fixeron un reparto inadecuado ou se non agora, claro, os criterios son exactamente os mesmos. En algún caso nos vemos interesante e así votamos a favor no mes de abril estas axudas ás bandas, pero noutro caso, se non o digo rebento, vexo certo interés político e non o digo en concreto Vilatuxe, pero sí no criterio que precisamente teñen neste tema. É bastante difícil de digerir que en abril a banda de Vilatuxe non tivera 26.000 euros de axuda e, 2 meses despois sí que os vaya ter, cando desde logo os criterios, insisto, e as condicións son exactamente as mesmas. Polo tanto, eu creo que está primando moita máis outro tipo de intereses que os culturais e, ademais, cando nos aquí incluso xa propuxemos e vemos que non tivo ningún tipo de acollida un plan cultural que vostedes de axudas ao mundo da cultura que vostedes nin tan siquiera consideraron. E despois, por rematar, tamén voto en falta nestas axudas, que, eu creo que unha axuda importante, que todos coincidiremos, que non haxa un mínimo convenio, algo de reciprocidade que, por exemplo, digo eu, que marcara que un tipo de axudas deste tipo, desta índole, viñera correspondido dun convenio de actuacións, que estipulara actuacións ou algún tipo de colaboración que sigue sin aparecer. Sí, claro, e que, polo tanto, aquí non o teño, desde logo, ora vostede me dirá que o ten, pero, e que, polo tanto, nos parece importante establecer esas relacións, non? Porque é a cousa máis lóxica, ademais, e como se debe facer. Moitas gracias. Algúna intervención máis? Nada, simplemente remitímonos ao dito xa no seu día sobre estas subvencións. Gracias. E Teresa? Nos concordamos con que a banda de Vilatuxe sí que leva a cabo ao longo do ano moitísimas actividades, ten moitos nenos nesa escola e imos, lógicamente, a votar a favor destos. Sí que voto de menos, pois ao mellor que eses cartos volveran á bolsa e que se lle ofreceran a todas as entidades en igualdade de condicións, non que nominativamente se faga así, é dicir, que as outras ao mellor tamén tuveran a oportunidade na medida das súas posibilidades dese reparto. Que a banda de Vilatuxe merece eso é moito máis, pero tamén voto de menos que no expediente que temos, que se nos pasou a oposición, o que decía Paco, que haxa unha relación de actividades que conleva ser beneficiarios destas subvencións e actuacións na rúa, ou que leve decir ese programa para que a xente tamén vexa unha contraprestación deses cartos. Moitas gracias. Concelleira de Cultura, ten a palabra. Os convenios estánse a facer, de feito, como puideste saber, a banda de Lalín xa o firmamos, o de Vilatuxe e Moimenta, que foron os únicos que entregaron a documentación polo de agora, estánse a facer, de feito xa están colgados ambos os dous no expediente, algúns están informados por secretaría, pero aínda non están informados por intervención, entón estamos aí á espera para poderlo levar canto antes a Xunta de Goberno. En ese convenio van a ser os de todos iguais, non vai haber ningún tipo de distinción, no único cambio que vai haber duns e outros é nos concertos, algúns vanse dar uns e outros, pero sí que teñen contraprestacións, por suposto, eles poden xustificar con varios tipos de gastos, transporte, gastos de persoal, actividades que les desenrolan, pero a maiores teñen unhas contraprestacións, que son uns concertos que nós antes lle pagábamos ou lle pagabades de maneira, contratando cada concerto de maneira individual, e agora mesmo eles teñen unhas contraprestacións onde, por exemplo, se lle poñen algunhas os concertos do cocido, outras de Nadal, os concertos da rúa, que, por exemplo, están agora xa en marcha, ese xa van en contraprestación co convenio, algúns pasarrúas, incluso algunha inauguración. Entonces, nesa maneira, aforrámonos tamén de pagarlle, por outro lado, o que é os concertos de maneira individual e vai en contraprestación co convenio. Por outro lado, dicía Paco, botarlle a culpa ao do COVID por a parte dos de Moneixas, foi o que eles nos presentaron e como se justificaron, e así o di o seu informe. E despois, por o tema do reparto inadecuado, sí que sabíamos que a banda de Vilatuxe traballaba moitísimo e así o presentaron xa dende o primeiro momento, pero sí que é certo que tamén eses 6.000 euros que quedan aí nesta modificación de crédito solamente tiñan o obxectivo que sería destino para poder entregarlle o que ás bandas, e posto que neste caso Moneixas renuncia,
pois consideramos que neste caso a que máis o merecía era Vilatuxe en comparación con o mellor con Muimenta ou con Prado, pois que teñen unha escola moito máis pequena. Prado, por exemplo, non conta con escola, entonces pois Vilatuxe fai un traballo, a verdade é que brillante, e hai que reconocerlo, e nada máis. Alguna aclaración máis? Sí. Paco, ten a palabra. Nada, en todo caso, negábame coa cabeza cando eu falaba, pero nas súas palabras se admitiu o que eu estaba dicindo. 107.000 euros, vale, de axudas sin ningún tipo de convenio nin contraprestación cando se aprobaron, vale? Vostede mesmo admite que están sin facer. Eu creo que o máis lóxico nunha cantidade tan importante de cartos públicos pois é que evidentemente unha cousa fora parella coa outra. Eu entendo que así se debe funcionar e non... Modificación de crédito sí que iban reflexadas como podían xustificar e como esas contraprestacións. Non estaba feito o convenio en sí, pero sí que viña no informe reflexado. Gustaríame falar, señor presidente. Pois de Movimenta está feito o convenio informado por mí, o de Movimenta polo menos. Sí, está feito o convenio. Sí. Sí, continúa. O 17 de abril, señor secretario, que o vexo hoxe moi activo, estaba algún convenio asinado con algunha banda? Non, digo que... Pregúntolle. Digo que hoxe está... O 17 de abril estaba o convenio asinado con algunha banda? Non sei, o sea... Como non sabe? Estou preguntando. Pero, a ver... Non sei, digo que No, hoxe pregunto, está porque informado por mí acaba de intervir o secretario. Estaba asinado? Non sei. Non podía Non, estar tampouco. Non podía Paco. estar. Sí. Podía vir perfectamente parello pleno, un punto co outro, que era o lóxico. En este expediente tes Begoña, convenio colgado. Segundo, Que interveña, pois doucha palabra. Segundo, eso era o lóxico, axudicar unha cantidade de cartos, obviamente ligada e suxeita a unha serie de compromisos. Supoño que eso será o lóxico, igual estamos equivocados, non é negar. Mira, hai outra cousa que vostede aclarou e que eu tamén o agradezco e sinceramente non é tono irónico, que é que efectivamente, porque cando aprobaron isto, pois os seus, algunha xente de vostedes vendeu isto como, como algo que o anterior goberno nunca fixera de apoio ás bandas. No anterior goberno, efectivamente, contratábanse e se lles pagaba polas actuacións, vale? Entón, era outra forma de apoialas distinta e, sobre todo, condicionados, porque, claro, es que aquí eu... tamén quedo bastante sorprendido cos criterios técnicos desta casa, non? De que un goberno unhas cousas lle valen e outro goberno as mesmas cousas non se podían realizar, non? E claro, para nós é importante. E mire, insisto, nos vamos a apoiar isto, en concreto de Vilatuxe nos parece que é positivo esa axuda, pero insisto, os criterios eran iguais o 17 de abril que hoxe, polo tanto, hai un serio problema. E dicir que se fixo unha modificación de decreto e que quedaban aí 6.000 euros é falso. Se alguén renunciou a 6.000 euros, esos 6.000 euros son das arcas municipais do Concello de Lalín. Non intenten decir, como dixo vostedes, que eso se podían gastar para iso, non? Por lo tanto, vostedes o que fan agora é, pois esos 6.000 euros que renunciou unha das que en teoría iban ser beneficiadas, pois volven a repartilos, pero non tiña que ir para aí ni moitísimo menos, non? Por lo tanto, o criterio do 17 de abril foi un erro de vostedes ou agora é bastante pouco transparente. Quer dizer que o que quero poñer sobre a mesa é a discrecionalidade que vostedes realizaron no seu momento ou hoxe, seguramente. Ten agora a palabra Begoña. Non, nada máis. Dicirlle que o convenio de Vilatuxe que está colgado no expediente, que tanto reclamaba por ele, que cando o día 17 de abril lóxicamente non podían ir os convenios, porque primeiro hai que facer unha modificación de crédito para despois poder facelo e aprobalo. Poden ir xuntos, non? En fin, estamos facendo un esforzo grande para cumplir co noso programa electoral. Por lo tanto, foi co que viñemos aquí no seu momento e, por lo tanto, vamos a intentar cumplilo. Lóxicamente, cando preparamos a modificación de crédito,
son escollos que hai que superalos, pero o que é certo é que nunca na historia da democracia se lle deu semejante subvención ás bandas, nunca. Nos dixemos que íbamos a dar, a verdade é que eu contaba con que chegaran 100.000 euros, non chegaron, e aí van 106.000 euros, por lo tanto é a máxima subvención da historia. E creo que algún mérito terá eso. E nos facémolo para cumplir un pouco o que prometemos, ni máis ni menos. É claro que cando ti queres executar algo que queres cumplir, sin dúbida, algo que prometiches, perdón, sin dúbida que hai escollos polo camiño, pero este é o primeiro ano. Para o ano estará todo en perfecto estado de revista desde o minuto 1, porque nos orzamentos que faremos do ano 2021, e que espero que o fagamos en tempo e forma e que poidan estar en vigor o día 1 de xaneiro do ano 2021, o presuposto do ano, volver á normalidade tamén nos orzamentos, pois obviamente vai ir reflexada xa esa cantidade e xa vai ir acotada o que vai para cada banda, co cal xa non teremos este tipo de problemas, pero cando algo se pon en marcha sempre hai que superar moitos escollos, e a min constame que a Concelleira de Cultura traballou duro neste tema, e traballou duro porque non é un camiño fácil, ben o sabedes, poder convencer aos técnicos do que moitas veces querer facer políticamente, porque unha cousa é o que querer facer ti e outra cousa é o que interpretan outros. Por lo tanto, isto foi un traballo arduo e que levou fundamentalmente Begoña, e tamén se buscou solución en economía, pero sin dúbida que cando nos preparamos a modificación de crédito, claro que non había ningún convenio, estaba falado, e que é normal na primeira vez. Agora vai a ocurrir que, por exemplo, damos a unha serie de subvencións e vamos ver que nas dá xustificada, que ese é outro. Porque agora damos as subvencións, pero agora teñen que xustificar, como se di vulgarmente, polo conduto reglamentario. Xa, por eso, pero eso xa non é noso problema. Eso xa non é noso problema. Eu quedei con eles, quedamos con eles neso. Agora, lóxicamente, teñen que buscar eles a solución. Si, hai o artículo 33, que é o que lle aplica a xente moitas veces as cousas moi difíciles, que ti vai facendo. Sí, pero non se preocupe vostede que non vai haber ningún problema nese sentido, faltaría máis, é dicir, iso teño que ter claro todo o mundo, que non o teña claro é problema del. Eu sei que a maioría teñeno claro, e toda se lle explicou por activa e por pasiva como hai que xustificalo. Que ocurre? Algúnas cousas que pagaban daquela maneira terán que normalizalas e pagalas doutra, pero iso xo saben, Por iso algunha banda como a de Moinexas, con moi bo criterio, pois renunciou, claro, pero... Entón, eu o que vos digo é que probablemente no ano que ven, no presuposto do ano que ven, vai ir reflexada a cantidade para cada banda, porque xa vamos ver o que dan xustificado e o que non. A que non dea xustificado, habrá que buscar outro sistema. Teremos que lle dar algunha subvención. Como? Convocatoria de bases abertas, como se fai co deporte, como se fai con toda, como é normal. Sí, pero iso ten a súa complicación a hora do reparto despois. De subvencións nominativas, eso, ad hoc para quen? Nada que ocultar. As subvencións nominativas é para non lle dar un trámite que senón tramitar eso, mira que é difícil. Aquí temos 4 bandas. Cal é o problema dunha subvención nominativa para cada unha? Un pouco de acordo co que fan cada unha. Porque ademais o que é medible non é opinable. Pódese perfectamente ver o que fai cada unha. E, por tanto, eu creo que nós estamos facendo un esforzo desde aquí, quitando cartos de outros sitios e metendo para bandas. Oye, que 106.000 euros é unha cantidade moi respetable. E se lle poñemos algún convenio que habrá que firmar ou algo con Moneixas, tamén nos quedan aínda o tema das gaitas, pois imaginadvos que tamén queremos facer algo nese sentido, imaginadvos que estamos destiñando unha cantidade importantísima ao mundo cultural e da música, porque se sumamos o costo conservatorio, máis o que se lle dá ás bandas, máis todo, ímonos a unha cantidade que non creo que haxa moitos concellos que a dediquen, Se non sumamos o que metemos o tema musical en todo, bandas de gaitas, agrupacións folclóricas e de gaiteiros, e malo conservatorio, aseguro-vos que poucos concellos da nosa categoría lle dedican ese ratio por habitante. Eu atreveríame a decir que ningún,
que ningún. Por tanto, un esforzo estamos facendo. É un compromiso electoral noso, temos que facer, e punto, vai nos incluído no programa. O caso é dar cumplido todos os compromisos electorais que casi nunca se dan cumplido. Pero se cumple a maioría xa nos damos por satisfeitos. Vamos a votalo. Gracias, Begoña, polo traballo. Votos en contra? Non hai abstencións? Non hai? Aprobámoslo por unanimidade. Tanto debate para aprobarlo por unanimidade. Carallo. Perdón. Vamos co punto 7. Plan Concellos, o Pontón de Vilanova, preparación de Pontella en Moneixas. Pepe Primo sabe deso. Eu, polo que teño entendido, é para que me facultedes a min para firmar un convenio coa DIF. Onde está Pepe Primo? Ten a palabra. Bueno, bons días. Sí, pois isto é para facer un convenio de cesión de dominio público do ADI de Viales por 75 anos. Entonces ten que facer a firma, piden a firma do alcalde, no cal aí se fixo un pontón que é do anterior goberno, que fixo o anterior goberno entre Costolla e a Canda. Entón, nese pontón, o único que faltaba era pagar unha cantidad de 838,75, que xa se fixo pago, e agora un dominio do dominio público de 75 anos. Tamén algo que vos queremos comentar é que xa falamos cos do ADIF, porque cando fomos ás parroquias pedironos de que se poñeran as barandas. Entón, se fai o poñer as barandas, os técnicos da casa que foron ali para mirar para poñer as barandas, queda demasiado estreito, entón non dan pasadas así que son as máquinas pesadas, como poden ser a cosechadora de millo ou de erva. Entón, que se está falando coa DIF para facer, aumentar a pontón ese, por darlle como mínimo 2 metros máis ou outro tanto como ten, para que poidan pasar e colocar unhas barandas e non sexa peligroso tanto para a xente como para a maquinaria pesada que pasa por ese ponte, porque senón hai xente da Canda que tería fincas ali, no cal teria que dar casi 1,5 km porque o vial ese separou a algunha finca que dou para outro lado e teñen que ir dar a volta a xesta, casi teñen que vir aquí, bueno, casi non, teñen que ir a Medelo para poder ir para a Canda para proceder a traballar esa finca. Entón, o que se está tratando de facer é facer un ponte un pouco máis ancho e con as barandas para que sea seguro e para transitar tanto os veciños como a maquinaria que pase por ali. E pouco máis temos que dicir deso. Algúnha aclaración? Bueno, aí o que me dixestes é que ten que vir a pleno porque é unha aceptación de 75 anos e é para facultarme a min para firmar ese convenio coa DIF que está sin firmar, non? Claro, ese convenio é un convenio de 75 anos de dominio público deses viales. Pero o acordo é para facultar ao alcalde para firmalo. Sí, correcto. Señor secretario, é así, non? Sí, é para aprobar esa concesión e facultar ao alcalde a que o firme ese documento. Ben, basicamente son uns puntos que fixo o anterior goberno, nomeadamente Paco Vilariño, é que hai que firmar a concesión de 75 anos. Ben, damos conta, hai que votalo? Hai que votar. Votámoslo. Votos en contra, non hai. Abstencións, non hai. Apróbase por unanimidade. Eu que non sabía coa DIF por facer un ponte cobra 800 euros de concesión e logo despois métenos as máquinas nunha pista e escarállanos unha pista totalmente que vale 20 ou 30 mil euros e non podes dicir nada. Sí, claro. As concesións de dominio público teñen unhas tasas está así contemplado en todos os lados. Sí, bueno, pero o ADIF non é precisamente modelo, Cristóbal, porque ten as escombreras manga por ombro, criadeiros de jabalís, non as desbrozan. Non defendo o ADIF, pero si defendo o dominio público. A mí cando me tocou estar en Costas, pues pasaba algo parecido. Eles se benefician desta ponte, porque senón non daban pasado tampouco, pero ainda así, entendes? Ainda por si, ainda así é o buque pajarde. Claro. Non é moito, pero son 800 euros que entre administracións, entre administracións, Cristóbal, eu entendo un particular que colla o dominio, entre administracións debías estar ese. Debería estar contemplado que para entre administracións que non se cobrara eso. Vale. Cando tamén hai un beneficio mutuo. Imos co punto 8, moción do Grupo de Goberno en relación ao anuncio de peche de Alcoa. Dicirvos que esta moción que vai defender Abelino é unha moción que nos mandou o partido, é unha moción que nos mandou o partido, é unha moción tipo de partido, e, bueno, Alcoa é importante para Galicia, sin dúbida, non?
Por lo tanto, ten a palabra Avelino. É de partido, xa digo que é unha moción de partido, porque diredes, é como ven a la unha moción da Alcoa? Pois ben porque desde o partido non lo pediron. Non hai nada que ocultar. Avelino, tes a palabra. Ben, moi bons días. Como dixo o alcalde, pois esta é unha moción de partido. A pesar de que se é unha moción de partido, pois non deixa de ter unha certa importancia para Galicia, xa que estamos falando de que estamos pois nun momento de inflexión no que dependen máis de 134 postos de traballo que veñen supoñendo un 30% do PIB da Mariña lucense. Unha electrointensiva que esta sería a primeira, que é a Alcoa, pero que pois necesitamos defendela unha polos seus postos de traballo e polo precedente que poida crear no futuro pois para outras empresas destas características, non? Desde o Grupo Popular o que pedimos é que o Goberno Central, que é quen ten as competencias nesta materia, pois que adote as medidas e sobre todo que redate pois o estatuto de Estatuto de Electricidade Intensiva para favorecer unha tranquilidade para a Alcoa e para as empresas destas características. Como ben dicía pois xa o goberno de Pedro Sánchez en decembro de 2018 decían que ese estatuto traería unha tranquilidade e que era unha prioridade para eles. Logo, en maio do 2019, Sánchez aseguraba que en breves pois que íbamos a ter este estatuto. Logo, en outubro de 2019, Reyes Maroto, daquelas que era a ministra, pois tamén decía que en breves teríamos este estatuto. E o 5 de febreiro de 2020, pois o candidato á Xunta de Galicia, Gonzalo Caballero, anunciaba que de forma inminente pois que teríamos ese estatuto de electricidade intensiva, pero ni está ni se les espera. Ese estatuto é fundamental para ter a continuidade da Alcoa e non é algo que diga o Partido Popular solamente, porque o di o Partido Popular, di o UGT e di todos os tipos de sindicatos, di o Goberno de Asturias e di o Goberno de Cantabria. É de decir que tamén pedimos que o Goberno pois que teña en conta as emendas que se proporcionaron desde a Xunta, que ademais son emendas que van coa Xunta de Galicia, o Goberno do Principado de Asturias e o Goberno da Comunidade de Cantabria. Tres gobernos de tres partidos diferentes, pois que sí que se puñeron de acordo e presentaron unhas emendas o que para facer o estatuto que, como reitero, a competencia tena o Goberno Central. Decir que Alcoa, e tamén xa vou aproveitar porque tamén para que veñanos máis ao caso aquí en Lalín, pois Alcoa é importante que teña ese estatuto e sobre todo que este goberno cada vez que presenta unha lei ou que fala deste tipo de actividades, sobre todo a ministra Teresa Rivera, pois non poña a temblar toda a industria que temos en Galicia, porque decir que coa nova lei de costas que propoñen, pois poñen nunha situación bastante comprometida todas as conserveiras que temos en Galicia. Pero isto xa o vivimos tamén con ENCE, cando o goberno pois poñía tamén en jaque a ENCE, incluso pois que estamos a falar dunha empresa da que viven máis de 200.000 familias e que xera 300 millóns cada ano en Galicia, aparte de que somos a oitava rexión en Galicia de produción de leite e de produción de madeira. Entón, pedimoslle desde o Grupo Popular de que o goberno que tome medidas inmediatas referente á Alcoa e referente ao estatuto de aluminio, de electricidade, e que deixe de, cada vez que fala e abre a boca, pois poñer a temblar todas as empresas que temos deste característica en Galicia, tanto conserveiras como pode ser ENCE ou como poden ser estas electrointensivas de aluminio en Galicia. E por a miña parte, pois nada máis. Moitas gracias. Turno para a oposición. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Que vostedes teñen que facer con maioría absoluta, con un montón de liberados no goberno, con un montón de asesores contratados e que teñen que traer este pleno unha moción do partido. Eu, como vostede sempre presume de que fai vostede, cando vin que iba a intervir, dixen é capaz de dicir o mesmo, non? Entón tiña aquí
do PP de Narón, non? Que a presentaron antes de vostede, por si tamén sei o tema. Pero, en todo caso, penso que, joder, teñen bastante máis obriga, e creo que, ademais, sinceramente, teñen bastante máis que ofrecer aos veciños ao longo dun mes que isto. Sinceramente, eu digo, sinceramente. Creo que deberían traballar algo máis. Esta moción, que nos imos apoiar se se nos aceptan dúas emendas, nos, insisto, imos apoiar, pero entendemos que temos problemas moi concretos que tratar e que solucionar no noso concello, non? E resulta curioso que vostedes a moción que traían sexa isto, non? Eu creo que é unha radiografía perfecta do desastre de goberno que temos, non? E que, polo tanto, todos podíamos, porque eu creo, supoño, polo menos o BNG o teño aquí, todos recibimos esta moción, para presentar, pero, bueno, en todo caso, nese acordo de presentar dúas mocións por pleno, entendíamos que os veciños de Lalín tiñan outras prioridades, porque entendo que isto efectivamente é importante. Estamos falando de máis de 800 postos de traballos directos e indirectos, pero a verdade é que ten que ser no Congreso, incluso a través da Xunta, onde se presione e se solucione. É evidente que é unha cuestión de partido, pero, bueno, a min pareceme que vostedes teñan que estar centrados noutros temas, ou se querían este que non sobra, pero que desde logo que presentaran outras cousas máis concretas para os nosos veciños. Mire, nós, tamén yo digo, nos vamos a aceptar, porque nos parece importante solucionar o da Alcoa. Vostedes aquí, como en moitas cousas, non? Según quen goberna en Madrid, pois dan caña ou non, non? Isto nos teñen moi acostumbrados, non? Neste tema, na P53, non que sexa. Cando gobernan vostedes, e viceversa, teñen unha posición e cando non teñen outra e non teñen a máis mínima contradición en defender unha ou outra en función do tempo político. Mire, nós no punto primeiro desta moción, se nos inclúen o de poñer unha tarifa eléctrica galega, de solicitala. E por que pedimos isto? Pois, home, xa que asumimos neste país o desgaste ambiental, non? De producir, de ser un país excedentario en materia de produción, non? De enerxía eléctrica, pois, polo menos, e é algo que sempre defendimos no BNG, pois ter, desde logo, o retorno dun prezo distinto para a nosa industria e para os nosos fogares, non? A hora de pagar o suministro eléctrico, cousa que, bueno, é curioso, non? Que aquí produzamos e que teñamos o desgaste medioambiental que iso supón e que despois nun barrio de Madrid teñan a luz incluso máis barata que onde se produce. Isto é algo que está pasando no noso país e que nós, desde logo, nin compartimos e que, precisamente, pedimos que se inclúa aí o da tarifa eléctrica galega. E no punto 3, facémoslle tamén unha proposta, que así tamén a transmitimos neste tema, que é a solución o que nos queremos para non deixar caer esta industria tan importante con tantos traballadores como é o de nacionalizar a planta. Se nos aceptan estas dúas propostas, votamos a favor, e se non, ímonos a abster. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Bueno, parece que somos aquí ahora de repente, temos que ser expertos en 50.000 cousas. Lendo esa moción, e non sei se Abelino entende todos os términos que aí se expresan, desde logo a mitad deles non, e tuven que, digamos, recurrir como sempre, a internet para intentar enterarme. E non sei se sabes perfectamente o que é a lúmina, o que é o aluminio primario, o que é a poxa de interrompibilidade. Supoño que nos poderás dar unha lección aquí sobre eso, o que son as industrias electrointensivas ou as hiperelectrointensivas, ou o Estatuto de Consumidores, que falaches moitas veces deles, pero tampouco non sabemos en que consiste. O que son os custos indirectos de emisión de CO2, ou que é iso de la Europa resiliente. Todos esos términos están na proposta de acordo. Esperábamos, oye, que nos deras algunha información sobre eso. Limitaxe está a falar de ministros ou do presidente, só exclusivamente da etapa da hora, que mira canto tempo levamos no goberno, de distintas declaracións. Tamén podeche dicir que Alcoa era unha empresa de capital público e que no ano 98
o señor Aznar regalou Alcoa era Inespal, naquele momento era Inespal, e o señor Aznar regalou totalmente, a Alcoa. Ademais, non só lle regalou, porque prácticamente o precio foi ridículo, senón, ademais, que lle garantizaba un precio durante 15 anos mínimo dun precio de enerxía eléctrica, e se pasaba dese precio, o Estado pagaba todo eso. Por lo tanto, eso tamén a mellor había que recordalo. Cando ahora se está falando, efectivamente, de incluso como unha solución de nacionalización, e creo que ainda está a mellor no PP o soltan algunha vez, pois había que pensar que eso xa estaba nacionalizado, xa era unha empresa do INI, de acordo? Pero é que non é só eso, é que nos últimos 15 anos esta empresa cobrou un total de axudas directas de 718, desde o ano 2015, 718 millóns de euros. Unha cantidad de dinheiro público absolutamente impresionante. Por eso, por emisión de CO2, por o tema da interrumpibilidade, por descuentos do imposto especial de electricidade, etc. E agora, de repente, quere irse pois prácticamente porque lle dá a gana, porque ela é que mangonean, teñen un monopolio do tema do aluminio, e da alúmina teñen un monopolio mundial, e fai o que quere e o que lle dá a gana. E, polo tanto, creo que hai que intentar resolver o problema, pero sabedes que este día 23 reuneuse a mesa, onde estaba tamén a Xunta e todos os sindicatos, todo o mundo, e a proposta que se lle fixo, por exemplo, no tema da enerxía, o dos 25 a 30 euros megavatio hora, ese precio era o que pedía a propia empresa e o que pedía a Xunta de Galicia tamén. E o único que alega agora Alcoa é que non temos suficientes garantías, que non sei que máis. E fixeronse ofertas e plans a 10 anos e de momento dice que non ten suficientes garantías. Eu creo que o que está a empresa é intentando prácticamente chantajear e extorsionar, non digo ao goberno, ao final é a todos, porque evidentemente todo este diñeiro de subvencións que cobran e que pretenden seguir cobrando, que algunhas lle corresponden e, por suposto, habrá que manter, pero todo ese diñeiro sale dos españoles. E, polo tanto, creo que hai que mirar polo ben de todos. Simplemente decir que tamén vamos a propoñer uns cambios, non van ser excesivos, pero evidentemente, se vos aí citades unhas medidas que serán as medidas do Partido Popular, podemos adaptar o punto primeiro, manifestar o apoio á institución, traballadores, etc., solicitar ao Goberno de España que sea contundente, todo o que queirades, pero pode incluir as seguintes medidas, as medidas, por favor, que as acorde quen teña que acordalas, pero non creo que aquí no Pleno, e máxime, non creo que estedes en condicións de dicir se esas medidas, alguén as escribeu, pero vos non estades en condicións de dicir se poden solucionar ou aportar algo ao problema, creo. Nin moitos dos que estamos aquí, eu polo menos non. Entonces, quitaría a enumeración de medidas e logo, finalmente, no apartado terceiro, solicitar da Xunta de Galicia que manteña a súa lealtade institucional. Todo eso, moi ben, porque además non costa nada. A lealtade institucional e a oferta de colaboración, eso non é un euro. Pero decidir despois, a continuación, como ten feito de maneira permanente desde que saltaron as primeiras alarmas en outubro de 2018, ese autobombo non ten ningún sentido. Por lo tanto, quitado o que vai despois da coma ese autobombo, quitamos as medidas e, se así, votamos a favor. Moitas gracias. Cristóbal, eu conformaríame co que decía a ministra de Podemos fai 2 anos. Agora é ministra do Goberno, é ministra de Traballo, creo recoñecer, creo saber. E o que decía esa señora hai 2 anos, eu suscribo totalmente. Nós o único que queremos é iso. Se ela sigue defendendo o mesmo, se a parte do goberno de Podemos quere o que ela dicía hai 2 anos, nós estamos totalmente de acordo. Outra cousa é que, claro, unha cousa é cando estar na oposición están gobernando outro e outra cousa é cando estar gobernando ti. Por tanto, colla as declaracións que son públicas da ministra, suscribámolas, nós suscribímolas todas. E quen se ten que facer cargo deso, ten que facerse cargo deso. Os gobernos, home, que vostede diga que lle regalou Aznar, non é moi serio. É como se lle digo eu que Galerías Preciados lle regalou Felipe González a Xan Pericán. Despois de machacar ao Ruiz Mateos, o ínclito e nunca ben ponderado Ruiz Mateos. É dicir, é que aquí todo Dios podese chamar como quera. Non creo que Aznar regalara nada, non se preciaba nin en regalar. Ben,
debateremos isto que, como diga, é unha moción política e xa recoñecín de entrada que é unha moción do noso partido, vale? Eu non oculto nada, non é unha moción do partido de la Lín, é unha moción do noso partido que nos pareceu-nos interesante traela porque ten unha dimensión importante para Galicia. Por lo tanto, se hai 100 acordos plenarios, mellor que haxa 20, punto, nada máis, ni máis, ni menos. Vostedes agora unha moción aí que vides que pedides cartos que a Xunta nos dé aos concellos, supoño que será de partido tamén, porque para a Lín non ten lógica, como comprender, como despois lle explicarei. Turno para Compromiso. Ten a palabra Rafael Cuña. Sí, bo día. Moción de partido, bueno, está ben, supoño que todos funcionan eses parámetros e máis estando xa metidos en campaña electoral, un máis que outros que nós non estamos metidos en campaña electoral. Señor concelleiro Avelino, benvido ao mundo do aluminio. Vexo que vostede, cando menos, pretende ser multidisciplinar e iso está ben. O aluminio non é un sector fácil, pero, sen dúbida, as noticias alarmantes que hai sobre a Alcoa non o benefician precisamente demasiado. Xa lle digo que, afortunadamente, en la Lín non vai afectar moito os precios do aluminio, co cal algúns estamos tranquilos en ese sentido, non? Pero hai que solidarizarse coa cuestión. Eu estou convencido que Cristóbal, si me recoñece a min que o mellor algo dese tema vou controlando, non? Vale. Miren, o malo de tomar todos os días café con Paco Vilariño é que moitas veces nos pisamos argumentos, non? O malo. O malo. Dixen o malo, claro. Vaime entender coa argumentación. E pisamos os argumentos porque eu estou absolutamente de acordo coa súa exposición, no sentido de que é evidente que se necesita unha tarifa eléctrica galega. Con esta tarifa eléctrica galega seguramente este problema estaría resolto. Algúns partidos, nomeadamente o BNG, veno pedindo hai anos, e o Goberno do Estado mira, e o Goberno da Xunta de Galicia mira cara a outro lado con esta cuestión, e se hai unha cuestión absolutamente definitiva para poder solucionar unha cuestión como esta é nacionalizar a Alcoa. Algúns consideran este tipo de medidas como medidas comunistas, de intervención absoluta do Estado na economía. Supoño que a vostedes que se autodefinen liberais, aunque logo fan plans con nós de salvación pública cos cartos de todos e todas, que eso moi liberal non é precisamente, pois apoian esta cuestión. Pero voulle decir o que dixo o señor Cristóbal Fernández con respecto a privatización de empresas públicas que fixo Aznar. Eu non vou decir que fixera un agasallo a ningún amigo deles, señor concelleiro e señor rexidor, pero parecía. No ano 98, esa política que levou o Partido Popular de privatización, esnaquización do sector público e repartilo en anacos, agora chegan as consecuencias precisamente, señor concelleiro, polo que vostede pode estar vendo. E eu entendo que en unha expresión que é máis do actual rexidor que do anterior, que intentar meterlle o dedo no ollo en este momento ao Goberno do Estado, mire, eu non son do Partido Socialista e evidentemente o que pretendo é que se salvan na medida do posible os postos de traballo de Alcoa, que evidentemente é unha cuestión que afecta a moitísimas familias. Nós en este pleno Compromiso só trouxemos unha moción porque tiñamos pensado traer dúas, pero en vista de que vostedes presentaron esta, claro, a min a xente na rúa o que me fala é de outras preocupacións que hai en la Lín. Por exemplo, o que está pasando co sector textil, o sector textil. E iso sí que me preocupa profundamente, como estou convencido que nos preocupa absolutamente todos os que estamos aquí. E todos os que estamos aquí queremos a salvación de Alcoa, uns cos seus matices, outros con outros. Vostedes buscan máis un rendemento político de partido, outros buscan, incluso por cuestións ideolóxicas, que se poden nacionalizar empresas que son estratégicas. A min impórtame o sector textil de la Lín. Estamos vendo, eu teño aquí información por exemplo, do medio Faro de Vigo do ano 2013, no que titula "La Lín pierde la mitad de sus empresas e pasa de 70 a 21 millóns de facturación en unha década". E as únicas que quedaban en aquel momento eran Guerral e Florentino. Estamos vendo o que pasou con Guerral e estamos vendo o que está a pasar coa outra. E estes son os problemas que realmente importan aos lalinenses. Entón, eu xa anuncio que estamos absolutamente a favor imos a votar a favor da moción que trae aquí o Partido Popular,
pero levamos a seguinte engádega como un punto, nunca mellor dito, engadido, que queremos que vostedes teñan a ben apoiar ou vostedes verán o que pretenden. Sería, diría, señor secretario, que hoxe está, supoño que a mí non me vai chamar a atención, ou sí, nunca se sabe, que chamo a atención a dos concelleiros, digo para que tome boa nota do que vou decir, non, na medida do posible. O Pleno do Concello de Lalín lamenta a situación do sector téxtil de Lalín e solidarízase coas súas traballadoras e traballadores. Do mesmo xeito, combinamos as administracións estatal e autonómica a que establezcan políticas para que o capital humano deste sector teña posibilidade de reciclarse. E a engádega que levamos tamén nós e que nos gustaría que aceptase, porque estou convencido que absolutamente todos estamos a favor desta cuestión. E eu sei que en este actual grupo de goberno, no pasado mandato, algúns correron a poñerse diante de pancartas contra empresarios locais do téxtil. Eu nunca vou facer semellante cuestión. Pero o que pido a este pleno é que nos pronunciemos tamén, ademais do tema do Alcoa, que, insisto, é estratégico para este país chamado Galicia, que tamén falemos polo miúdo e defendamos con todas as nosas armas políticas un sector tan estratégico para Lalín como o sector do téxtil. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias. Abelino ten a palabra, pero antes de que fale Abelino, decirvos que a nivel do noso grupo non temos inconveniente en apoiar calquera tipo de iniciativas, pero se nós traemos aquí unha iniciativa que xa lle dixemos que é de partido e vamos a mandar como a que fixeron do partido, vexo que o Bloque fai unha engádega, e vexo que o PSOE fai outra engádega, e vexo que o Compromiso fai outra engádega, e o que vos recomendo é facer entre os tres unha moción e traer aquí que probablemente vos la apoyemos, pero nós a moción de Alcoa xa vos dixen que é unha moción do partido e, polo tanto, como tal vamos a tratala como moción do partido. Que queredes traer vos unha moción metedes nunha moción o que di o Bloque o PSOE o Compromiso, ningún problema, probablemente vos la votemos a favor, probablemente lle poñamos algún matiz, pero poñémosla a favor. Pero a moción é como se eu veño aquí falar de churras e me metes a dar merinas. Home, pois non, claro que por esa regla de tres podemos falar para todo o que este, imagínate a hostelería, que o vai a pasar mal, pois metemos tamén a hostelería, que aí hai moito posto de traballo que pode implicar, o comercio xa nin che conto. Entón, claro, é dicir, que aquí podemos nos colgar do que queiramos, e iso metémoslle na moción de Alcoa. Entón, a moción que mandamos para lá é unha historia, non queremos. Esta é unha moción que nos recomendou o partido presentar, que nós, como disciplinados que somos, naquelas cousas que nos parecen razonables, porque eu podo lle dicir, señor Cuiña, de que aquí nos chegan cada mes 4, 5 ou 6 mocións típicas do partido. Collemos unha de Pascuas en viernes. Está falando con alguén que está a favor da súa moción. Pero unha de Pascuas en viernes. Non, pero quero dicir que unha de Pascuas en viernes. Entón, cando collemos unha, tampouco non vamos a agarrar a dicirlle, porque por esa regla de tres podemos meter o textil, podemos meter o comercio, podemos meter a hostelería, en definitiva, que facemos un remixido. Pero eu xa lles digo, non hai ningún inconveniente en que preparedes unha moción e probablemente cheguemos a un acordo e a pactemos, ningún problema. Eu xa lle anuncio que non por urxencia, porque temos o compromiso de facer 2 mocións por pleno e nós cumprímolo, os señores do PSOE. E o que sí, que no próximo pleno trasladamos que traeremos unha moción de apoio ao sector téxtil que nos gustaría que fose por consenso. Perdón, eu digolle a vostede que cando traiga a moción, se tan amable, nos sentemos e vexamos se podemos chegar a un consenso e nos propoñer cousas tamén, pois se chegamos a un consenso, estupendo, ningún problema, xa digo que sí. Entón a moción vamos a debatila como é, porque senón, a verdade, que pa unha que metemos do partido de vez en cando, non nos fastidien aquí máis a operación. Abelino, ten a palabra. Ben, mire, señor Cristóbal, sobre unhas declaracións, ahora voullas facer en castellano e verá como me vai a entender. Abelino, perdona unha cousa. Ten razón Cristóbal de que de aluminio ainda non está exposto, pero se lle preguntas polo ligamento suspensor medio, pola liña dorso-lumbar e pola parte escapular que hai que preparar de cada concurso, deso é un especialista a nivel mundial. Obviamente Cristóbal non pretendas que Abelino con 21 anos sepa de algo que teñen que saber ingenieros, pero ele está defendendo unha moción do partido, punto. Eu cando falo algunha cousa asegurolle que un porcentaxe importante do que falo non teño nin puñetera idea. Como concelleiros, bastante máis que neste tema. Voulle contestar eso e vou non contestar breve. Mira,
hai unha... Importante, lógicamente. Voulles decir unhas frases que dixen en galego e agora vou nas facer en castellano para dicilas porque non eran miñas. Mira, Alcoa se va por la inacción del gobierno, porque non legisla. Teresa Rivera non nos puede decir que hai unha transformación e que se vengan todos os sectores industriales abajo. Ministra de Traballo, que por certo está gobernando co apoio do Bloque, que tamén ten bastante que ver con este goberno que temos, e era o que decía hai 8 meses, o que non sei é cal é o criterio que cambiou, donde recoñecía perfectamente que a culpa era do goberno. Ahora, tamén xa que din que este tema que non nos preocupa, que eu creo que ten bastante relevancia, e neste tono de calma que estamos tendo hoxe e de man tendida, sobre todo porque estou cansado tanto de escoitarllos a toda a oposición como velo na prensa de que este goberno non traballa e da inacción deste goberno, voulles a dicir que tamén é certo que con consenso con vostedes sacamos o programa de axudas a autónomos, empresas, pymes máis importante da historia de la LIN, donde poñemos 2,5 millóns de euros de servicio dos lalinenses no momento que facía falta. Pero máis lle vou a decir, xa o reconocín entre todos, pero este goberno que está aquí a maiores deso, de nun solo ano de goberno vai a ter a subvención máis grande da historia do Concello de Lalín, 6,7 millóns de euros para renovar o alumbrado público do Concello de Lalín que ainda van a desfrutar os meus fillos. Pero política como esas, os meus fillos, incluso os meus netos. Vas 3 fillos logo, eso pareceme ben. Ademais, vamos a ter nestes 4 anos que temos de mandato a inversión en sanidade máis grande da Consellería da Historia, co CIS, co ADOS e coa hemodiálisis. Conseguimos, desde que chegou este goberno, a cesta de interese turístico internacional. Vamos a ter a 4ª ampliación do polígono 2000 con este goberno. Políticas que van a quedar dentro de moitos anos e que algún día eu poderei decir que da man de Pepe Crespo, pois este goberno conseguiu políticas que van a quedar para moitos anos. E, por suposto, unha nova captación de auga que espero que disfrutemos todos. Entón, non nos digan que neste ano non traballamos, porque miren que 5 medidas, e acabo de decir que este goberno traballou e que están para salir, pois unhas antes e outras despois, e que lle poño como reto que vostedes nos digan outras 5 medidas dos seus 4 anos de goberno que vayan a ter a implicación e a duración no tempo que van a ter estas medidas que conseguiu este goberno. Pois dígame 5 medidas que van a ter esta forza e, sobre todo, a inversión económica que ten isto, porque se sumamos todos estes proxectos, vámonos a inversións millonarias que está a traballar este goberno. E logo, se consideran que non é de importancia, é certo que é unha moción tipo do partido, como recoñecemos, pero creo que é de bastante importancia o que está a pasar na Mariña Lucense, porque despois da Mariña Lucense vai a pasar polas conserveiras e logo vai a pasar por Ence. E son empresas de importantísima relevancia e que aguantan de Galicia, entre moitas outras, pero que se todas estas empresas nos caen, pois hai de min. E, por suposto, señor Cristóbal, que evidentemente, e non me doi prendas de recoñecelo, que non son un experto, nin son un licenciado en industrias electrointensivas. Como ben dixo o alcalde, pois hoxe traemos unha moción tipo que queremos defender e que creo que é de relevancia importante. E tamén recoñezo que neste caso, pois, o goberno actual, pois, vostede que ten que defendelo, pois, tócalle nunha postura, pois, bastante complicada. Eu creo que non ten máis nada que debatir esta moción, creo que todas abades a apoiar e pola nosa parte, pois creo que nada máis. O que sí que reitero que creo que podemos demostrar que algo estamos traballando. Moitas grazas. Moitas gracias, Abelino. Eu non o podría defender mellor a pesar dos meus anos de vuelo, así que noraboa, porque ademais fixeches un recordatorio que ás veces ben recordar. Gracias, Abelino. Sin dúbida estás na línea axeitada de defender os intereses do equipo ao que perteneces, que tamén cada un terá que defender os seus, só faltaría, vamos, pero ese recordatorio que fixeches, que non ten nada que ver ca moción, veu moi ben, sin dúbida. Non, pero que te felicito, Abelino. Bloque Nacionalista Galego. Paco, ten a palabra. Eu non iba a intervir, pero creo que Abelino é máis soca, entón vou intervir un minuto só. Eu sou unha cuestión, non? Discrepo profundamente co voceiro do PSOE como habitual en min, pero neste caso por unha cuestión, porque sí que é exixible que ti controles, porque nese relatorio que faz non dis que ti con 21 anos cobras máis que un enxeñeiro. Por lo tanto, poderemos ter capacidade de exixirche
verdade que teñas convencemento. E tamén nese relatorio de prepotencia que acabas de facer con 21 anos e de falta de respeto, tamén dicirche que as arcas municipais están para xestionalas responsablemente e un plan que quiseches achacalo ao voso partido de 2,5 millóns de euros é posible, por qué? Porque o anterior goberno conseguiu 5 millóns de euros no plan EDUSI e porque o anterior goberno deixou 8 millóns en caixa. Vale? Queres algunha cousa máis que fixo o anterior goberno importante? E do que vos, neste ano que non fixechedes absolutamente nada, agás cobrar uns salarios desorbitados, indecentes, con 21 anos. Eu digo porque os 21 anos son un argumento que manexades vos cando vos interesa, non? Con 21 anos, polo tanto, é cousas que este goberno anterior fixo. Vale? Digo porque preguntabas. Polo tanto, do único que tedes xestión neste primeiro ano é das cousas que vos deixamos no anterior goberno. E, por certo, unha mínima parte das cousas que vos deixamos no anterior goberno. Mire, eu collendo aí a proposta, xa vexo que non teño ningún interese en consensuar nada, polo tanto, xa non perdo un segundo máis no tema. Nós sí que vemos interesante distintas propostas, a do téxtil me parece, bueno, xa iba a dicir estratégica, xa non creo nin que sexa estratégica, pero sí que importante no noso Concello, ou como outros plans que podíamos engadir, por eso eu falarei con compromisos se están de acordo, para meter plans específicos importantes que lle preocupan os nosos veciños e veciñas, como pode ser un plan específico tamén para o noso rural, por poñer un exemplo. En definitiva, veñen ustedes aquí a buscar confrontación con este tema e nós non a van a topar e, polo tanto, nós, se están neste plan, nos absteremos. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Bueno, o que oínda da ministra de Traballo estes días foi o repaso que lle dou a un parlamentario do Partido Popular que se lle ocorreu preguntar por Alcoa. Non sei se o vistes porque foi, creo que, trending topic a nivel nacional. Aí é unha das cousas que dixo que na etapa de Feijóo que se perderon 7.000 empresas en Galicia e algunha culpa tería o señor Feijóo. Por certo, que vostede non falou nada de Alcoa na segunda intervención. Eu creo que debedes convocar un pleno extraordinario para o debate sobre o estado da legislatura anterior, porque estades todo o tempo botándolle as culpas de non sei que antes do anterior e agora tamén ti un speech sobre o ben que facedes agora. Eu creo que debemos ceñirnos ao tema no que estamos, ademais, se considerades que é un tema tan importante non quere dicir que non o sea, pero que se deba debatir aquí, neste Concello, que a cantidad de cousas que ten que facer o grupo do goberno e ocuparse delas, e, por suposto, tamén a oposición, pois, en fin, o PP tampouco fixo moito neste tema, porque, curiosamente, cando no tema de Nissan, que saltou máis ou menos paralelamente, asinou un escrito ca maioría de grupos parlamentarios dirixido a Nissan para, bueno, pues pedíndolle que recordándolle as cuantías recibidas en axudas e que, bueno, tovera iso en conta e que permanecera que seguira aberta a planta de Barcelona. Pero, curiosamente, non fixo o mesmo neste caso. O que fixo foi dicir que non, a ver, porque o Estado preocúpase de Cataluña e non se preocupa de Galicia e de Alcoa. O 4 de xuño, Feijóo negouse a falar no pleno da Diputación Permanente do Parlamento a falar deste tema, que lle solicitou toda a oposición. Non lle debe interesar moito o tema. E logo dicirvos que xa sabedes que a Comunidade Autónoma Galega ten competencias plenas na industria e que hai outras autonomías, outras comunidades autónomas, en concreto, por exemplo, o País Vasco, que sí ten líneas de axuda ás empresas. E, por exemplo, no ano 2020 habilitou máis de 160 millóns de pesetas e entrou no accionariado de Caico, por exemplo, que é unha empresa de produtos lácteos. E, neste momento, é unha multinacional, que non é unha empresa vasca, unha multinacional como é Alcoa.
Ou está tamén entrando en Euskaltel. Entran na administración con participación para, lóxicamente, tamén desde apoiar e desde dentro controlar que esas empresas nunca se vayan de aí. E iso a Xunta ten capacidade tamén para iso, porque estamos vendo que fan outras comunidades autónomas. Por lo tanto, a Xunta ten que implicarse tamén e, desde logo, deixarse de presentar estas mocións 5 minutos antes ou despois, máis ben, de que empeza a campaña electoral. É unha moción exclusivamente por unha cuestión de campaña electoral. O Goberno fíxolle unha oferta o día 23 que era máis que ventaxosa, e máis dicir, se non queres esa oferta, pois vende. Pero, desde logo, que non pode perderse o emprego. Tamén é outra opción, que se venda esa empresa a quen continue a estabilidade lóxicamente aos obreiros. Por lo tanto, insisto no de antes, independentemente que se esas propostas se presentan ou se admiten, tamén as apoiaremos, pero insisto que se quiten esas medidas e que se quite ese autobombo da Xunta, porque é lamentable o que podía haber feito a Xunta non fixo. Nada máis. Moitas gracias. Compromiso. Ten a palabra Rafael Coiña. Bueno, o que é o atrevemento político, non? Eu ter que escoitar algunhas cousas, señor concelleiro, a culpa non é súa, a culpa é de quen lle permite e que lle aplaude esta prepotencia que acaba de mostrar vostede sempre en termos políticos. E claro, a min, en termos políticos, un impúber, algunhas cousas cóstame ter que aturalas, non? Eu que lle recomendo, señor rexidor, que o apague a vostede e o resete, porque creo que en este momento esta liña cayetana que está seguindo, entendo que estamos en campaña electoral, pero creo que non é a máis axeitada para unha persona da súa idade. Tempo terá de agrearse coa política, por desgraza, e eu creo que non é necesario. A mí gustaríame saber que fixo vostede no Lalín Porvir, que intentaba atribuirse en este momento, cousa que non fai o rexidor, do grupo de goberno. Que fixo? Porque eu podo recoñecer a Karen, que estivo nas reunións, ao señor Crespo, evidentemente, os compañeiros do Partido Socialista e do BNG, pero de vostede non coñezo absolutamente ninguna achega no Lalín Porvir que tivo atrevemento a intentar atribuirse só ao grupo de goberno. Ata aí podíamos chegar, despois da xenerosidade mostrada por todo o mundo que estivo neste pleno. Entón, non me faga comulgar con rodas de muiño, igual que lle dixen antes que de alumiño algo sei, de muiños tamén, para que me faga comulgar. E non lle digo 5 medidas, digolle 20. Pero agora, como estamos, evidentemente, defendendo os sectores estratégicos deste país, que vostede intenta desviar, non sei, para intentar ganarse non sei que tipo de medalla absolutamente innecesaria, eu conmínolle a vostede e ao seu grupo a que defendan en este país o agro, e de vostede debería ser un exemplo deso, a gandeiría, o sector naval, que pasou coas cuestións de Pemex, que parece ser que están tan interesados en México, precisamente no que fixo na Xunta de Galicia, na cuestión de Pemex, a reconversión permanente do sector pesqueiro. Que está pasando en este país que se perderon 200.000 postos de traballo industriais? Gobernados por quen? Por compromiso non, E deberían mirar este tipo de cuestións. Se traen aquí mocións de partido, intenten vostedes pasar por riba desa moción e a outra cousa, porque se mete vostede en fregados de botar en cara xestións impecables como a que fixemos nós, coa que poden estar vostedes de acordo ou non, o que se pode levar son lavazadas políticas. E normalmente os impúberes, cando empezan a sair os granos, o que teñen que facer é fixarse nos maiores, e agardar para ter experiencia e para ter, cando menos, a posibilidade de achegarse ao nivel de determinados debates que, aínda que se creen multidisciplinares e créense preparados para todos, aínda lle vai chegar tempo para poder chegar a ese nivel. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Pois eu, para rematar, quero dicir que xa expliquei que era unha moción de partido a que vamos a levar a cabo tal como está, que vostedes presenten o que estimen oportuno, que estudiaremos e probablemente cheguemos a algún acordo. Eu quero defender a Avelino porque, a ver, Avelino é novo, xa o sabemos. Avelino aínda ten moitas que levar e ten que aprender e ten que levar zafañadas na vida, normal. O que si é certo é que Avelino, se algo non é presuntuoso e presumido.
É dicir, eu creo que Sabelino ten algunha virtude, entre elas non me cabe dúbida de que a humildade é unha delas. Por lo tanto, eu creo que defenda o papel que lle toca defender nesta cuestión, eu creo que é realmente importante. El encargóuselle como concelleiro que ten dedicación exclusiva defender unha moción, e a min tamén me encargaban cando era novo defender algunhas mocións das que pois non estaba moi posto, pero eu creo que o fixo con dignidade. É dicir, non tedes que ver unha agresión porque en ningún momento dixo que o plan de Lalín por vir que era unha cousa nosa sola, foi algo froito dun consenso. Nos poñámoslo encima da mesa e non teño nada que decir, e creo que o dixemos públicamente hasta a saciedade. Por lo tanto, quede claro. Ahora ben, de aí a intervención que fixo o señor Vilariño, aínda hai un abismo, porque sempre estades con que nos deixaste remanentes 7 millóns. Mire, 8. Bueno, 7 é algo, os datos están aí. 7 e pico. Teño que vos dicir algo. Tamén é certo que deixaste 7 e pico é un crédito de outro 1 millón de euros para o DUSI. Non é exactamente así. Bueno, queda un crédito pedido de 1 millón de euros. Pero, bueno, eu de menos, eu non vou entrar. Simplemente quero dicirlle algo ao señor Vilariño que non debe saber. Eu creo que o sabe, pero que non quere dicilo. E é que ter remanentes non é sinónimo de boa xestión, mi querido amigo. Ter remanentes, un goberno que se precie, si é un bo executor, debe ter remanentes cero. Porque remanente significa que ti o que consignaches no presuposto que ti mesmo fixeches non o executaches. Ti dixaches 4 no ano 15 co que compramos o parque. 4 de remanentes. Eu digo... Aplícache a fórmula... Eu estou falando, sí, pero eu non estou dicindo que nós estemos impolutos nese tema. Estou dicindo que ter remanentes é sinónimo non de boa xestión, sino do contrario. Os remanentes prodúcense, porque ao mellor algún non sabe, eu creo que o señor Vilariño si o sabe, os remanentes prodúcense porque o que tes consignado no presuposto para un fin e para outro non o gastas. Por lo tanto, o que ti propós que gastas, non o gastas. Por lo tanto, é unha mala execución do presuposto que ti mesmo aprobas. Entón, presumir de remanentes, sí, é certo que hai cartos, pero hai cartos sobros porque non se buscaron as canles axeitadas para gastalos. E iso, ao final, pois prexudica, porque ahora mesmo estamos ca auga ao cuello sobre saber se nos van liquidar ou non, porque a día de hoxe, señor Cristóbal, despois veremoslo nunha moción que vostede presenta, aínda non nos dixeron nada aos concellos. Non, digo eso. Por lo tanto, señor Vilariño, non presuma de remanentes, que eso non é para presumir. E se nos los quitan agora, xa non é para presumir, é para botar un cordel a jorxa. O sea que, en vez de presumir, imos como... Porque entón quere decir que nos gastaron aquí os cartos dolanienses e que nos levan para lá. O sea que eso xa sería o triple salto mortal con tirabuzón. Eu espero que non nos quiten. De feito, vamos a defendernos con uñas e dentes para que non nos quiten. Pero non nos digan unha e outra vez que non fixemos nada nun ano de mandato. Porque eso, aparte de mentira, é totalmente injusto. Miguel. Ou é que vostede cree que conseguir os 6,5 millóns de euros do IDAE que non foi un traballo noso? Mire, a diferencia é que o traballo do IDAE fixémolo nós desde o minuto 1. Presentamos un proxecto e o IDAE deu-nos os 6,5 millóns de subvención. O DUSI, que ustedes tuveron, o DUSI que non contratou a empresa para facer o proxecto, a PricewaterhouseCoopers, fomos nós que deixámolo, por certo, cunha crítica importante do líder daquelas do PSOE, o señor Nicolás González Casares, por haber contratadolle a PricewaterhouseCoopers un proxecto de 30.000 euros. Se non contratáramos ese proxecto, non deixáramos contratado, non houberan tido vostedes o DUSI, porque non lles houbera dado tempo. Así de sencillo. Entón, a Deus o que é de Deus, e a César o que é do César. Nos como que non fixemos nada neste ano? Ou é pensa que non nos dou traballo ningún o conservatorio? Para regularizar e para poñer en primer tempo en forma o tema do conservatorio, pasámoslo as canutas. E non me importa reconocelo. Tuvemos que ir saltando balados, cada día un balado novo. E desde que habíamos saltado 10 balados e pensamos que non había máis, aínda aparecía non un balado, aparecía un super balado. E a volta a saltalo. E se non pregunto yo a Begoña e a Maripaz, fundamentalmente. Pero esas dúas especialmente. Por lo tanto, Concho, xa está ben de que nos digan que non fixamos nada. Faríamos pouco. E poderíamos facer máis, probablemente. Pero nada non, fixamos moitas cousas.
Así que un pouco tamén de respeto para a nosa xestión, que eu estou natendo para vostedes, que vostedes deixaron cousas importantes feitas, por suposto. O de Alcoa teñen que dicir que llevamos mandar alá un respaldo dicindo que voten unha mão que na ten que votar. Que na ten que votar. Ben, pois vamos a votala. Votos en contra, estamos vamos a moción de Alcoa. 5 emendas. Sí, no, pero xa quedamos en que van facer unha conxunta e que traen ao próximo pleno. Vale, entón non hai emendas. Vamos a... Eu non dixen conxunta. Claro. Vila. A partir da última coma, no terceiro parágrafo. Sí, A sí, ver. como ten feito de maneira permanente, non? Eso. A ver, vamos por partes, Cristóbal. As medidas que non teñen A ver. sentido ningún enumeralas e, por suposto, solicitar Vamos ao goberno que na parte decida resolutiva. que sea contundente, que mate, que esfole, que sexa. É o apoio. Pero que é o que proposa aquí na moción? quite. Nós temos solicitar... Bien. Espera. O sea, que sería quitar as medidas no punto 2 e no punto 3 a Que partir do inclúa as que ten seguintes feito. medidas, quitamos e quitar as medidas. As medidas poden ser esas ou outras, e cada un dos que estamos... Bueno, Entonces hai que ou dos votarlo, partidos no, que tiene estamos votarlo. aquí podría propoñer unhas parecidas ou distintas. E ao terceiro, solicitar a Xunta de Liceo que decides, oye, o que ten feito... Tío que dis, solicitar da Xunta, o punto último, cale, a ver, vamos por partes para que eu me entere. Cal é o primeiro que queres cambiar? Punto 1, como está? Segundo punto. O 2, solicitar ao Goberno de España que sexa contundente, eso tamén? Non, todo igual, pero para sair onde pon emprego, que inclúa as seguintes medidas. Deixemos as medidas. As medidas que A ver, solicitar ao Goberno de España que sexa contundente á hora de defender a continuidade de produción de aluminio primario en España e busque unha solución inmediata para que non paren as cubas, así como para que ningunha persoa traballadora perda o seu emprego e inclúa as seguintes medidas. Quitar as medidas. Quitar as medidas. Quitar Porque as teñen que 4. ser esas medidas. As que quere o Partido Popular. Home, claro que é a nosa moción. Vale, bien. Pues entonces, as medidas podemos diferir. Entón, votamos a emenda... Vilariño, ti mantés que facemos unha moción despois ou queres que votemos a túa proposta? A ver, non me gusta perder o tempo. Si sei que non as ides aceptar, non as presento e para o próximo pleno a cuestión de Vale, lógica. Cristóbal, vamos votar entón as emendas de Cristóbal. Vale. As emendas do PSOE. Votos a favor das emendas do PSOE? Oposición. Abstencións? Non hai. En contra? O Goberno. Compromiso quedamos en que se fai unha moción nova, non? Vale, entón non hai máis mocións. Pero un momento, o sea, é que non sei o que votou Paco. Paco abstúvose. Paco abstúvose, PSOE e Compromiso votaron a favor e nós en contra. Bien, vale. Unha aclaración. Recitadas. Vale. Digo que nós imos traer unha moción que presentaremos antes aos diferentes portavoces para intentar consensuar de defensa do sector textil de la LIN, vale? Correcto. Quede claro, vale. Que é o que propoñías na moción de Alcoa. Sí. Perfecto. Entón votamos agora a fondo da moción. Votos en contra? Non hai. Abstencións? PSOE e Bloque? A favor? Compromiso e máis o Goberno. Imos co punto... O punto 10. Moción de compromiso para a dotación de fondos de desenvolvemento dun plan en materia de emprego. Ten a palabra Rafael Cuiña. Moi ben. Pois, evidentemente, la LIN é bastante molesto estar no pleno escoitando as temperaturas de todos os veciños. Pero, bueno, é o que hai en este momento. Poñan os teléfonos en silencio, por favor, todo o mundo. Non foron os teléfonos, digo que estou escoitando a temperatura de todos os veciños, según entran. Por eso que digo que se algún hai con fiebre xa vos aviso eu, non vos preocupedes que... Bueno. Ben, ao que vou, que é un tema serio, non? Evidentemente, a LIN é un concello emprendedor, é un concello no que durante xeracións demostrouse que hai castes de empresarios dispostos co seu emprendemento a crear postos de traballo, a crear empresas que benefician na riqueza e no circuito económico do noso concello, non? Non se lle pode quitar a voz, perdón. Por favor, non se lle pode quitar a voz ao cacharro ese. Bueno.
Continuar. Sí, dicía que no Concello de Lalín, como todos lembramos, por desgraza, entramos unha fonda crise no ano 2007 que levou o noso Concello a datos de desemprego alarmantes, non? Evidentemente, isto non é unha cuestión de gobernos municipais, simplemente estou describindo que no ano 2015, cando entrou o goberno anterior en maio, pois había 1.509 persoas inscritas na oficina do paro, que era casi un 18% da poboación, e en este momento, cando deixamos noso goberno no ano 2019, había 1.102 persoas, é dicir, un 12,68% de persoas inscritas nas oficinas de emprego. Eu lembro que durante a pasada campaña electoral o Partido Popular dixo que o emprego iba a ser a súa maior preocupación, o cal non podía ser de outro xeito, é unha cuestión que compartimos. Estamos vendo como tamén derivado desta pandemia os datos de emprego teñen tendencia no conxunto do Estado, no conxunto do país, Galicia, e tamén en Lalín a comezar a ser alarmantes. A nós tenos fondamente preocupados tanto a precariedade do emprego como tamén as propias cifras de parados que creemos que por desgraza van se incrementar nos próximos meses, nos próximos anos, e evidentemente non vai ser culpa do goberno de Lalín, isto quede ben claro. O que nos sorprende é que cando hai medidas por parte das administracións, como a Xunta de Galicia, que lle retira fondos a Lalín, de máis de 400.000 euros, por exemplo, para obradoiros forestais, que, por certo, foron referencia en Galicia, que logo copiaron outros concellos, e que fixemos nós no pasado... É bastante incómodo. No pasado mandato, pois a cuestión é que debemos, eu creo que ter altura de miras e pensar que a Xunta de Galicia en este momento se retira 400.000 euros ao Concello de Lalín, vai haber moitas persoas que se podían beneficiar precisamente de obradoiros como este forestal que non van poder acceder a este plan. E isto é preocupante. Xa sei que o propio Goberno do Estado retirou no seu momento fondos e que por desgraza a Xunta de Galicia aduce e o Goberno de Lalín tamén aducen esta situación para que xustificar de algún xeito que non haxa estes 400.000 euros este ano para obradoiros forestais. Pero claro, eu digo que en política todo ten que ter a súa prioridade. E se o Goberno do Estado e o Goberno autonómico en este momento consideran que teñen, nomeadamente en este caso a Xunta de Galicia, que era quen dotaba destes fondos o Concello de Lalín, teñen outro tipo de prioridades, a cuestión é altamente preocupante. E estou convencido que un Goberno que decía no seu programa electoral que a súa prioridade é o emprego, non debería mirar cara a outro lado precisamente con esta cuestión. Eu lembro que debido á bonomía ou, digamos, mellor momento despois de pasar a crise do 2007 que tiña o Concello durante o noso mandato, eu achegueime xunto con outra concelleira a emprego da Xunta de Galicia, tivemos hasta 3 reunións propoñendo plans de emprego para parados de longa duración e para mozos e mozas, que, como sabedes, en este país o desemprego están en níveis máis ou menos do 50% de desemprego, pois para poder utilizar recursos propios do Concello para facer estes plans. Teno que autorizar a Xunta porque non é competencia local, é competencia autonómica. E nin siquiera nos contestaron despois de 3 reunións, porque decían que iban a intentar coordinar o que propoñía a Lalín co que propoñían eles para non solaparse. E o que nos deu a sensación finalmente que a Xunta de Galicia non tiña ningún interese en que Lalín fixera eso. E o máis sangrante non é que nos fóramos a Xunta de Galicia a pedirlle cartos para que o fixeran, que sería moi lexítimo, senón que lle estábamos dicindo a Xunta que xa que vos non o facedes, estamos dispostos a facelos nós en beneficio de parados de longa duración de Lalín e mozos e mozas, e nin siquiera contestaron. E eu creo que as políticas de emprego deberían ser transversais no sentido de que todos deberíamos estar de acordo que unha cuestión tan importante para Lalín e que pinta tan mal para Lalín, pois deberíamos facelo. E claro, eu entendo o xogo político e entendo que en campaña electoral ou cando un goberno ou unha oposición teñen unha mala relación, que afortunadamente non é este momento, botas en cara cousas que nin siquiera creen eles. E eu lembro a algúns que están por aquí dicindo que empresas trouxo o goberno anterior a Lalín.
E eu insisto, aquí hai xente que estaba na EDE tamén, e o sabe exactamente como a min, que había empresas que se querían instalar en Lalín, pero en Lalín non había chan industrial. E había empresas, que eu creo que a día de hoxe lle consta ao rexedor, sei que lle consta, porque sei con quen estivo reunido, que lle fan falta miles e miles de metros cuadrados para ampliar e para contratar xente en Lalín e non dispoñen de chan industrial. E eu teño aquí, claro, informacións do ano 2011 no que se falaba xa de Catasós, do plan de sectorización, de que se avanzaba, declaracións aquí de Román Rodríguez, que estou convencido que o facía do xeito máis constructivo, do convencemento de que iba a ser posible, e dos estudios para a cuarta fase. Estou falando do 2011. E estamos no ano 2020, no maldito 2020, e aínda estamos falando de que está facendo o plan para intentar ampliar o polígono Lalín 2000, señor concelleiro Avelino, polo que fixo referencia antes. Quere decir que Lalín perdeu oportunidades importantes de importantes empresas aquí creando emprego porque non temos, dende hai máis dunha década, a ampliación de chan industrial para que se poidan asentar. Entón, claro, que foi antes a galiña ou o ovo? Se non hai onde asentarse, como se vai crear emprego? Isto é unha cuestión bastante sangrante. Claro, logo atopámonos, porque en política parece ser que para algúns todo vale, e teño aquí a información do Diario de Pontevedra, sempre me gusta citar a fonte, la Xunta non ampliará Lalín 2000, isto é do ano 18, la Xunta non ampliará Lalín 2000 al non estar acreditada la demanda de suelo. É falso, é dicir, no ano 18 a Xunta di que non vai ampliar a demanda do chan, gobernando nós, e de repente chega un novo goberno do mesmo sino político que a Xunta de Galicia, polo menos ata o día 12, e di que sí, que se pon en marcha os plans para intentar ampliar o chan industrial de Lalín. Oigan, este tipo de cuestións non deberían estar por riba da rivalidade partidaria. Lalín necesitaba no pasado mandato, e no pasado mandato de vostede tamén, chan industrial, sí ou non? Sí. Sí que o necesitaba. Hai empresas que non se asentaron e marcharon a outros lares porque non se puderon asentar en Lalín, sí ou non? Sí. Hai empresas de Lalín que están necesitadas de miles e miles de metros cuadrados para ampliar, para poder empregar seguramente o 80% de xente de Lalín, sí ou non? Sí. Entón teñamos altura de miras e non fagamos política sectaria co emprego. E máis coas cifras e máis coa situación que se ve que vai vir. E eu que lle pido ao Partido Popular, pero no conxunto do Estado e da comunidade autónoma do meu país, de Galicia, que non se fagan políticas con emprego sectarias, e que se Lalín necesita polígono, da igual que o alcalde se chame Cuiña, que se chame Cánovas, que se chame Sagasta ou que se chame Crespo. Ten que dotar a Lalín de chan industrial para que se poidan asentar empresas. E nada máis, por iso pedimos esta moción de apoio para esta cuestión das medidas e tamén lle pedimos ao Partido Popular, porque eu coñezo a Crespo Iglesias. Estou convencido que non lle gustou absolutamente nada recibir a noticia de que 400.000 euros que viñan para cuestións forestais que non iban a ir. Estou convencido que non lle gustou, evidentemente. Faltaría máis, e a concelleira de Emprego, a Karen, estou convencido que tampouco lle gustou. Pero daba a sensación, cando menos cara a opinión pública, de que como era unha cuestión que ven dunha xunta do Partido Popular, vamos a intentar que isto pase a formar parte da paisaxe. Non dubido que fixesen xestións por detrás en outro sentido, non o dubido. Eso que fai un goberno mínimamente responsable, cuestión que non dubido de vostedes. Pero cara a opinión pública o que parecía é que isto era parte da paisaxe. Se goberna o Partido Socialista ou BNG ou Compromiso na Xunta de Galicia, sería casus belli. Por iso digo que as políticas de emprego deben estar por riba deste tipo de cuestións, máis nada. Non se queixará que expandeuse bastante. É raro en min, verdad? Pero digo que non son tan... Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Mi madre, macho. No, que pasou? No, digo, como se pasa falando, menudo ladrillo. Menudo ladrillo, dixo. É broma. Nada, nos imos apoiar a iniciativa, sobre todo porque, a ver, se hai algo que evidentemente preocupa, eu creo que neste pleno vaise debatir afortunadamente cousas que realmente
preocupan aos nosos veciños e que lle afectan directamente, e se algo, bueno, neste momento de crise económica, bueno, sen precedentes, se algo importa é o tema do emprego, non? E as medidas que ao respecto, e sabendo ademais, cuidado, que os concellos non temos competencias na materia, pero que en todo caso políticas que se podan facer ao respecto, eu creo que todo suma e todo é necesario, pero insisto, sempre, pero neste momento incentivalas e implementalas moitísimo máis, non? Por lo tanto, imos apoiar esta iniciativa, pero es que ademais estamos falando de recortes, non? Respecto ao que é unha cantidade importante, bueno, de plans de emprego para os nosos veciños e veciñas de Lalín, e que, polo tanto, bueno, eu creo que este goberno, independentemente de quen goberne a Xunta, ten tamén que facerse escoitar e defender os intereses e non deixar que, desde logo, perdamos capacidade nesa materia, non? Se isto chega a acontecer co anterior goberno, pois isto, vamos, ninguén dubida que tería unha postura radicalmente distinta, moi belixerante, pero neste caso pois foi, por decirlo dun xeito educado, inexistente, non? E iso tamén é preocupante. E o tema do polígono que se falaba, pois aí tamén fixeron gala dun sectarismo brutal na súa ampliación. Bueno, a estrategia do Partido Popular era, no anterior goberno, todo o que tiña que ver coa Xunta, negalo todo, sistemáticamente, todo. E depois vimos como ademais non é que o quixeran disimular, fixeron alarde diso, como cando chegaron vostedes desbloquearon cousas que tiñan bloqueadas en cuestións de horas ou de días, non, incluso. Por lo tanto, bueno, eu creo que hai cousas coas que non se pode xogar, cousas que, xa lle digo, como a do emprego, aí van contar este goberno co noso total apoio nas medidas que quera aplicar, si obviamente benefician os nosos veciños, e, por lo tanto, tamén nesa línea imos apoiar esta iniciativa. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Bueno, bons días a todos e todas. Nada, vou ser moi breve como sempre. Nós sempre imos estar a favor de todo o que poida mellorar ou axudar aos nosos veciños e veciñas. Consideramos moi importantes as políticas de emprego, sempre, pero ahora moito máis despois da crise do COVID. É unha prioridade para nós e debería serlo para todos. Co cal, todas as medidas que axuden a non engrosar no noso pobo as listas do paro ou a precariedade laboral, que tamén van a ser benvidas, e máis na situación actual e coas previsións que temos para os próximos tempos e os próximos meses. E, por suposto, dicir que o chan industrial foi no anterior mandato e sigue sendo agora mesmo primordial para que no noso pobo se asenten empresas e, polo tanto, se xere emprego e riqueza. E nos vamos a votar a favor, obviamente. Moi ben, moitas gracias. Ben, tendo en conta que estamos nunha situación donde hai que arrimar o ombro todos, nós non vamos ser unha excepción, ao contrario, fomos os primeiros que puxemos encima da mesa unhas políticas axeitadas, como goberno que somos, axeitadas aos tempos, e podolles dicir de que en moitos sitios de Galicia servimos de exemplo. Por tanto, é bo que en algunha outra administración pois intenten reconducir o que creo que é necesario nunha situación como a que agora mesmo vivimos. Nós xa o fixemos antes aquí na Corporación Lalín. E dentro desas políticas, digamos, de consenso, obviamente nós o que temos é a mellor intención para apoiarlle mocións á oposición. É recíproco, polo tanto, non é nada do que queramos presumir, senón que é a nosa obriga. Pero, obviamente, esta moción, eu creo que o señor Cuñá non a estudiou a fondo, porque está ben na literatura, pero é que os datos que manexa están totalmente equivocados. Están totalmente equivocados. Mire, eu agora yo explico, despois, no seu turno, pois, diga o que estima oportuno. Por certo, decir que saltamos o punto 9 e entón estamos co punto 10. Entón, despois lles falarei do punto 9. Pasamos do punto 8 ao punto 10. Quedou pendiente a moción do goberno, a moción do número 9, non?
pero ahora o que estamos. Ben, a ver, eu sei que aquí hai que ter memoria. Os que estuvemos aquí no anterior goberno e máis nos anteriores gobernos, pois sabemos un montón de cousas que outros ao mellor non saben. Probablemente os que están aquí, que non estuveron no anterior mandato, pois teñan descoñecemento desto, pero eu vou a refrescar. O seu goberno concederonlle case 450.000 euros de Fondo Social Europeo para dedicalo a un programa de empleo juvenil. 450.000 euros. Sabe canto se perderon desa axuda? Cantos alumnos e traballadores lle chegaron? Digo eu. Dos 450.000 euros, si mal non recordo, que lles deu a Unión Europea para emprego juvenil, só aproveitaron escasamente 50.000 euros. Ou seja, nos 2 últimos anos perderon vostedes, aparte de quen levaba iso encima no goberno era Compromiso, perderon máis de 400.000 euros en accións de fomento de emprego para xóvenes que os tiñan concedidos e ao non os gastar si os perderon. Logo despois deses 50.000 inda nós tuvemos que xustificar daquela maneira, non quero decir nada ilegal, pero tuvemos que xustificar daquela maneira para poder reter eses 50.000, senón nin siquiera serían os 50.000. Por lo tanto, se había 450.000 euros nun programa de emprego e perderon 400.000, non ten moita explicación. Simplemente que ese programa ou foi mal concebido cando pediron ou despois na execución foi nefasta, porque de 450.000 gastáronse 50.000. E das 75 persoas as que en teoría se iban a beneficiar, só se lle deron clase a 11. E das 5 áreas que iban a impartir formación, apenas chegaron a impartir unha delas. E digo apenas porque foi con calzador. E vostede ben o sabe. Ademais dos centros de horas que se proxectaron non se fixeron. Ben, este é un tema donde realmente sí se perdeu. Aquí se perdeu unha subvención que lle deron. Non é unha que lle iban dar, non, perdeuse unha que lle deron. Pero ainda hai outro tema máis. No plan que dixo, máis mencionou aquí, que vostede leva falando dese plan de emprego que a Xunta non lle quixo aprobar, etc. Eu só quería facerlle unha pregunta. Para acordar ese plan, sabe vostedes o que fixeron aquí? Trouxeron unha moción ao pleno, aprobouse esa moción ao pleno e mandaronlle a palá. Eu podo dicirlle que aquí, no Concello, salvo que este metido por aí nun caixón, ata o que pudemos comprobar, nós non atopamos ninguna partida habilitada para o mesmo. Non é que a Xunta non lle lo deixara, é que vostedes o único que fixeron dese plan foi acordar no pleno e mandarlo á Xunta. E a Xunta, pola razón que sexa, por non lles contestou. Pero é que vostedes, pola súa parte, non moveron ficha, porque que eu sepa, aquí non hai, preguntamos por se había un plan. Na Xunta de Galicia públicas e notorias están as hemerotecas con eles. Perdóname, eu non digo que non houbera reunións, eu digo que aquí non había, a ver, en teoría ese plan que lle pediron a facer á Xunta de Galicia iban a facer con fondos propios. Sí. Ben, pois aquí non hai nada, non se iniciou o expediente, siquiera, non está o expediente iniciado, salvo que non nos subiran ao Xestiona nin en ningún sitio. Como vas a iniciar un expediente cando non é da tua competencia, que non te deixan os servicios da casa, porque te ten que autorizar a Xunta de Galicia previamente? Claro, que é evidente. A ver, mire, eu non sei como foi esa reunión, que eu non estuve nela, esas reunións que di que tuveron que a Xunta, eu non estuve nelas, polo tanto non lle podo dicir como foi, pero asegúrolle que a min estráname moito que ti presentes un proxecto e que che digan que non. Dixeronlle que non? Non dixeron nada. Dixeron que non, o que dixeron é que iban a estudiar para non solaparse cos plans de emprego da Xunta de Galicia. E ainda estamos esperando. Esta foi a contestación de algún que... Eu que lle digo é que eu, cando inicio un expediente con outra administración, inicio o expediente, preparo o expediente e cando teño todo o forno preparado e quero enfornar o pan e cando yo levo a outra administración, porque senón de entrada dinche que non, normal. Por certo, que en ese momento non había xestiona tampouco, quede claro. Bueno, pero aquí non apareceu o expediente, buscámoslo, pedímoslo e buscámoslo. Aquí non, se había, non está. É dicir, terán ustedes, desde logo aquí, no Concello, pois non quedou. É unha terceira cousa. Fala vostede, señor Cuñá, dun tema que eu creo que me debo interpretar mal, porque di vostede que perdemos 400.000 euros. Eu dixen que unha vez que o goberno central lle quita a Xunta 300 millóns de euros para temas de emprego,
que podían peligrar os obradoiros de emprego, que podían peligrar os obradoiros de emprego, porque foi o que dixo a Xunta. E a min iso que me preocupaba. Bueno, pois, non obstante, decirlle que nos preparamos o Foresta 3, preparámoslo, e mandámoslo á Xunta de Galicia. E agora mesmo, a Xunta de Galicia, a Delegación de Pontevedra, sabe que nesas cousas que eu que me movo razonablemente ben. Mandámoslo á Xunta de Galicia, a Xunta de Galicia de Pontevedra xa o mandou para Santiago. E agora en Santiago van decidir se nos lo dan ou non. Vai haber obradoiro de emprego. Nós non perdemos nada, señor Cuiña. Nós perdemos se nós tuveramos... Mire, sabe o que é perder? Ou polo menos eu interpreto así. Eu perdo algo cando a min me dan 400.000 euros para un obradoiro de emprego e non o executo, como fixeron vostedes, co anterior plan que lle comentei. Iso é perdelo. Agora, se eu pido, eu cumplo ca miña parte. E se non mo dan, pois non mo dan. Obviamente leareime, pero non mo dan. Pero é que nós non perdemos ese obradoiro de emprego, non nos lo concederon, pero é que non houve tempo para concederlo. Está ahora precisamente, mire, onte en concreto falei co xefe territorial e mandou o expediente noso para Santiago, e agora nestas semanas van decidir os obradoiros que dan, e vai haber obradoiros de emprego. Eu espero que nos den, se é posible, o obradoiro de emprego Foresta 3. Por lo tanto, como o perdemos? Nós non perdemos nada. Mire, nós sabendo que os fondos que lle quitou o Estado de Madrid a Xunta de Galicia afectaban directamente ao emprego e, polo tanto, iba a haber menos cartos para os obradoiros de empregos, pero algo si había haber, nós, ainda así, con eso, fixemos a nosa parte, preparamos a documentación e mandámola para lá. E a Xunta de Galicia, onte, remiteuno a Santiago. E agora en Santiago van decidir os obradoiros que fan, nin máis, nin menos. E sabe que lle digo? Probablemente non vai haber tantos obradoiros como había, porque só fanse cos fondos que ten a Xunta, porque o resto quitoullos o Goberno Central. Pero eu creo que temos posibilidade de que nos poidan dar un obradoiro. Tamén as temos de que non, porque o obradoiro vai haber menos, en teoría vai haber menos, e ao mellor non lo dan. Pero mire, é que vostede dá por sentado, pon aquí que a Xunta de Galicia dota ao Concello de Lalín de unha partida de emprego de 400.000 euros como a que deixou sin efecto para os obradoiros de emprego. Non, que non deixou sin efecto. A Xunta de Galicia vai sancionar esta semana ou a que ven os obradoiros que dá. E un deles é o noso, que nos lo dará ou non. A ver, nós levamos 2 obradoiros seguidos. Darnos un terceiro se cadré un pouco heavy, pero pódenoslo dar. Pódenoslo dar. Pero nós, pola nosa parte, fixemos os deberes, señor Cuña. E varios os fixemos. Inda tendo en conta que hai menos esperanzas que noutras ocasións. No ano pasado sabíamos que 99% de posibilidades de que non lo iban dar. Punto. Agora, que porcentaxe? Pois ao mellor un 30%, vale? Pero é un 30%. Pero o Concello de Lalín cumpleu facendo o programa, mandando para lá, e alá está o Foresta 3, e se queren podemos dar unha copia do que pedimos. E na semana que ven, ou na outra máis, saberemos se nos lo conceden ou non. Se non lo conceden, nós cumplimos co noso e conseguimos o objetivo. Se non nos lo conceden, nós cumplimos co noso, pero non conseguimos o objetivo. Pero nós a nosa parte fixémola. Entón, como a Xunta nos vai dotar de 400.000 euros, é dicir, eu queria apoiar esta moción, pero non lla podo apoiar, porque como lle vou pedir á Xunta que me dote con 400.000 euros se ao mellor se me dá a escola taller, se me dá o obradoiro de emprego, se me dá os 400.000 euros. Bueno, 400 non, 300 e pico. Xa mos dá. E eu espero que mos dé. Tamén lle digo que eu a Xunta tampouco lle podo pedir máis do que está dando para a Lalín, porque cando acabe o ano deste ano vai se ver o que dou a Xunta para a Lalín. Entón, a ver, eu tamén teño que ser razonable. É unha grade que leva os torros todos, non é boa grade. Creo que a nós nos vai tocar a nosa parte. Nós temos agora as xubilacións moi potentes da Xunta de Galicia para a Lalín, e que se as fan todas, home, claro, a min gustaríame que me deran todo, pero se do que pido me dan 80%, teño que me dar con canto nos dentes. Algúns do que piden danlle o 30% e algúns o 20% e algúns o 10%. Se non nos dá unha cantidade como está previsto en moitos departamentos, Concho, eu creo que menos mal, Entón, primeiro, o punto 2, os 400.000 euros, aínda non os poden dar. Non é que non vai haber obradoiro de emprego, é que se reducen, porque non hai tanta pasta como tiña pensado ter a Xunta. É por eso, por lo tanto, se nesa información que eu dei me entendeu mal, eu sí que estaba preocupado porque non estábamos traballando no Foresta 3 e dixemos, case vai ser mellor non presentalo. Entón, fixe unha consulta e dixo, non, vos presentade igual que pode haber suerte. Entón, nos presentámoslo, así que nos a nosa parte fixémola. E
se non lo conceden e non executáramos, é cando tiña que decir o que dixo, que perdemos 400.000 euros. Mentre non nos conceder nada, non perdemos nada. Por tanto, eu creo que dice para o que lle comentaba de que nós non temos inconveniente en se se quere que nos sentemos dentro das posibilidades que temos facer un plan de emprego con fondos propios, sempre cando poidamos. É dicir, se nós podemos utilizar unha parte dos remanentes para ese fin, porque ahora mesmo, señor Cuña, agotámoslo a disponibilidade que temos de fondos. Ten que autorizalo a Xunta, que non é competencia municipal. A ver, mire, explícolle, ao mellor expliqueime mal, porque eu creo que esta moción ven froito dunha interpretación que fixo vostede de algo que dixen eu que me entendeu mal. Porque o que me laiaba é de que unha escola taller, un pabro de emprego que íbamos ter casi seguro, íbamos a ralentizalo porque non iba a haber. Si vai a haber, e nós esperemos ser un dos afortunados. Eu podo dicir que pola parte que me toca, sabe que nese aspecto, e non é por presumir, sabe que me sei mover. Eu fixen o que tiña que facer, está todo feito. Agora, é como cando estudias para un examen. Eu estudiei para o examen, agora podo suspendelo. Teño un día malo, poño malía e saleme mal. Pero estudiamos para o examen. Eu falei ca Dirección Xeral, eu falei ca Xefetería Territorial e ca Delegación, ca Xefe Territorial de Pontevedra, e fixemos os deberes pola nosa parte. Por tanto, eu sentindo moito esta moción, non a podemos apoiar, pero iso non quere dicir que se nos autoriza Madrid a utilizar remanentes para un plan de emprego, eu comprométome a negocialo ca Xunta. Extrañame moito que me diga que non. Pode ser, eu non lle digo que me diga que sí, pero extrañame moito. Outra cousa é que nós temos que ter disponibilidade económica. Eu quero pedirlle iso á Xunta cando sepa que dispoño de 100, 200 ou 300.000 euros. É dicir, se a nós nos desbloquean os remanentes, porque agora gastamos os remanentes todos, saben vostedes que o que demos xuntado son 800.000 para o Lalín Porvir. Ese é o máximo que se podía gastar. É dicir, nós do remanente non podemos utilizar máis neste momento, salvo que cambien a regla de gasto e salvo que cambien a función dos remanentes. Entón sí que podemos gastar. Entón, se nos autorizan a gastar remanentes e dispoñemos dunha partida, sentámonos outra vez para ampliar o Lalín Porvir e decimos, oye, pois vamos a fazer un plan de emprego cunha cantidade tal e despois eu encargo-me de negociar á Xunta. Esa función deixeme a min que asegurolle que non me din que non. Por que non poden dicirme que non se o fago con fondos propios? Hasta aí podíamos chegar. Se a mí non me dixo que non me dixo nada. Eu digolle que, a ver, eu non é que presuma de ser un bon negociador, pero manco tampouco son. É dicir, Concho, as cousas que non teñen lógica non teñen lógica. Se eu son quen poño os cartos e mo permite a lei municipal, fago con eles o que me dá a gana. Faltaría máis dentro dun orden legal, claro. Entón, a min a Xunta non me pode dicir se agora tuvera cartos para facer o polígono de Catasós, vai me dicir a Xunta que non o faga. Estamos de coña. E a non ser unha competencia ten que autorizarche. Non me ten que autorizar. De emprego, digo. Mire, eu, por exemplo, volvendo ao que dicía vostede dos polígonos, é certo que desbloqueei, como dixo Paco Vilariño, nunha hora ou dúas. É certo. É certo. E iso por qué? Espera, é certo. Pero digo unha cousa. Que eu se houbera un goberno distinto do meu, creo honradamente que cos precedentes que había, que o desbloquearía exactamente igual. Sabe unha cousa? Polas boas ou polas malas. Sabe como é polas malas? Polas boas é polas boas. Polas malas, sabe como é? Hai un convenio firmado co Concello de Lalín, donde a Xunta de Galicia se comprometeu, e hai un plan de sectorización aprobado, e hai un plan parcial aprobado, e a Xunta de Galicia non lle queda máis remedio que executar eso. É certo que a Xunta de Galicia me pode decir ponme demandantes de solo industrial. Sí, podemos dicir, porque veo a crisis e podemos dicir, porque para iso se estancou. Pero é que agora a situación é distinta daquele momento, non é a mesma situación de agora da que hai 4 anos. Por que? Porque estábamos salindo da crisis e a Xunta de Galicia non tiña un peso. Agora ten moitos máis recursos, por lo tanto ten que cumplir o convenio co Concello de Lalín. Non lle queda outra, por lo tanto non lle queda máis remedio que a facelo. Eu só lle digo unha cousa, que se dispoñemos de diñeiro dos remanentes que temos e podemos fazer un plan de emprego, sentámonos, vémolo, e eu comprometo a negociar coa Xunta de Galicia e que me diga que non. Se me di que non,
e son fondos propios. Asegurolle que non lle fago nin caso. Xa lle digo, non lle fago nin caso. É que non me molesto nin siquiera. O normal é que lle pida permiso e que me diga que sí ou que non. Se non me di nada, sabe que hai mecanismos para obrigalo a que diga sí ou non, ou todo ao contrario. E eu neso, mire, retiro o punto 9 do orden do día precisamente por eso. Retiro o punto 9 do orden do día por eso. Porque eu creo que nas negociacións non me teñen que meter o dedo na boca, que mordo. E retiro o punto no orden do día por eso, o 9. E xa yo anticipo, polo tanto, direi no que acaba este punto. Así que mira unha cousa, o arte de negociar é o arte de dar e tir, como din os cambotes. Hai que dar e tir. E hai que soltarse dal e tirar. Porque, mire, a min o que non me poden decir é que me van perxudicar o meu concello. Eu vivín con gobernos de outro color en Madrid, nada a coxetar, algún rendimento lle quitei algunha cousa, nomeadamente o Pazo de Liñares. Vivín con gobernos bipartito na Xunta e Cristóbal é testigo de que me trataron francamente ben, mellor imposible. Tamén eu me portei ben, porque o pacto local que firmei con Touriño, firmeino porque eu tiña a decisión de firmalo, e hasta aí podo falar. Eu tiña a decisión de firmalo, a decisión persoal de firmalo, e firmeino. E Touriño comigo portouse moi ben, foi un caballero. E Quintana tamén, teño que decir, eu non tuve ningún problema co goberno bipartito, ningún problema, e era outro partido. O que pasa é que tamén hai que, eu creo que hai que ser bueniño e enseñar os dentes tamén. É dicir, eu creo que ese é arte de negociación. Podo intervenir xa? Sí, termino xa. Pau e zanahoria. Pero, oye, na parte, digamos, de política en estrito senso, eu asegurolle a vostede que poderán nos dar o obradoiro de emprego ou non. De momento está aí. Por lo menos pasou o primeiro filtro, que é a Pontevedra, e foi remitido á Dirección Xeral. Agora van a sancionar ali. Eu xa digo que non teño moitas esperanzas. Probablemente sexa que non gaño. Porque hai moitos menos cuartos e probablemente sexa que non. De momento ainda teño a esperanza de que sexa que sí. E se é que non, pois xa lle direi o que vou facer. E se é que sí, non direi nada. Así que non nos acuse de haber perdido 400.000 euros cando non perdemos absolutamente nada porque non nos deron nada. Ben, señor Vilariño, ten a palabra. Non, creo que son eu. Creo que son eu que presentei a moción. No, pero aquí ainda estamos no primeiro turno, é dicir, falaches ti... No. Ahora toca a min. Perdona, sí, efectivamente, que sí. Vamos por partes, rápidamente. Punto 1, non me faga trampas. Vostede sabe que ese fondo do que estaba falando de emprego era para plans de emprego en unha horquilla de mozos e mozas de 16 a 30 anos. Estivemos buscando debaixo das pedras e non aparecían persoas dese perfil precisamente para eses plans de emprego. Claro, digamos toda a verdade, porque movímonos. Evidentemente non se executaron o resto porque non había en quen executalos. Entón non me faga trampas por eso e dese dato que é fundamental, porque todos os que entraron eran entre 16 e 30 anos. Non era un plan amplo para persoas de calquera condición e calquera idade. Entón, ímolo dicir todo. Punto 1. Punto 2. Eu estou convencido que o que me di vostede ten toda a lógica política. E aparte, eu o coñezo, estou convencido que vostede móvese todo o necesario para que ese obradoiro Foresta 3, que os outros dous foron nosos, e eu creo que é un obradoiro de referencia en toda Galicia. Home, tampouco é quitáramos tanto rendimento, Bueno, pois eu creo que sí, pero copiaron moitos outros concellos, polo tanto, funcionou bastante. Aí, con que Tobi non colabore ca súa sociedade de montes, non temos nin un de que se quera ir reforestar. Por eso. Se me permiten, porque... Por eso. Se me permiten, porque eu considero que é un tema serio. Non digo que vostedes non sexan serios, pero o tema é bastante serio. E evidentemente este terceiro Foresta eu estou convencido que vostedes se está movendo para que finalmente la LIN o teña. Vale. Deso non teño ningún xénero de dúbidas. A min o que me molesta é, non vou dicir se a desmemoria ou
non lle atribuyo mala fe, eu entendo que son cuestións políticas como sempre decimos, e a parte agora é evidente que a nosa relación é fluida, do cual me alegro especialmente, pero teño que decirlle que no pasado mandato presentouse unha moción en este sentido e nas actas do pleno escritas, non sei se cando menos firmadas polo señor secretario, vostede defendía que tiña que haber unha caixa de empresas para que a Xunta de Galicia dotase de chan industrial a Lalín. Iso defendía vostede, que o dixo no aniversario, no 25 aniversario da EDE, o propio presidente da Xunta, cando eu lle reclamei ali máis chan industrial. E vostede non decía nada desto de desbloquear para a cuarta fase. E eu teño especial respeto, primeiro persoal e despois político, polo conselleiro durminte en Lalín, por Paco Conde. Creo que é un bo conselleiro, teño que decirlo. E non teño ninguna queixa con respecto a ele en moitas cuestións. Pero, home, é evidente que aí utilizouse este tema de xeito sectario. Vostede defendía que a Xunta de Galicia non dese chan industrial a Lalín e o propio presidente da EDE e máis eu, e non seremos sospeitosos de ter unha gran relación, estábamos defendendo os dous exactamente o mesmo, diante do presidente da Xunta. Decía o presidente da Xunta e decía vostede. E agora estáme dicindo que tivo que desbloquear o que evidentemente estaba bloqueado, porque o tiña bloqueado a Xunta de Galicia. E mire, eu estudiei en un colexio maior, como sabe vostede, en Madrid, e un dos meus compañeiros de colexio era Alfonso Marnotes, que foi a persoa, ahora creo que está no Partido Popular de Vigo, que o mandaron para ali, non sei como é o tema, foi a persoa coa que me reunín 3 veces en Compostela para falar destes temas precisamente. Non foi unha persona que non lembre, de cuyo nombre non quero acordarme como decía a novela de Cervantes, senón que o coñezo de sobra Alfonso Marnotes, do Carballiño, se non me equivoco. E claro, tamén me reunín con outro Marnotes, con Argimiro, en Xestur, e con Pedro Rivas, tamén o coñecerá de Lalín, para falar desta cuestión, non? Entón, por reunións non foi, e por intentalo non foi. E, hombre, eu tan mal negociador non serei cando vamos co mellor dos espíritus para que intentar desbloquear unha situación. E aí entrou a política. E mire se nos importa o emprego, que igual que vostede decía que ten récord de darlle cartos ás bandas, nós temos récord de darlle cartos á Asociación de Empresarios para, entre outras cosas, políticas de emprego. Por agora. Por agora. O existente en este maldito 2020 é eso, que vostede lle daba, ou vostedes lle daban 5.000 euros á Asociación de Empresarios e nos multiplicábamos por 7 esa cifra. Isto é a realidade tangible a día de hoxe, non? E tamén me preocupa, lóxicamente, vostede fixo un recoñecemento de facto que con un goberno maioría absoluta no 2020 non imos ter orzamentos. Antes, porque dixo que 1 de xaneiro do 21 esperaba ter os orzamentos. Isto creo que non pasou nunca na historia de Lalín, que un goberno con maioría absoluta non teña os orzamentos en tempo e forma. Teñen vostedes sorte, miro a cara de todos, non teñen pinta de tránsfuga ningún. Nós tivemos un tránsfuga, claro. E bloqueounos esa posibilidade. Aquí... Bueno, Pepe Primo non me está mirando, pero o resto non teñen pinta de tránsfuga ningún. Pepe tampouco, quede claro. Entón, claro, aquí sabemos coas cartas que xogamos todos, sabemos coas cartas que xogamos todos. E, polo tanto, eu o que lles ofrezco, dentro do nivel competencial que pode ter este Concello, é un gran pacto polo emprego, pero que eu estou disposto a sentarme con quen faga falta para este tipo de cuestións. Pero, repito, para que quede grabado para os restos, en este Concello, que a Xunta de Galicia, despois de reunións en Xestur e reunións en emprego en Compostela, e digo as persoas coas que me reunín máis dunha vez, nin sequera contestou. Eu non podo decir que se negara. Non se negaron, nin contestaron, o cal é insultante para un representante dos veciños e veciñas de Lalín. E isto é así. E funcionou a política sectaria tan propia do Partido Popular en Compostela. Aquí estamos con outro espírito. Estamos vendo o que está pasando, todo relacionado co COVID, como se están comportando no Congreso dos Deputados, no Parlamento Galego. Aquí, afortunadamente, tivemos altura de miras, uns e outros. Pero a política de emprego con respecto ao goberno anterior foi sectaria, absolutamente sectaria, porque, insisto, e remato, se nós lle pedimos 200.000 euros á Xunta de Galicia para plans de emprego, podo entender que diga que non os ten en ese momento ou que ten outro tipo de cuestións que facer, pero que os cartos poñamos nós, do peto de todos os lalinenses. Nada máis. Moitas gracias. Bloque Nacionalista Galego? Non. PSOE? Nada, Alba.
Sí. Ten a palabra, perdón. Nada, nós simplemente, queremos dicir que non é, como sabemos nesta conversa, non é o mesmo un goberno que outro. Antes decía o señor alcalde que se levaba moi ben con Touriño, que Touriño e Quintana se portara moi ben co pobo de Lalín, e estaba dicindo Rafael Cuíña que no seu anterior mandato, cando gobernaba o PP, pois que sí que houbo ese sectarismo á hora de darlle a Lalín o que necesitaba e o que se merecía. Bueno, eu non estou de acordo contigo, Alba, porque, verás, había algúns alcaldes do PP, podo che poñer nombres, que tiñan unha moi mala relación co bipartito, pero non mala, moi mala. E algún deles conoce o Tobi perfectamente porque lle tocou lidiar con el. Sin embargo, comigo, algún problemiña había, pero íbamos tirando. Tamén terá algo que ver o feito de enxagar as cousas. E a ver, sobre isto podíamos facer unha tesis, e non é agora o momento. Eu só digo que, verás, señor Cuíña, eu aseguro-lle que a parte que nos toque da Xunta, nos vamos a traer para aquí. E a parte que nos toque da Diputación, ímolo a traer para aquí. E mire, dice, é que non se pronuncia. Mire, eu hai un ano fui unha Diputación, e levei uns papeles. Entrou o fax ás 3 da tarde na toma de posesión da presidenta. E pedín isto, isto e isto e isto. Mire, pedín isto e isto e isto e isto. Dixo ela. Pedino. Recibíronme, por certo, moi ben. Estaba casi todos os diputados mal a presidenta. Nunca tuve unha recepción na Diputación desas características. Bueno, pasou un ano e eu fui ver que hai de lo mío. E algo terá que haber. Eu aseguro que se non hai nada de lo mío, non vou a estar quieto. Eu creo que vai haber. Eu creo que vai haber. Eu levei unha serie de proxectos que me dixeron que sí. Sorprenderíame que vostede non lle saque a Deputación €1 máis do que lle corresponde. Pois aseguro que eu creo que sí, a ver. Digo porque era un mantra seu. A ver, xa yo direi. Xa yo direi. O que lle podo asegurar é que o arte de negociar é un arte complicado. É un arte onde hai que humildarse hasta onde hai que humildarse, hai que sacar a zarpa cando hai que sacala desde a humildad e dar un bo zarpazo, non sei como se di en galego zarpazo, e hai que volver recoller vela, e hai que volver soltala, e iso é difícil. Eu non digo que sea fácil, é difícil. Pero, bueno, ao final cada un terá que responder da súa xestión. Eu vou responder da miña. Eu podo lle asegurar que a Xunta de Galicia, se non nos dá o obradoiro de emprego, pois non lo compensará noutras cousas, seguro, non teño ninguna dúbida. E por parte nosa, eu comprometo con vostede, se o Estado nos deixa utilizar remanentes, e podemos tirar deses 6 millóns e pico, casi 7 que hai, pois, bueno, ahora quitamos de aí 800.000 euros, que é o máximo que podemos. Ahora, imagínese, o que tiñamos pactado para fazer as calles non se poden facer hasta que teñamos con que. Entón, eu creo que algo van facer, pero tamén é certo que as comunidades autónomas non lles preocupa para nada que a nós non nos deixen utilizar os remanentes. E se non nos quitaran a nos ayudaran a eles, aplaudirían que as orellas. Que no fondo, eu sei que é o que queren moitas autonomías. Algún presidente como do Castilla-La Mancha xo dixo, de que eles se empregarían moito mellor que a nos. Teñen narices, é dicir, ti aforras para que outro gasto teu. Non. Entón, a ver que pasa. A mí xa me preocupa que non digan nada a estas alturas, porque non nos di nada, o cal me mosquea. Pero, bueno, en definitiva, señor Cuña, eu non dubido da intención da moción, non teño ninguna dúbida, pero, mire, eu non quero criticarlle ao goberno anterior cousas que fixo mal, porque non ven a conto, porque eu terei que intentar mellorar, pero non, tamén dice vostede, é que non topamos alumnos. Concho, xo sei que non nos toparon, pero é que eu non podo pedir agora aquí unha subvención para entrenar cans de rastreo cando sei que non hai casa en Lalín, porque despois non o podo gastar. A comparación está ben. Non, bueno, a ver, cans de rastreo digo porque hai moito cazador aquí, pero non máis. Imagínese, eu se pido unha subvención agora para
Para astronautas, pois non teño astronautas en la LIN. Entón, aí vostedes precipitáronse que cando pediron unha subvención, ao mellor non contaban que lla deran, tamén hai que dicir que ás veces pedimos subvencións que non contamos que nos den, e pois aquí non había esa xente. En todo caso, sabe vostede que foi a verdade do asunto. Así que non se preocupe que nós vamos defender esta parcela, sentindo moito, é que me fastidia, porque además me fastidia, porque me apetecería votar a favor, pois ímos a votar en contra. Ten vostede para rematar? Non, nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Vamos a votar votos a favor da moción. Oposición. Votos a favor da moción, digo. A oposición. Abstencións. Non hai. En contra. Voto ao Partido Popular. Queda rexeitada. Saltamos o punto 9, donde nós lle pedíamos á Diputación un trozo da finca de Moriscade que faría falta para o club hípico, ou viría ben para o club hípico. Como saben, é unha finca que coñezo perfectamente e que está tendo unha serie de problemas e que eu confío en que se arreglen, e sobre todo porque eu aí non quero facer política con Moriscade para nada. Podría dicir algo, pero creo que non contribuyo a arreglar nada, máis ben ao contrario. E con respecto a esta moción, vou a retirar porque falando coa Diputación onte, claro, había cousas que non me cadraban, entón, pois, por eso propoño retirala para poder negociar unha parte e despois, se chegamos a un acordo, ben. Nos na Diputación, no seu momento, cederonnos porque hai unha manía con todos os que levan a finca de Moriscade, e é que cando colles un anaquiño da finca de Moriscade, inda que estea non utilizada, é como se lle arrancara a mola do xuicio, cando non debía ser así. No seu momento, en paz descanse, Carlos Bengochea, é que cando eu lle propuxen que nos deixaran a área recreativa, foi un dolor de muelas. Cando despois fixemos facer o albergue Vicente Agulló, outro dolor de muelas. Cando collemos o terreo para o club hípico, outro dolor de muelas. E logo a Espadeza, e logo había un solar máis que nos habían dado, que era para Kogami, que iban facer un centro igual co da Espadeza. Aquel solar non se utilizou porque Kogami despois decideu non facelo ali ou non tiña fondos. E porque a asociación que tiña Kogami en Lalín pois tuvo unhos serios problemas, como vostedes saben. Entón temos aí un trozo que está utilizando a Diputación, pero que é noso, e sin embargo outro que nos viría mellor. Entón eu estou disposto a propoñerlle unha permuta de que aquilo que é noso que o volvan coller eles, e a cambio que nos den na parte de abaixo, e logo tamén, bueno, a granxa que foi das Perdices está totalmente, salen as silvas por riba do tellado. Entón, Concho, se teñen así con silvas, que non la deixen a nós. Entón, o que lle quero propoñer é unha cousa integral onde a casa que me dixeron que non la deixaban a nós e máis o antigo laboratorio, que era a palleira da casa, que a deixaban para o Concello, pois eu quero que metan todo, facer un convenio que modifique o anterior e que poidamos, e dixeronme no seu momento que iban pasar aquelo de demanial a patrimonial, porque o problema é que para acceder yo ao Concello por 50 anos ou o que sea, non podía ser ou non ser patrimonial. Bueno, vale, pasaron de demanial a patrimonial, agora é patrimonial. Agora mandaronme que lle propuxera unha serie de cousas ás que quería dedicar a casa. Eu mandeille unha cousa tan grande que aquilo podémola dedicar a todo. Por que? Porque se ti pos que a vas dedicar a confitar figos, e por non confitar figos, pois outra administración podes ter un problema. Por lo tanto, que fixen é unha dimensión amplísima, que aquilo parece que é pouco menos que unha universidade laboral. Entón, non é que nos queiramos facer eso, simplemente que poñémolo para que vaya recollido o máis amplio posible. Pero en todo caso, o que queremos é algo sencillo, e é que o que non utilicen eles, que nos lo deixen a nós. Porque nós podémoslo conveniar ca Xunta ou podémoslo conveniar con entidades privadas. E podemos quitarlle un rendimento a unha casa que se non se coida vai caer, a un laboratorio que agora non ten uso ningún e que ten bastante dimensión, e logo ali unha zona que claro, a min dicíanme, por exemplo, que eu había pedido a casa, que estaba preparado para cedérnosla, e malo o laboratorio. Pero, por exemplo, que non había pedido o hórreo, nin o forno. A ver, eu cando pido aquilo, pido a eira, a casa, o hórreo, o forno, o sea, pido aquilo. Aquilo se vai ter actividade turística ou de dotación de agricultura ou de dotación de formación,
obviamente fai falta todo o conxunto. Logo, que pasa? Que a casa é do Concello e o río que está ao lado é da Diputación, non ten lógica. Como as cousas que non teñen lógica teñen que terminar a tenda, eu quero me sentar con eles para ver esas posibles permutas que podemos fazer ali e conseguir ese terreo. O motivo polo que retiro a moción, que era o punto 9, para negociar directamente coa Diputación. Pareceme lógico que retirar a moción, porque dixeronme, oye, presentas unha moción sin haber falado antes connosco. Ten razón. Ten razón. Entón, retiro a moción porque, a ver, eu tamén quero que me escoiten. E así, pois, escoitanme. Arte da política, que nin siquiera son aprendiz de bruxo. Confiaremos en quitar o asunto para adiante. Vamos co punto siguiente, que é o punto 11. A ver, Cristóbal, eu aquí, ou Alba, eu aquí os do PSOE teño que vos facer a seguinte precisión. Nós temos pactado que hai dúas mocións por grupo. Hai dúas mocións por grupo para cada pleno. E xa son amplias de carajo porque son 4 e 4, 8. O sea, perdón, son 8 mocións. Son bastantes. Vos presentades aquí dúas mocións e logo tedes unha por urxencia. Se queredes que vos tratemos a de urxencia, que non temos ningún inconveniente. E máis, hasta nos parece ben retirado unha destas para ter todos dúas, porque senón, ao final, pois vai ocurrir que todo Dios vai traer dúas no orden reglamentario e unha fora do orden do día. Como dis? E era unha destas. E cal é o problema para que desas tres escollades dúas? Para non ter ningún problema, Cristóbal. A ver, dúas mocións por grupo están ben, Concho. A ver, temos un entente cordial. Podíase facer este pleno en moitísimo menos. Eu sempre pedín o regulamento. E o regulamento non quer dicir que despois se impida falar. E pode ser magnánimos e o que sexa. Pero o que non pode ser é todo isto que estamos falando aquí, en vez de falar de Alcoa, pois algún puxer a falar de non sei que. E cando se trata de outra cousa, pois falamos do divino do humano. Eso é o que non pode ser. E logo despois, pois dice que nós que retiramos a moción. A ver, eu creo que temos unha corporación con 4 grupos políticos, dúas mocións por grupo. A ver, dúas mocións por grupo está moi ben. Pero cal é o problema das mocións por grupo? Eu estou de acordo con dúas mocións por grupo, perfecto. Pero o que non estou de acordo é que levamos aquí horas e horas con temas, aparte de non ser algún deles. Eu se queren, o secretario... Perdón, eu se queres ti, o secretario me permite... Poñome aquí ao lado e presides ti e darlle a voz e quitarlle quen queiras. A ver se pensas que é fácil quitarlle a voz a Rafael Cuiña ou a Paco Vilariño que falan a Dios. A ver se pensas, claro, se cada pensa que é fácil. Se cada pensa que é fácil. Eu deixo o sitio sin problema. Como me gustaría a min terminar o pleno en 2 horas? Tes razón. Pois entonces cumple co teu deber de presidente e preside realmente. Entón te retiro a palabra a xente polo medio. Sabe que fai a presidenta da Diputación? A presidenta da Diputación, cando está falando un tema, di, ciñas o tema, por favor. E se non se ciña o tema, retira a palabra. Eu se quero fago eso. Pero se eres ti o que saltas con un montón de temas e depois, lógicamente, obligas ao resto dos concelleiros a contestar. A ver, hai algunha posibilidade de que... Porque senón a moción de urgencia, que a min parece máis razonable que esta. Se todo o mundo está de acordo, non va a ter debatila. Ya da Xunta, se me decide, se dice, no, mira, vamos a votar a favor. Pois eu non necesito expoñer nada se realmente o que se solicita se adopta. A ver se é certo. Vamos ca primeira, pero cumple cos tempos. Vamos ca a primeira moción que é moción é o punto 11. Moción do PSD e PSOE en relación a transferencias aos concellos por parte da Xunta de Galicia dun fondo extraordinario para a contención do Covid-19. Ten a palabra. A ver, eu se me dices ahora neste momento o Partido Popular vai apoiar esa moción.
Pois non teño ningún problema en pasar incluso hasta o debate, porque o que queremos dicir, nós sempre dicimos xa no que é o escrito da moción, xa explicamos todo. Outra cousa é que non dixéramos nada e pedíramos algo. Nós nesta moción non estamos de acordo, Cristóbal. Non estar de acordo, bien, co texto ou co que... No, a Corporación Municipal de Lalín acorda instar a Xunta de Galicia a transferir os 313 concellos de Galicia e as 4 diputacións ás provincias e a provincia de recursos a través dun fondo extraordinario con respaldo aos concellos. Mire, eso pudo facelo perfectamente o Goberno Central. É que ele tiña que habelo feito. Non aprobou no pasado Consello. Non, porque por que en vez de pasar os fondos ás autonomías non nos pasou a nós directamente? Home, tamén lle pode pasar ao Ciudadanos, xa, pero ao Ciudadanos xa lle pasou onde podía pasalo. Veña, Cristóbal, fai unha cousa moi telegráfica logo e debatímola. Sí, o sea que agora teño que facer telegráfica. Eu que son o máis telegráfico de todos, e máis Alba, agora máis telegráfico aínda. Bueno, pues, a ver, a cuestión é todo o tempo que se leva falado demais hasta agora. Eso é práctica habitual neste pleno. Bien, pois hai que cambiala, especialmente nos últimos 5 anos. Eso non quere dicir... Sempre falamos de máis neste pleno, pero especialmente nos últimos 5 anos. Pero non é falar de máis, é ceñirse aos temas. E a mellor nun tema hai que falar 2 horas sobre ese tema. Pero o que non pode ser é que empecemos agora con hai 4 anos, hai 8, non sei que máis. As mocións genéricas dan para falar do divino e do humano, como esta de vostede. Aquí dá para falar do pacto local, do que queira. Pero non fai falta... Bueno, venga, ceñete ao tema, se non retiro xa a palabra. Sí, pois eu creo que eu debía facer xa estaba, acabamos antes. A ver. Evidentemente, pois tamén sí, é unha moción de partido, pero aquí xa se viñeron mocións de partido dirixidas ao Estado, e este grupo apoyounas, e máis de unha, ademais, e máis de unha. Eu creo que logo de todo o que nos sucedeu coa pandemia, evidentemente todas as administracións, absolutamente todas, tiveron que facer un esforzo absolutamente extraordinario, primeiro con medidas sanitarias, e logo, pois, bueno, houve que ampliar o plan laboral, social, educativo, etcétera, etcétera. Bueno, pois, despois de todo ese esforzo, pois, habría erros en distintas administracións, ou nas que fora, evidentemente, dada a situación absolutamente imprevista, pero, bueno, fomos, gracias ao personal sanitario, Forzas Armadas, sobre todo a ciudadanía española co confinamento, e nestes momentos estamos salindo máis ou menos da crise, por lo menos da crise sanitaria, que o resto é outra historia. Os concellos, evidentemente, vos sabedlos mellor que ninguén, quero dicir o Goberno, pois todos que afrontar unha serie de gastos, xa non só de gastos, sino de atencións, porque é o Goberno que está a pé de calle, a pé do cidadano, e, polo tanto, todos que facer un esforzo especial, que non vale a pena mencionar aquí, e creo que se fixo, non hai máis recoñecelo, que se fixo unha xestión da crise, creo que bastante boa. A oposición tuvestes a sorte, tamén teria despois algún mérito, non o discuto, pero tuvestes a sorte que a oposición apoiara no tema das axudas, que foi algo que non se fixo en todos os concellos, ou polo menos esta cuantía, que están ou van a axudar a moito dos nosos conciudadanos. O Estado, evidentemente, en toda esta historia, investeu moito, non só transferencias a Galicia directas, sino o tema dos ERTES, que afectaron a 278.000 personas, autónomos, sanidade, servicios sociais, agricultura, vivenda, violencia de xénero, etcétera, etcétera. E, por exemplo, tamén o ingreso mínimo vital, que vai a significar aproximadamente, que vai a afectar aproximadamente a 40.000 fogares galegos. O sea, unha inyección económica, pois, lógicamente, moi forte por a situación na que estábamos. A parte dos avales do ICO, de 3.000 millóns, de obras que se reactivaron en carreteras e en ferroviarias, etc. Intervencións dos corpos a forzas de seguridade, dos corpos e forzas de seguridade. Aquí, por exemplo, creo recordar que viñeron a desinfectar, por exemplo, residencias, que sea un gran investimento, pero foi un traballo a residencias de ancianos, que era unha cuestión fundamental nese momento, etc. Bueno, eu creo que, en cambio, pois, a Xunta, hasta ahora, digo sinceramente, non se lle veu moito aínda, non quer dicir que ainda non o faga, pero, desde logo, non se lle veu moito. Ao final, o que nos queda a moitos ciudadanos
esas ideas da cita previa nas praias, do reembasado das máscaras para poñerlle o logo da Xunta, do famoso estudio de seroprevalencia, que foi un gasto que non viña a conto, porque ao final incluso abandonouse porque non era nada fiable. E, bueno, xa non digamos agora destos días a última nova do cheque dos 150 euros para gastos en hostelería, que despois do revuelo que se montou no mundo sanitario, obviamente, pois primeiro anunciou no Feijóo, despois o conselleiro de Sanidade decía que non era cousa del, e despois había un de Lalín que pasaba por ali e resulta que a culpa foi del. Ao final a culpa era da Consellería de Cultura. Entón, parecenos que é o momento de que asuma a Xunta, que asuma a súa responsabilidade. En base a eso, pois é o que se solicita aí, así como o Estado no seu momento tamén aprobou hai pouco ese fondo que vai logo despois, cos criterios que acorden que as comunidades a repartir entre as comunidades autónomas, pois que a Xunta de Galicia paga tamén o mesmo respecto dos concellos. Eu creo que non é unha cuestión de que pense o Partido Socialista. Como tes dito ti tamén nas outras ocasións, nas mocións que iban dirixidas ao Estado, todos os alcaldes, lóxicamente, están deseando tamén que a Xunta se implique, eso ben seguro. E, polo tanto, por o acordo que se propón, eu non sei se 300 millóns é moito ou é pouco, pero en todo caso a cantidad que se poida é sempre cos criterios de reparto aprobados no seu da FEGAN, Federación Galega de Municipios e Provincias. Nada máis. Gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Non intervén. Turno para Compromiso. Xa está, sí. Ola, sí, bons días. Nada, eu tamén vou a ser breve. Nos, desde a nosa formación, por suposto que apoiamos a moción que traen os compañeros do Partido Socialista. A nosa formación, igual co resto dos compañeros da oposición, estuvemos e estaremos para traballar en paliar o que primeiro foi unha crise sanitaria e logo terminou sendo unha crise económica e con uns efectos que estamos empezando todavía a padecer, pero que nos próximos meses e anos, por desgracia, vai a ser bastante peor, é dicir, os ERTEs vanse a convertir en ERES, peches de empresas, precariedade laboral, disminución do poder adquisitivo das persoas, pois esos son algúns dos factores que vamos a empezar a vivir nos próximos meses e, polo tanto, claro que é necesario recibir o apoio de todas as administracións públicas, tanto do Goberno central como o da propia Xunta, a Diputación, e incluso tamén pedirlle ao Goberno actual local que faga un uso racional dos gastos e que non se dilapiden recursos en accións ou en atender cuestións que non son ahora mesmo prioritarias ni van a ser para un futuro, e si atender outras cuestións que creo que si van a ser necesarias para afrontar a crise que vamos a ter que sufrir e a que os nosos veciños e veciñas o poidan levar un pouquiño mellor. Grazas. Moitas gracias. Ben, eu xa lle dixen por encima, vou ser moi breve, se tiñan tan claro. Eu que non entendo é que aquí as mocións do partido, cada un o que quere escaquearse co seu, mirar de meterlle o dedo no ollo ao contrario e sin rigor moitas veces por parte de quen fai a proposta. Señor Fernández Vázquez, se alguén estamos discriminados con respecto a outras administracións, polo Estado somos a administración local. A administración local, despois de 100 días, non sabemos do que dispoñemos, nin do que podemos dispoñer. É unha auténtica vergonza. É certo que a FEGAN acordamos unha serie de cousas, nada, que vai para ningures. A FEN acordou unha serie de cousas, pero o Estado aínda non contestou. Aínda non dixo se podíamos utilizar os remanentes. Aínda non dixo se podíamos utilizar o superávit. Aínda non dixo absolutamente nada. Encima, fai un decreto polo que lle dá ás comunidades autónomas 16.000 millóns de euros. Oiga, se o seu partido ten tan claro, por que lle mandaron 16.000 millóns e non dixeron, por mira, 8.000 millóns para as comunidades autónomas e 8.000 para os concellos, que, por certo, pedimos 5.000. Pedimos 5.000. Os concellos pedimos 5.000 millóns. E a ministra, nunha
nunha videoconferencia desas que fixeron entre a executiva da FEN e maila ministra, dixolle que iban a estudiar, que probablemente 5.000 foran moitos, pero que a ver se podían ser 3.000. Nin 5, nin 3, nin nada. E encima, que a espada de Damocles encima do pescozo, se nos retiran o superávit ou remanentes. Por lo tanto, a ver, é dicir, eu non sei por que lle mandan facer esta moción, porque é ridícula, porque, o sea, o pouco que lle dan á Xunta de Galicia, aínda que o capilarice para os concellos. É porque non nos dou o Estado directamente, señor mío. Por que non nos dou o Estado directamente a nós? É que isto é de perugullo. Vamos a ver, eu creo que hai que exigir un mínimo de seriedade. O seu partido non lle pode mandar facer esta moción toda vez que ele é o responsable dos repartos que se fan en Madrid. Entón, concho, isto tiño tan fácil de arreglar como poñéndonos unha cantidade a nós. E xa non tiñamos que pedirlles mola a ningún goberno autónomo nin nada. Tiño o Partido Socialista na súa mao. E dille que nós ahora lle pidamos á Xunta de que nos mande o que lle mandaron eles. Home, a ver, sin palabras, nada máis. Gracias. Que nós sí apoiamos as mocións cando van dirixidas ao Estado e lle pedimos que se negocie o tema dos remanentes e do superávit, etc. E seguiremos pedindo, se volve outra vez, e pedimos que se crearan ese fondo na moción anterior tamén do mes pasado, é correcto. Pero vostede á Xunta non lle pode pedir nada. Pero, Cristóbal, non é que eu non lle queira pedir a Xunta, eu pido a Xunta todo do Por un lado, din que lle dan pouco, por outro lado, din que a ver, porque lle dan a Xunta non nos lo dan a nós. A ver, tamén aclarémonos. Eu creo que a Xunta ten que colaborar cos concellos en moitas cuestións, ou non ten competencia ningunhas. O sea que, agora, de repente, a Xunta non pode axudar os concellos en todo o que leva traballado, en todo o que leva feito. Sí. Pois é o que se está pedindo neste aí, caso, que dote un fondo utilizando seguramente parte dese dinheiro que lle dá o Estado para eso. Cristóbal, pero dos 16.000 millóns que lle dá o Estado aos gobernos autónomos, que a Xunta non sei o que lle tocará, pero que lle tocarán 1.600 ou algo así, non sei canto que lle toca. O sea, por que non nos dou a nós eses 300? Ou non 300, 500? A ver, se nos dixeron que nos iban dar 3.000 millóns... Pois presente usted mañá unha moción de que lle dé tamén aos concellos e nos apoyamos, non se preocupe. Pero a Xunta ten que mollarse porque non se mollou absolutamente nada en todo este tema. Nada. Eso é opinable. Pero xa se ve, a ver que iniciativas, onde están? Eso é opinable. Iso é opinable? Non é opinable. Eso é totalmente demostrado. A ver que, salvo as chorradas de medidas que dixen eu aí, esas chorradas, non hai outra noticia da Xunta. Por lo menos eu non a vin. Non o sei. Se hai, pues a ver onde está. Pero bueno, eu que son partidario de que non lle den tanto... Nos apoyamos as mocións que van solicitando ao Estado que se molle, pero aquí a Xunta non se pode solucionar nada, porque igual se nos cabrea. Cristóbal, a mí se ahora mismo esta moción, en vez de decir que a Xunta quere un fondo extraordinario cando o Estado pudo darnos... é que arreglaba con 3.000 millóns. A ver, cal é o problema de darlle a Xunta aos gobernos autónomos 13.000 millóns e 3.000 para os concellos? Non era ningún problema. Non quere diñeiro da Xunta, está claro. Non, eu sí que quero diñeiro da Xunta, pero vostede... Quere que lle dé o Estado, a Xunta non. Vale, está. Eso é a consecuencia. Neste caso do COVID, foi o Estado quen tiña o mando único e eu que podía distribuir os cartos, concho. Non me queira fazer parvo. Neste caso, cal é? Pero vamos a ver, se o goberno do señor Sánchez, en vez de anunciar que lle dá 13.000 millóns ás autonomías, se di que lle dá 10.000 e 6.000 para os concellos, que hubiera pasado? Absolutamente nada. E xa non tiñamos que lle pedir nada á Xunta. Nisto do COVID, a mí se me di que a Xunta dote aos concellos de un servicio, dígolle que sí, por exemplo, dos GES, sin ir máis lexos, que nos dé, que temos medio GES, que nos dé o GES completo. Bueno, con as mascariñas e tal, xa se conforma do que lle días. Non, para nada. Pero os fondos, sí, os fondos dependeron do Estado. É excusado debatir máis o tema, xa está, suficientemente debatido. Pola miña parte. Señor Vilariño, ten a palabra. Activa o micrófono, por favor. Onde vai o operador? Sabes ti? No, esto. Ahora xa está. Ahora está César. Estamos sin técnico. Nada, se a moción alcanza o debate que está alcanzando, nos por ser unha moción
tipo do partido non íbamos falar, pero, a ver, o que non pode, se se evidencia neste pleno, eu se quería falar nun sentido de que, efectivamente, díganme vostedes unha iniciativa que fixera a Xunta no tema do COVID, vamos a ver, máis alá de ter un control férreo e de seguir todos os días utilizando escandalosamente o señor Feijóo a televisión pública galega, non? E claro, e cunha percepción incluso na rúa que motivada por ese uso escandaloso dos recursos públicos para beneficio partidario e que, mire, nos aquí incluso presentamos como negado algunha iniciativa que eu creo que foi aprobada, se non me equivoco, respecto ao que eran solicitarlle axudas a Xunta de Galiza en plena crise respecto, por exemplo, a axudas ao noso comercio, hostalería, ao resto de negocios respecto aos gastos todos derivados, que non son gastos menores para moitísimos negocios no que tiveron que invertir para adecualos aos novos tempos, non? E iso hai moitísimos negocios que lle supuxo unha inversión moi importante e que ao longo dos vindeiros meses já vai incrementar e que nin tan siquiera abriu aí a máis mínima línea de axudas. Díganme vostedes en concreto, díganme vostedes, porque este é un debate que eu ademais teño moito nesta última tempada, que dígame o señor Feijóo que fixo máis alá de poñerse de perfil, utilizar a estrategia de non facer nada, unha bella estrategia xa do señor Rajoy, e aínda ter a cara de utilizar a televisión pública en prime time para o seu beneficio partidario cara unhas eleccións, non? Por lo tanto, iso sí que é importante. Entón, a ver, o papel da Xunta nesta crise, desde logo, é un papel que pasará a historia por non facer absolutamente nada, e o que é dotar de máis recursos, efectivamente. O Estado, eu creo que bueno, non vamos debatir agora o papel que tivo o Goberno do Estado, nin toca, pero o papel da Xunta é máis que evidente que podería dotar de recursos. E unha cousa, porque parece que unha cousa anula a outra, non? E eu creo que tanto o Estado como a Xunta nese sentido teñen que poñer, eu non sei se axudas directas, ou, desde logo, outro tipo de axudas que se beneficien, entendo, o conxunto da poboación, que tamén serían válidas respecto que esta pandemia, non? Moitas gracias. Cada un fala da feira según lle vai nela, verdad, señor Vilariño? Turno para compromiso ahora. Nada, nós non temos nada máis que aportar, xa dixemos que estábamos a favor e, pois, eso, que nada máis. Gracias. Cerra a moción, Cristóbal. Cerro eu? Non, eu xa dixen que xa... Ben, pois, eu manteño que lles comentei de que o Partido Socialista ten na súa mão a distribución. Por certo, aínda pode facer. Eu recomendarei ao señor Abel Caballero que lle diga a Lan Madrid que fanlle bastante caso, todo hai que dicilo, pola conta que lles ten, que lle diga a Lan Madrid que en vez de 16.000 millóns, que lle dé 13.000 e 3.000 para nós. Eu digo yo, xa lle dixen. E el dice 3 non, 5. Díxome 3 non, 5, teñen que nos dar 5. A ver se é certo. Eu conformaríame con que nos deixaran utilizar os remanentes. Eu confirmaríame... Xunta de axudas. No, claro. A ver, pero vamos a ver, Cristóbal. A ver, a Xunta vai salir dentro de 15 días das urnas. Dentro de 15 días sale unha Xunta nova. Se o problema é ese. Non se me adiante, que non quero dicir eso. Vai salir ahora mesmo. Nós imoslle pedir algo donde a Xunta de Galicia tiña 300 millóns para emprego e quitaronlle os que non ten un peso para facer bailar un cego. Podemos pedir, pero o que quero é ser práctico. É dicir, a Xunta non nos vai dar este fondo de 300 millóns porque non nos ten, sencillamente. É porque os que lle tocan dos que lle vai dar o Estado... E o Estado tenos, claro, ten. Home, o Estado tenos porque lle vai dar a Europa 140.000 millóns. Europa vai nos dar 140.000 millóns. Tamén lle vai dar o Estado á comunidade autónoma. Claro, pero a Estado vai dar 16.000 para todas as comunidades autónomas. Entón, aí tocanlle 1.600 ou 1.800 millóns, máis ou menos. Perdón, tocanlle sobre 16.000, creo que nos tocan 1.000 e pico. Pero unha cousa. É a terceira parte, Pero dallos condicionados a fomento de emprego, dallos condicionados a fomento, perdón, a precisamente as empresas que nós estamos quedándonos sin a parte importante da nosa economía, porque con que nos fiemos ao do turismo, pois, oye, non é o mesmo ter 3 pés ou 4 que ter 1 ou 2. Por lo tanto, mire,
o Goberno da Nación ten na súa mão de tratarnos algo ben os concellos. Por certo, iba a ir moito millor tratando ben os concellos que tratando ben as autonomías. Non teña ninguna dúbida, políticamente falando. Eu non teño ninguna dúbida. Pero, Concho, é que non nos solta nada. É dicir, nin nos deixa utilizar o que temos nós de fondos, nin eso. Algo tan sencillo como era un real decreto que anula a regla de gasto. Algo tan sencillo como eso non nos deixan. Hombre, por favor, xa non digo que nos den, que nos deixen utilizar o que temos. Con eso xa arreglaríamos. E con eso faríamos xa polvo cas orellas. Ben, vamos a votalo, señor secretario. Votos a favor da moción. A oposición. Abstencións. Non hai. En contra. O grupo de goberno. Imos ca seguinte moción. Moción do PSDG-PSOE para a mellora da atención sanitaria urxente no noso concello. Ten a palabra... Si esa é a vosa moción, o punto 11. No, o punto 12, perdón. Iba a decir que hai dúas mocións do mismo, bueno, similares, a nosa ya de Paco, que non traías tamén a ambulancia. Que non sei se é ben debatilas conxuntamente que facer dos debates. Queredes tratalas en conxunto? Votalas por separado. A ver, se estades de acordo, tratámolas en conxunto. Se estades de acordo, tratámolas en conxunto e debatímolas en conxunto e votámolas por separado. Se estades de acordo. E se non estades de acordo, non. Estades de acordo en dúas partes. Digo por aforrar tempo. Votando por separado, sí, claro. Ben, pois entón, debatímolas en conxunto e votámolas por separado. Ten a palabra Alba. Vale, pois nada, nós traemos aquí hoxe outra vez esta moción, xa non é a primeira vez nin a segunda, vamos a traer as veces que faga falta, mentre sigamos nesta situación en Lalín. Traémola unha vez máis con espírito constructivo, como lle gusta decir a Rafa, e creo, sinceramente, que vostedes, falo polo que penso, coinciden con nós e tamén cos profesionais da sanidade en que unha sola ambulancia, que é a que temos ahora mesmo, para un radio de 500 km e para 3 concellos non é suficiente. E creo tamén, e penso que unha enfermeira como Eva Montoto, a pesar destes plenos que levamos co tema da ambulancia, creo que lle doi votar en contra de solicitar outra ambulancia para Lalín. Creo, ademais, que votar en contra de solicitar máis recursos sanitarios para o noso pobo é ir en contra das necesidades dos veciños, é posicionarse en contra dos intereses dos nosos veciños e vostedes xa o fixeron varias veces, non unha, senón varias. Dende logo nunca verán a membros do noso partido até poñer os intereses do partido aos dos nosos veciños. E como dixo antes o meu compañeiro, nós votamos varias veces a favor de mocións do seu grupo para pedir ao Goberno Central. Entón, súmense ao carro da cordura, do sentido constructivo e vaiamos da man nunha necesidade que nos afecta a todos. Quero lembrar unha frase que dixo fai, non sei, uns minutos ou unhas horas, o alcalde, que é que están facendo un esforzo grande para cumplir co noso programa electoral. Isto dixo Crespo. Entón, quero lembrarlles que no libro o que nós lle chamamos o libro da infamia, non sei se será a primeira ou a segunda medida, era traer unha ambulancia medicalizada para Lalín. Entonces, fagan o que teñan que facer, pero intenten, polo menos, cumprir o programa electoral. Gustaríame que me respostaran a pregunta de onde está a ambulancia que en outubro Feijóo e o alcalde dixeron que viña para Lalín, porque nós non sabemos onde está. En definitiva, queremos dicir que non se pode padecer ningún segundo máis este déficit de ambulancias, que non podemos seguir xogando a ruleta rusa porque hoxe pode nos tocar a nós ou a calquera dos nosos veciños. Non podemos seguir tendo medo a necesitar unha ambulancia e que esta chegue tarde e non podemos seguir vendo como día tras día veñen ambulancias do Carballiño, veñen ambulancias da Estrada ou veñen ambulancias de Chantada porque as nosas están saturadas. E se antes a situación era dramática, pois empeorouse coa crise do coronavirus. Temos que ter en conta que se hai un caso sospeitoso, entre que o persoal se prepara ou vai a buscar a casa ou traslada a Santiago, desinfecta a ambulancia, regresa a Lalín, o tempo no que esa ambulancia queda, por decirlo así, inoperativa,
pois é moi grande. E neste tempo que queda inoperativa, la LIM permanece sin ambulancia. E nese tempo que estamos sin ambulancia, pois poden pasar cousas. Esperemos que non pasen máis, pero poden pasar. Por iso, solicitamos o máximo e o mellor para a LIM, que é unha ambulancia medicalizada. Pero como sabemos que isto se pode demorar, exiximos que, mentre non estea a ambulancia medicalizada, se cubra este déficit pois, con outra ambulancia de soporte vital. Presumían de ser os mellores xestores, e esperemos que o demostren, porque isto xa yo pedín, creo que non sei se nun, 2 ou en 3 plenos que veo este tema aquí, volvo a pedir outra vez. Ante a extrema necesidade de buscar unha solución, decidimos engadir nesta moción outro punto. E pedimos que no caso de que a Xunta siga facendo oídos xordos como vimos hasta agora, pois que sexa o Concello quen xestione ou que busque unha solución. Sabemos que non vai a ser sinxelo, non o duvidamos, pero vamoslle a dar un dato moi esclarecedor, porque vostedes gastaron este primeiro ano sen soldo, poderíanse haber comprado varias ambulancias e equipamentos. Moitas gracias. Turno para o BNG. Ben, para nós esta é unha reivindicación que facemos desde fai tempo e exclusivamente situada nunha ambulancia medicalizada. Eu por iso digo que quero que se voten separadas, porque nós, respecto do Partido Socialista, no da ambulancia, no primeiro punto, bueno, pois valelles, en vez de ambulancia medicalizada, que sexa unha de soporte vital básico, a nós non. E no segundo, o que máis problemas nos llevemos é que nós non vemos en absoluto que unha entidade local, un concello, poda, nalgo que é nunha competencia tan impropia, e eu creo que tan desixable que siga sendo da Xunta pola coordinación que iso require e os medios, non? Pois nós sí que non vemos que un concello teña que ter unha ambulancia a nivel local, porque ademais sabemos realmente pouco factible polo tema incluso da contratación de persoal, formación, etc. En todo caso, nos entendemos que o que hai que fortalecer é o servizo público de transporte terrestre sanitario e que vostedes, utilizan a sanidade como un negocio, é algo que destaca no seu goberno, que sempre, ademais, admito, teñen capacidade de sorprendernos, non? Eu non me canso de dicir isto, porque cando pensamos que os ataques xa non teñen máis capacidade, vemos que non é certo, non? E como vimos, que falaremos despois, nesta semana, fan propostas aínda que afondan máis nunha precariedade e nuns recortes respecto ao que é o noso sistema de transporte terrestre sanitario, non? Ben, a vostedes non lles valeu, xa non só, como dicía a compañeira Alba, non lles valeu, que falecer alguén para cambiar a posición. A vostedes non lle valeu que no seu programa abanderaran o da ambulancia medicalizada. Non lles valeu. Esa é a importancia que vostedes lle dan ao programa de vostedes das eleccións municipais de fai un ano. A vostedes lle importa absolutamente nada ser o único grupo local do Partido Popular desta comarca que votan sistemáticamente en contra de que os nosos veciños teñan unha ambulancia medicalizada. Os únicos de toda a nosa comarca. Vostedes son campeóns en defender, evidentemente, os intereses do Partido Popular a nivel galego e non o dos veciños de Lalín que nos o votaron. Vostedes non teñen tampouco ningún tipo de problema en facer propostas, en seguir recortando ou en seguir privatizando a nosa sanidade co que iso implica. A ninguén se nos escapa, porque ainda vin hoxe na prensa que se presume de que se vai ter a mellor maquinaria, non? Alguén daqui de verdade sigue pensando a día de hoxe que unha empresa privada se dedica a isto da sanidade sin primar o negocio. Pero alguén dos que estamos aquí de verdade pensa que alguén vai estar mellor atendido nunha empresa privada que nunha sanidade pública.
Pero é que de verdade vamos situar o debate aí. Ou vostedes, e falo xa en termos persoais, cando tiveron necesidade, a onde recurriron? Precisamente a pública, verdade, porque dá máis garantías sin discusión. E iso que o BNG defende. E, desde logo, non ir no sentido contrario co que vostedes defenden. E nós non pedimos o que vostedes cambiaron nos últimos meses como querendo decir, bueno, que é inviable, non? Incluso asumido por algúns outros, non? No sentido de pedir unha ambulancia medicalizada. Nós non pedimos ni máis ni menos co que teñen noutras comarcas deste país. Ni máis ni menos. Nós non queremos ser máis que ninguén, pero tampouco menos, tampouco menos. E vímolo como no concurso do ano pasado, concellos como Monforte ou como Salnés viron mellorados e precisamente contan desde finais de ano, do ano anterior obviamente, cunha ambulancia medicalizada. E claro, eu digo, e vostedes como goberno iso lles resulta indiferente. E ademais como unha única dirección, non? Que vimos que despois de ter pelexado e ser moi reivindicativo respecto a esta demanda. E precisamente nesa é a liña na que nos entendemos e como BNG estamos obviamente reivindicando unha ambulancia medicalizada en termos institucionais e en termos sociais e onde vostedes institucionalmente no Concello sistemáticamente votan en contra, imagínense, e a nivel da Xunta de Galiza sistemáticamente votan en contra das propostas que o BNG ali realiza. O que se refiren, e que Alba preguntaba desa ambulancia, Fijó non falou así porque así, falou a raíz dunha interpelación da voceira nacional do BNG, Ana Pontón, onde pedía unha ambulancia medicalizada para o noso Concello e a contestación indigna dun presidente da Xunta foi mentir dicindo que Lalín iba a contar cunha nova ambulancia. En menos de 6 horas descubriuse que era unha auténtica mentira, porque o único que veu para aquí foi un vehículo de apoio, que vostede, precisamente, señora concelleira, defendeu aquí como a gran solución e que iba a quitar todos os problemas que tiñan os veciños e veciñas do noso Concello, e así consta en acta, e vemos que do que usted explicou a realidade non se parecen en nada, non? E, sobre todo, un vehículo de apoio que nos, desde o principio, dixemos que non era solución a nada, porque nin claro, o non ter o persoal, o non ter os medios, pois o que podía facer é transporte, non? Pero pouco máis, podía facer transporte de persoas, salvando e respetando obviamente os traballadores, ou podía facer transporte de outro tipo, porque desde logo a dotación é similar. Pero es que vimos que no mes de abril, e así o denunciou o BNG, Lalín quedou sin este vehículo de apoio. E resulta que vemos como se negou aquela denuncia do BNG dicindo que non era certo, e eu permitídeme que o traballador que facía ese traballo ler unha publicación que el fixo e que dicía así, para ver como vostedes as gastan. Decía en español: hoy es el último día de la ambulancia de apoyo de Lalín, la furgoneta del pan, como la quieran llamar cada uno. Llevo 3 meses trabajando en esta unidad, haciendo también sustituciones en la unidad del 061 con base en Lalín. Lamentablemente se acaba el contrato y cuando cierre base la ambulancia de apoyo dejará de estar operativa de la manera que lo hacía hasta ahora. Me quedo con el recuerdo de unos compañeros fantásticos, cariño de gente de Lalín y con mucha gente con la que he compartido buenos momentos. Me quedo también con el apoyo de la empresa que apostó por mí en todo momento. Me quedo con esta experiencia. Lamentablemente, para la gente del Deza, a partir de entonces estaréis máis desprotegidos, ya que perdéis la ambulancia de apoyo. Perdéis también un técnico en emergencias sanitarias. Una lástima. Ojalá máis adelante podamos decir que adiós, que non foi un adiós e un hasta luego. Isto o di un profesional, cando nós precisamente denunciamos que se recortaba. A raíz desa denuncia do BNG, votamos varias semanas sin que esa ambulancia fixera, ou ese vehículo de apoio fixera, se movera, sin que se movera do seu sitio,
E últimamente retomouse, e por certo, vindo nalgúna saída, estando parada esa ambulancia para algunha urxencia e viña desde Chantada unha a facer as súas labores, precisamente porque sabemos onde é a empresa, vale? Que se lle adxudicou este servizo. Imaginádevos, tiñamos ante as urxencias ambulancia en Lalín sin persoal, aparcada, parada, e viña de Chantada, co que eso significan perdas de tempo. Ben, isto é a realidade. E nas últimas semanas, como hai as eleccións o vindeiro día 12, pois se retoma outra vez este vínculo de apoio, incumplindo, desde logo, e obviamente na segunda intervención o vou concretar, os termos da adxudicación, porque incumple as horas que ten acordado para traballar. Fai moitísimas menos das que se lle adxudicou. E vostedes non teñen, a máis, ningún problema. Es que, claro, vostedes parece que teñen un problema serio cos traballadores do 061, porque, claro, se lles encha a boca, pero tamén eu quero que un aportado. Os técnicos de ambulancias exixen tese e protección adecuada. Vimos como en plena pandemia os deixaron totalmente tirados sin a máis mínima protección. Ou vimos tamén como últimamente ou esta semana se fai unha proposta totalmente indefendible respecto a que se lles quite as súas funcións e pasen os taxistas a facer as súas labores. Bueno, nos que en ningún momento situamos isto nunha confrontación co colectivo do taxi, o que, hombre, eu quero escoitar hoxe aquí a este goberno defender que prefiren que xente que precisa atención de profesionais non a vai ter e a vai ter doutro tipo o seu transporte, non? Argumentando, como xa escoitei estes días, que claro, que tardan moito. O problema é que hai poucas ambulancias e que tardan moito en facer o servicio, en traer a xente, non? Oiga, mire vostedes, pero es que non empeoren a situación, defendan o que nos estamos pedindo, que se reforce o sistema de transporte e que desde logo non o privaticemos e o precaricemos aínda máis do que nunca pensábamos que podía chegar. Por certo, tendo moi cabreados o persoal, faltaría máis, do gremio, porque suporía a proposta de vostedes a perda de moitísimos postos de traballo. E máis alá dun conflito laboral destas persoas que eu creo que merecerían o máximo respeto e apoio despois de toda esta pandemia do traballo que fixeron e nas condicións que o fixeron, vostedes fan esta proposta sin ningún tipo de rubor. Porque ademais eu lembrarlle unha cuestión que ademais vostede a coñece de sobra, por iso me interesa tamén coñecer a súa opinión neste tema, non? Que a titulación dos traballadores da ambulancia ben regulada, non? En 2 reales decretos, trátase de base de ciclo medio de transporte en emerxencia sanitaria de 2 anos de duración, o que se lle suma a formación continua posterior, vale? E isto que queren vostedes negarlle a alguén que cando saia de facer hemodiálise e precisa atención, vostedes lle están negando esta atención? Ou como unha cantidade importante dos que van despois de estar 3 ou 4 horas a tratamento requiren de atención, ou moitos, como vostedes saben, requiren de ir ao chus, tamén llevan negar esta atención? Ou van decir, como escoitei a un, que, home, non sabemos chamar o 061? Home, claro, pois que eu precisamente non quero verme na situación que nos vemos, de indefensión total. E quero, e por iso creo, e espero que vostedes rectifiquen que a atención sanitaria ten que ser impartida por profesionais, porque polo mesmo supoño que vostede, que é enfermeira, pois podíamos contratar a unha persoa oral para facer o seu traballo. Claro, supoño que sería unha barbaridade, verdade, propoñer algo así. Pois neste caso entendemos que vostedes, unha vez máis, siguen dañando a línea de flotación do que é a sanidade pública con isto, non? Polo tanto, mire, nos estamos confiados, tamén yo digo, non? Quisemos rematar, sabemos que, esta noite, hoxe o primeiro día dunha campaña electoral, e traer esta moción aquí foi, como algo simbólico do que entendíamos que a Xunta de Galiza do Partido Popular negou sistemáticamente a
a este Concello, non o BNG, sino os veciños. Como sistemáticamente o seu candidato, no Parlamento vimos o papel que fixo, non? Que tamén de votar sistemáticamente e apoiar e formar parte dun goberno que nos negou e nos mentiu sistemáticamente cunha mellora tan fundamental como esta para os nosos veciños. E vostedes, facendo gala tamén dunha despreocupación absoluta e condenándonos. E eu, mire, tamén yo digo, eu estou confiado, o día 12 pasará o que pasará, eu estou confiado que o día 12 haxa un cambio e que ese cambio é a mellor oportunidade, se a xente así o quere, para que teñamos unha ambulancia medicalizada no noso Concello, non? Eu confío neso. Insisto, os resultados electorais non dependen de min, pero eu confío que o 12 de xullo propicie precisamente que o novo goberno nos permita dotarnos deste medio tan necesario, non? Pero precisamente queríamos rematar para evidenciar cal foi o papel do seu goberno e do goberno de vostedes respecto a negarlle aos nosos veciños esta mellora. Moitas gracias. Turno para Compromiso. Vou a ser máis breve. É un debate que non acabo de entender a atitude do Partido Popular de Lalín, sinceramente. Eu creo que o fácil, incluso políticamente para eles, era apoiar esta cuestión. Xa a Xunta de Galicia faría no seu momento cando fose posible. E claro, poñerse en contra dun interese evidente dos veciños di pouco dun goberno, non? E a min sorpréndeme moito esta atitude do Partido Popular. A min hai xente pola rúa que me pregunta por esta cuestión, porque ven que uns falan de ambulancia medicalizada, outros falan de outro tipo de vehículo, hai xente que non ten claro aínda exactamente o que se pide, aínda que eu creo que tanto PSOE como BNG describiron perfectísimamente o que se está reclamando, cuestión que Compromiso, como non podía ser de outro xeito, apoia, non? Eu fago preguntas básicas, porque sei que nos está escoitando moita xente na casa, e trasládollas ao goberno, non? Esta potencial dotación salvaría vidas ou non salvaría vidas? Eu creo que a resposta é evidente, non? Hai concellos similares a Lalín que a teñan? A resposta tamén é evidente. Beneficiaría a toda a comarca? A resposta é evidente. Estarían os nosos veciños mellor atendidos? A resposta é evidente. É unha prioridade de sanidade pública para o PP? A resposta é que o dubido bastante. Claro, un goberno disposto agora tiveron que pedir perdón incluso a dar bonos para comidas e viaxes a profesionais sanitarios, non? Por certo, que lle caeron as culpas a Román Rodríguez, que eu estou convencido que non ten ningunha culpa diso, non? E agora na campaña electoral, despois de estar gobernando esta bendita terra durante décadas, están falando de estabilidade no empreo dos traballadores do Sergas. Como se isto viñese dun universo paralelo no que eles non teñen absolutamente nada que ver, e agora en campaña electoral lembranse da necesidade de estabilidade do emprego dos traballadores do Sergas. Pois eu creo que o resultante desta ecuación é moi evidente, non? Si xe ambulancia e Y é necesidade, o resultante ten que ser tranquilidade para veciñas e veciños. E nos apoiamos tanto a moción do PSDG, na que temos que decir que consideramos tamén que é complicado por unha cuestión competencial que o Concello poida asumir determinado tipo de cuestións, ainda que nos gustaría, e por iso no máis estricto espírito de colaboración como sempre co PSDG imos votar a favor, e suscribimos absolutamente a moción do BNG porque a compartimos no espírito, no fondo e tamén na forma. Nada máis. Turno para Alba. Perdón. Turno para o Partido Popular. Ten a palabra Eva, concelleira de Sanidade. No. Tampouco quero acercar moito que o falo algo, logo dices que vai ver.
Vale, agora creo que mellor, non? Sí. Bueno, pois nada, como xa vos dixen nas comisións informativas, penso que é un tema suficientemente debatido e creo que quedan claras as posturas de todos. Dixámolo durante moito tempo e mantémolo que a nosa intención é seguir loitando por conseguir os mellores o mellor en sanidade como en todo o demais para os nosos veciños e para nós mesmos, que non deixamos de ser os veciños máis, que dependemos deste tipo de servicios como a todo o resto dos mortais. E eu creo que deixamos sempre moi claro a nosa postura e o que pasa que, bueno, eu entendo que é fácil de terxiversar e que vos interesa máis levar o debate a outras cuestións. Nos, para contestarle un pouco a Alba, decir que en todo momento dixemos que vamos a seguir loitando por unha ambulancia medicalizada, que repito por enésima vez que non estamos votando en contra deso, sino que estamos votando en contra da utilización política que se está facendo desto, que sempre votamos a favor e incluso metimos como transaccional cando isto se falaba pois en eses termos de espírito constructivo, e que cando isto pasou a unha seguinte fase que foi a utilización política decidimos que non íamos a formar parte deso, e iso non significa que non sigamos loitando polo mesmo e que vayamos a seguir facendo hoxe e sempre. Por outra parte, non quería entrar moito a debate directamente porque sei que ao final vades a terxiversalo porque entendo que é o máis fácil, pero si dicir 4 cousiñas. Unha delas é que introduce o Partido Socialista a opción de ternos unha ambulancia, unha RTSU, o sea, unha convencional de soporte vital básico e fan referencia a que houve no seu momento. Para a súa información, por se non están, e para todos os grupos, se non están suficientemente informados, agora mesmo nas condicións actuais non podería ser, entre outras cousas porque o persoal que temos contratado en Emerxencias Lalín non dispón da titulación necesaria para facelo. Non é menos certo que considero que temos uns grandes profesionales en este equipo e que incluso poderían chegar a facer a formación que fixese a falta e creo que algún deles incluso estaría disposto a facelo si no caso de que se puidase ter esta opción. Con isto queremos decir que xa se baraxou esta opción, que xa se estiveron vendo vías de financiamento, que xa se estiveron vendo moitas cousas e o principal hándicap que temos ademais da formación agora mesmo é que nós contamos con un medio GES, por así decirlo. É dicir, nós solamente temos 6 personas do GES, a maiores da que temos de protección civil, pero non é suficiente como en outros sitios nos que teñen os 12, que ao final teñen máis opcións de levála a cabo. É un servicio que nas condicións que temos actuales non se poderían facer e iso non quita que vayamos a intentar conseguilo, xa o dixen sempre, dun xeito ou doutro estamos traballando para mellorar a calidade sanitaria e o transporte sanitario en Lalín, aínda que mantéñome, seguiremos loitando por unha ambulancia medicalizada que é o noso, bueno, pues o que nós queremos, non? Decir que me interesa especialmente que vos meterades no tema de Emerxencias Lalín, porque os 3 grupos que estades agora mesmo na oposición estivestedes recientemente gobernando e é unha alternativa que nin vos plantexástedes e é unha alternativa que o señor Nicolás González Casares, que supoño que apuntaría agora aportaría a esta moción unha parte importante, en ningún momento plantexou. E lexos de pôr en valor a xente que temos en Emerxencias Lalín, eu cando cheguei aquí encontreime con un convenio sin asinar, que había que asinar en xaneiro, e que é ben certo que deu traballo facelo, pero había que dedicarlle ese tempo e que non se fixo no goberno anterior, que pasou o mesmo co convenio anterior que se firmou tarde, que en cousas tan básicas como o mantemento dos ERAs, que son os equipos de respiración para cando teñen que ir a un incendio, incluso por parte deles se falou e se reclamou porque non estaban nas condicións adecuadas cando tuveron que ir a algún incendio. E como isto, poderíamos dicir moitas outras cousas e algunhas sangrantes. Eu sei, xa vos digo, non quero que se malinterprete, en este Concello somos poucos e a veces tírase de todo, un pouco de todos os servicios para cubrir aqueles sitios nos que se necesita cubrir, facémolo todos e eu creo que non nos queda outra alternativa moitas veces, pero ben é certo que valorar pouco un servicio de emerxencias queda totalmente claro
cando eres capaz de sacar a todo o personal dun servicio de emerxencias durante un mes para abrir o parking no momento que se había dito en Nadal. Entón, cando vostedes eliminan o servicio de emerxencias Lalín durante un mes para poder abrir o parking e moven a todo ese persoal para ali, deixa moi claro o que vostedes pensan de emerxencias da Lalín e o fácil que é falar do que lle piden aos demais e do mal que fixeron vostedes en todo este tema durante os 4 anos que gobernaron. Vostedes puderon plantarse esta situación e non fixeron. Vostedes puderon solicitar, como estamos solicitando nós, que nos deixen ter 6 persoas máis para os GES, para así aumentar o servicio e poder incluso, ao mellor, fazer outras cousas. E vostedes puderon fazer moitas cousas con este persoal e non o valoraron en ningún momento e, como digo, todos facemos en algún momento mover de servicios porque ao final é un concello no que nos fai moita falta o personal. Pero sacar a todo o persoal de emerxencias Lalín e durante un mes que non exista este servizo para cubrir o parking, eso deixa moi entredito o que vostedes defenden agora, que é moito máis fácil falar que despois facer e obrar. Entón, por parte deso, decir que vamos a intentar, como xa dixen, estamos intentando, xa se barexou esa opción, estamos mirando cal sería a viabilidade. Mesmo se estudiou un convenio, o sea, se lle comentou un convenio o 061, non renunciando ao que temos claro que queremos, sino incluso como un aporte a maiores, que creo que podría ser viable, e todo iso estamos estudiando, foi algo no que xa se traballou, tuvemos varias reunións, incluso con algunha outra entidade por a ver se había esa opción, pero non, aí sí que había máis dificultades. Polo cal, o que lle digo, e lle dixen durante moito tempo, unha cousa é o que se diga neste pleno e o que vostedes queran terxiversar fora, e outra moi diferente é o traballo real que se este facendo para mellorar o transporte sanitario en Lalín, que moitas veces tarda máis do que nos gustaría e non se pode decir estou facendo ou xa fixen, pero a realidade é que este goberno está traballando e está negociando para poder conseguir as melloras as máximas posibles en sanidade, como se está vendo e como se está demostrando. Como xa dixen, tampouco quería entrar en moito máis debate, simplemente cerrar 2 temas que eu creo que en algún momento están ustedes utilizando e están levando a confusión. Concellos como o noso non dispoñen de ambulancia medicalizada, excepto aqueles nos que hai un hospital comarcal e que se puso para facer os traslados interhospitalarios, e tamén creo recordar que hai unha en Lugo, pero é porque precisamente se cumplen os ratios aos que nós todavía non chegamos, aínda que seguiremos loitando para que eso se modifique e que eso non é así, como vostedes queren vender. Por outra parte, sorpréndeme, señor Paco Vilariño, e sinto, non é con ninguna mala intención para ningún traballador, ni moito menos, porque de feito non coñezo a esa persoa que escribeu eso, nin nada, pero sí que é certo que me sorprende que pasen vostedes de decir que hai unha persoa conducindo a ambulancia de apoio que non ten formación, a que pasen a decir que é un profesional e que el mesmo recoñece que traballa nun coche do pan. Home, non sei, a mí sorpréndeme que ao final utilizamos as cousas como queremos. É dicir, unha persona que primeiro se di que non ten formación, logo agora é un profesional que el mismo di que conduce un vehículo para repartir pan. Home, eu creo que aí deixas claras como están ustedes utilizando todo este tema e como buscan a mínima para poder darlle bombo ao que vostedes queren vender. Por outra parte, non me sorprende, señor Paco Vilariño, que me fale de privatizar falándome das ambulancias como se non fosen empresas privadas. Ou é que vostede que as empresas privadas das ambulancias, ou cas daqui concretamente, que non sei, que non estou insinuando nada, pero defende as máis que outro tipo de empresas privadas. Non sei se é máis defendible, indistintamente, que non me vou meter no tema da formación, nin no tema do transporte a hemodiálise, que xa se dixo que non vai ser ni siquiera unha decisión deste goberno, nin moito menos, sino que é unha decisión de sanidade. Pero o que está claro é que vostede está defendendo a unha empresa privada como é a das ambulancias, cando logo está por outra parte dicindo que non quere falar de empresas privadas, o sea, de privatizar, nin defender outro tipo de servizos, cousa que non entendo. Decirlles, por outra parte, porque abreu a espita de que estuveron indefensos, por así decirlo, durante a pandemia do COVID. E eu quero lle transmitir dende aquí, porque a verdad que
hei de decir que non tuve reunións con eles e que eles tampouco me solicitaron, pero hei de decir que como moitos outros servizos que hai en Lalín, que sí, durante a pandemia, se dirixiron ao Concello de Lalín para decirnos se lle podíamos botar unha man no tema de material, porque que non o conseguían e que non o tiñan. Hei de decir que desde este Concello se facilitou do que se tiña e do que nos deron da Xunta a todas aquelas entidades que o necesitaron e que tiñan, obviamente, que ver co noso Concello, é dicir, non empresas privadas, a todo o mundo se lles botou unha man e eles faltou a primeira vez que se dirixiran ao Concello para decirnos se había opción de que lle botásemos unha man, como fixemos con todos os demais colectivos e que creo que, ademais, eles eran coñecedores. Desde aquí, dicirlle que eu estou totalmente disponible para falar con eles do que necesiten e de que expoñan as súas preocupacións, que probablemente moitas delas sexan compartidas comigo como personal que son sanitario, como con este goberno, porque ao final a nosa idea creo que a de todos, é a de mellorar o transporte sanitario e a sanidade en Lalín, pero que non vamos a seguir permitindo é que vostedes utilicen continuamente isto para atacar e embarrar todas aquelas melloras sanitarias que hai. Entón, eu entendo que a vostedes lles interesa agora dicir que a hemodiálise en Lalín é unha chorrada ou que é algo negativo, cando a realidade é que nos encontramos con moitos veciños de Lalín que van a ver incrementada a súa calidade de vida un montón. Entonces, eu creo que realmente, señor Paco Vilariño, vaime vostede a perdoar, pero o único que para que utiliza vostede a sanidade é para embarrar e para buscar rédito político, porque a realidade é que non foi capaz de recoñecer nin unha sola vez os beneficios e as melloras sanitarias que se están producindo en Lalín nos últimos anos, nos últimos 2 anos, realmente. E cando aquí contamos cunha unidade de hospitalización a domicilio que non había e pola que se loitou, cando vostedes non fixeron nada, cando aquí vamos a ter hemodiálise e vostedes se riron de min cando na prensa dixen naquela primeira reunión que vira ao conselleiro con unha boa iniciativa, o sea, con unha boa aceptación e con idea de realmente levar a cabo o de poñer hemodiálise en Lalín, vostedes rironse de min e a demostración está hoxe. É certo, en política as cousas son moi lentas e tiveron que pasar 3 anos para que eu pudera chegardes aquí e dicirlle isto é unha realidade, pero algúns, a diferencia de outros, conformámonos cando imos para casa sabendo que toda esa xente a que tratamos no hospital e sabemos polo que pasan, que toda esa xente vai a ter unha calidade de vida gracias ao que se fixo. E isto demostra que vale máis facer que falar. E a vostedes queda claro que lle gusta moito máis falar e se lle dá moito mellor que a nós. E reconozcollo, son políticamente falando inmensamente mellores. Son capaces de facer demagoxia e de embarrar aquelas cousas que eu como sanitaria nunca sería capaz de facer. Ole, por vos como políticos, eu sinto dicilo, a día de hoxe, e quero seguir sendo así, son máis sanitaria que política. Moitas gracias, Eva. Turno para Alba. Ben, eu pensei que cambiáramos de moción, porque eu pensei que estábamos falando de ambulancia e non de emerxencia en Lalín, pero bueno. Nos traemos aquí esta moción e pedimos ao goberno actual. Si temos que falar con Nicolás González Casares, pois el creo que non está nin aquí, nin no goberno, nin na oposición. E din que vostedes traballan para conseguir a ambulancia. Nós tamén traballamos. Nós traballamos dentro do sitio que temos, obviamente. Nós estamos na oposición e dentro da oposición facemos o posible. Nós trouxemos en xullo unha moción de ambulancia. Trouxémola en outubro levouse ao Parlamento Galego por parte do PSOE. En outubro tamén foi cando Feijóo anunciou outra ambulancia, ao igual que con o noso alcalde, que non veu, daquela maneira. En xaneiro volveu vir esta moción, estamos en xuño de 2020 e volvémola a traer. Entón, nós tamén traballamos, nós traémola, nós pedimos, obviamente nós dentro do sitio que temos. Pero así... Eu non. Eu non. Eva, non te la palabra. Eu non. Continúa, Alba, por favor. Dito eso, nada, nós traballamos dentro do sitio que temos e que queda claro, e sobre todo neste eido. O tema da ambulancia xestionada por emerxencias non o poñemos como unha solución.
nin definitiva, o sea, non é unha solución definitiva. Para nós sería algo temporal para buscar unha solución mentre a Xunta non lle dá unha solución. É indudable que é a Xunta quen ten que poñer a ambulancia medicalizada e é indudable que é quen ten competencias para facelo. Pero se eles non fan nada, pois nós teremos que facer algo, buscar outra solución na mentres fagan algo. Dende logo estou convencida de que se o 12 de xullo temos cambio na Xunta, e como ben di Paco, é algo que decidirá a xente e que decidirá nas urnas, que isto se solucionará. Pero, bueno, verémoslo para entón. E despois non entendo, e isto non son capaz de chegar a entendelo, non entendo o de estar a favor pero votar en contra. Eu xa dixen ao principio da moción, cando empecé a falar, nos vimos con espírito constructivo. Creo que podemos falar, as cousas podense falar, pero o de decir que están a favor, pero votar en contra, que é para darnos a nós na cabeza, ou para facer algo, pero non dicir que o fan, ou é algo que non son capaz de entender. En definitiva, seguiremoslo pedímolo, volvémoslo a pedir e seguiremoslo pedindo mentre sexa necesario e mentre non se solucione este tema. Moitas gracias. Señor Vilariño. Sí, mire, eu o que non vou facer é actuar de psicólogo para vostede, para que vostede teña a mente tranquila e que poda dormir tranquila despois de votar unha e outra vez en contra de que os nosos veciños teñan unha ambulancia medicalizada. A mí me parece moi ben ese papel de víctima que intenta vostede decir cunha afirmación nauseabunda como é eu son máis sanitaria que política. Que lle digan aos sanitarios, que lle digan vostede que sanitaria é que vota sistemáticamente en contra aquí, en repetidas ocasións, o seu partido en Santiago, para que mellore a atención aos nosos veciños. Vostede que sanitariamente é. E ademais é curioso, non? La derecha, claro, diferencia el tema sanitario del político. Pero, e di, non, é que vostedes están facendo política con isto. Non, pero mire vostede, e vostede aquí a que está. Porque precisamente a única solución que ten isto é unha solución política. De que os políticos que son quen teñen a capacidade de decidilo adoten a posición política de non negarnos e dotarnos aos nosos veciños desta mellora sanitaria. Claro, con moita honra facemos política. O que é unha deshonra, claro, o que é unha deshonra é que unha sanitaria vote en contra destes ataques á sanidade. Claro, e o que xa me preocupa máis son dúas cuestións da súa intervención. A primeira, que eu, de verdade, é algo que me deixou alucinado, que se faga unha brincadeira, pero estou convencido que por ignorancia, que é o que máis me preocupa, o gallá fora por estrategia política, respecto ás miñas palabras do traballador do vehículo de apoio. Por qué? Porque nós denunciamos que o traballador non tiña formación, un traballador que, por certo, vostedes o coñecen de sobra e foi un gran colaborador de vostedes ao longo dos últimos 4 anos, e que a raíz da nosa denuncia deixou de traballar nesa ambulancia. Vostedes tiñan un vehículo de apoio con un traballador que non tiña titulación necesaria. Como que vostedes? Sí. Como que vostedes? E logo de quen depende? Do 061, do Partido Popular. E nós somos vostedes? De quen depende? Sí, claro. E vostedes, de campeóns, vostede agora me tenta facer esta brincadeira. Pois nin coñecemento vostede tiña diso. E o segundo traballador, que é o que se incorpora a este vehículo a raíz da nosa denuncia, é o que sí que tiña a formación necesaria, requerida, porque nós o denunciamos e así o exiximos. Por lo tanto, discúlpese de algo moi noxento que vostede neste pleno acaba de facer. Moi noxento. E vostede non lle trouxo a máis mínima, e que, mire, intentou utilizar as miñas palabras neste tema, cando precisamente si cambiaron o traballador, foi pola nosa denuncia, e segundo, vostedes miraron para outro lado cando había un traballador exercendo as súas funcións sin a formación requerida. Ese era o vehículo de apoio que vostede neste pleno vendía que nos iba a sacar de todos os problemas. E xa vexo que non fai mención as semanas todas que estivo parada. Xa vexo que tampouco fai mención a que ese vehículo de apoio, que por certo non é ninguna millora. Neste Concello houve anos que tivemos 3 vehículos, incluso ao mesmo tempo funcionando vehículos de apoio. Por eso la lín en plena pandemia
A día de hoxe nos atopamos históricamente con menos recursos que nunca. Esa xestión de vostedes, esa xestión de alguén que se sinte máis sanitaria que política. E eu, efectivamente, a vostede, non vou ser tan cruel como fixo vostede, non lle vou achacar, para ser xustos, os problemas nesta materia, pero si lle vou achacar o sucio que intentou xogar e que, desde logo, non defenda o que ten que defender. Eso claro que lle vou facer. E mire, falou de emerxencias, Lalín, eu non sei moi ben o que se refería. Supoño que unha reunión que vostede se refería de fai 3 anos era cando o conselleiro de Sanidade non recibía o goberno legítimamente que había neste Concello e sí que recibía a unha concelleira como vostede da oposición. Supoño que se refería fai 3 anos ese papel que vostede presumiu aquí que xogou. Era ese, non? Porque nós nos atopamos sistemáticamente con esa negativa. Ou quen asinou tamén... Bueno, claro, es que parece que aquí quen asinou o convenio tamén do CIS. En definitiva, dígame vostede, era esa reunión a que vostede foi como concelleira do Partido Popular? E o goberno do Partido Popular facendo alarde do máis absoluto sectarismo non recibía un goberno? E eu, claro, que tamén son unha persoa de partido, a mí non me interesa, non me doi prendas, hombre, nós sabemos que cando iso pasa é que da localidade lle din que bloqueen absolutamente todo como fixeron que tivera que vir Pagalín. E eu aí sí que non teño esa forma de funcionar que vostedes teñen. Mire, nos pedimos, por iso digo que a súa intervención foi bastante triste, nos pedimos sistemáticamente que o persoal das ambulancias ten que ser público. Si mirar a prensa de vez en cando, sabería só iso. Sabería só iso. Ainda o dixemos esta semana, por iso digo que non ten que remontarse a hemeroteca fai moito tempo. Pero claro, eu supoño que o persoal das ambulancias, un persoal formado, eu supoño que vostede, que non se pronunciou, home, que fixe tamén outra brincadeira, é persoal dunha empresa privada, ustedes defenden a empresa privada, nos que defendemos é primeiro que ese persoal ten que ser público, segundo, que ese persoal está formado. Claro, supoño que o persoal das ambulancias que escoita vostede estará alucinado e non lle bota culpa, ainda por riba, dicir, non me pediron unha reunión. Estiveron vendidos na pandemia porque non se lle suministraba o material, non porque non chamaron a concelleira que lle gusta que máis sanitaria que política. Claro, supoño que os concellos non terán que suministrar, verdade, iso? Digo eu, pero igual vostede no seu concepto. E claro, e xa que se agarre a excusa de que, non, estamos mirando, ora, algo que sacou hoxe, non? A raíz do segundo punto que pido o PSOE, de ter a nivel local un vehículo, unha ambulancia, non sei exactamente como sería. E que diga, non, estamos traballando nesa línea, pero estamos de coña, de verdad. Pero mire, é como no anterior, traballe na línea de ir á solución, non traballe na línea de non facer nada e o pouco que fan é ir para atrás ou de parcheo. Eu supoño que unha sanitaria, que é máis sanitaria que política, terá que ir, desde logo, por cuestións de máximos. E mire, tamén vostede dixo, porque que de verdade é terrible, cando di, non, nós este tema imos seguir defendendo, este tema para nós imos seguir traballando nel, pero claro, estamos en contra, porque claro, como se fai política con el, dígame vostede, logo vostede, en condición de que fala nesas conversas que di co conselleiro este, que é o conselleiro máis incapaz da historia, dígame, en condición de que de sanitaria, usted vai así a xunto del e lle di, mire, eu son Eva, son sanitaria, non son política. O de concelleira do PP, que somos compañeros de partido, omitímolo, verdade? Pero eu son así guai, porque son sanitaria. E como son tan guai, pois mira, xa dixen no pleno, fai uns meses, que eu non me iba a enfrontar a vostede, porque claro, se non se enfada. E que a mí me gustan as negociacións tranquilas, pero eu non son política, que eu son sanitaria, señor conselleiro. Entón, a ver se nos dá traído algo, señor conselleiro. E xa sei que leva anos isto, porque claro, outros concellos, pois claro, van ligados a un hospital comarcal, claro. E Sanxenxo, que no verán, até este verán que se lle puxo ambulancia medicalizada xa todo o ano ao Salnés, a Xunta de Galiza lle poñía todo o verán unha ambulancia medicalizada a Sanxenxo, para que ali, claro, esa xente tan guai,
tan guai, pois dispuxera, como non, e teñen todo o dereito do mundo a ver as miñas palabras se se van a interpretar, quen queira a Sanxenxo fai moi ben e cuidado, pero quero dicir, supoño que na Xunta dixeron esa xente tan guai que claro, que teñen menos poboación que esta comarca, porque claro, en Sanxenxo no verán se vai a 30.000, nos aquí vamos a 10.000 máis. Pero claro, eu entendo que te veñen os madrileños e te imagínate un madrileño en Sanxenxo sin unha ambulancia medicalizada. Entón, claro, este conselleiro que, claro, que sabe que ademais ti non lle vos problemas porque ti eres unha sanitaria e non unha política, e ademais como eres unha sanitaria e non unha política que a máis lle gusta negociar con tranquilidade, entendes? Pois claro, dixeron, non, nos os últimos anos lle metemos unha ambulancia medicalizada a Sanxenxo. Amigos, sí. Te imagínate, ali o risco, bueno, brutal no Concello de Sanxenxo ante un exceso de sol. Bueno, claro, nin coas condicións de dispersión brutal que temos aquí na nosa poboación, de envellecemento, de máis número de poboación, e que de verdade, dime algo que justifique iso e que vos avaledes que nos neguedes esa posibilidade para aquí. Dime unha soa razón, pero non me veñas de guai que non sei que del parking que non ten nada que ver. Non ten nada que ver. Fálame competencialmente, claro, ora abriron xa hai unha vía que dixo, ostras, me agarro aquí e cielo abierto, non? Pero mire vostede, se esa seria, se esa responsable o seu partido, para desde logo non ter este discurso profundamente, bueno, reprobable no noso pensamento, no de vostedes evidentemente non. Pero mire, nós tamén lle aseguro unha cuestión, non vou negar. Nos vamos ter exactamente a mesma posición, goberne quen goberne o 12. E estes días, ademais, tamén lle adianto que o vai ter clarísimo. Clarísimo. Moitas gracias. Brevemente, por favor, señor Cuña. Sí, non se preocupe. Bueno, Paco, primeiro voulle dicir a Telmo que che faga fillo adoptivo de Sanxenxo. Visto. Mire... Digo, unha cuestión de orden pola brincadeira. A mí non me importa todo o contrario, que haxa 50.000 ambulancias. O único que quero é que aquí teñamos o que outros teñen, quede claro. Está claro. Ben, continue, por favor. Mire, señora concelleira, a política é a arte de buscar problemas, encontralos, facer unha diagnose falsa e despois aplicar os remedios equivocados. A frase de Marx, Groucho. E eu creo que é o que fan vostedes en este tema, sorpréndeme, non? Empezou a súa intervención, longa intervención, que tanto o dereito faltaría máis, como fixen eu antes, dicindo que a votan non porque están en contra da ambulancia, senón da utilización política. Oiga, o tema da Alcoa que é máis que utilización política. Claro, isto é política, é o que estamos facendo aquí. Algúns fan política con minúsculas, outros intentamos facer, non digo que sexan vostedes, e outros intentamos facer políticas que benefician o conxunto da cidadanía, como é esta cuestión básica da ambulancia. Eu pregúntome, como fala de utilización política, que é máis importante para os veciños e veciñas de Lalín, a cuestión da Alcoa ou a cuestión da ambulancia, en canto a utilizacións políticas, non? Entón, a veces, en política tamén se aplican reglas de tres, nas que algúns nas súas intervencións pensan que non se lles poden aplicar despois a un mesmo, non? E vostede di que se está utilizando políticamente a ambulancia, que eu dubido, unha cuestión básica para este Concello, mentres traen mocións de partido defendendo cuestións que pasan na Mariña lucense que eu agardo que teñan solución, non? E ao final, en vez de Partido Popular, voulles ter que chamar PRP, Partido Revisionista Popular, porque en absolutamente todas as cuestións que esta oposición ten algo que decir da súa xestión con legitimidade porque facemos labor fiscalizadora, vostedes sempre intentan buscar recovecos da xestión anterior para defenderse en vez de defender a súa propia xestión. E isto é unha cuestión moi curiosa e di moi pouco dun goberno do nivel dun goberno. Oiga, se no pasado mandato alguén que vostede citou aquí non está de acordo con as súas políticas, os veciños e veciñas de Lalín escolleron a vostede e o seu grupo para facer outro tipo de políticas, supónse, plasmalas e sacar rendemento para eles. Claro, se cada cousa, cada nota de prensa, de cada crítica que fai a oposición, o Partido Revisionista Popular simplemente está buscando a ver que atopamos nos pasados 4 anos para poder criticalo en vez de defender a nosa propia xestión,
é un tanto curioso, non? Vostede sabe que cando chegamos ao goberno os GES, que falaba antes dos GES, levaban 2 anos cos cascos caducados, por exemplo. Non o sabía, que non, seguramente. Pois estas cousas pasan, simplemente renovaron os cascos e xa estaban os GES sin os cascos, cos cascos renovados. Unha cuestión pois bastante curiosa. Tamén se solicitaron 6 máis, polo que me di Miguel Medela, para o GES. O secretario considerou, e eu respeto o seu criterio, que non há lugar a poder facer 6 máis para o GES. Isto que me di Miguel Medela, que eu teño que reconocer que non lembro polo miúdo cal foi esta cuestión. E despois, que sempre presumen, e pareceme ben como goberno, que cada un tira cara así da súa xestión, que fala vostede dos avances na sanidade de Lalín. Mire, sei que non lle gusta isto. O señor Crespo eu creo que é máis flexible en esta cuestión. Sei que non lle gusta, pero quen se está dirixindo a vostede é o que queda na historia como que firmou o convenio que vai traer o CIS a Lalín. Algo terei que ver. Eu non estou dicindo que teña todo o mérito o noso goberno, o meu goberno, non estou dicindo eso, pero algo teño. E para a historia quedará así, que quen firmou fun eu, co conselleiro, e que fixo tamén a cesión dos terreos en unha notaría, sempre digo, lúgubre de Compostela, que non apareceu por ali ninguén da Xunta de Galicia, unha cuestión de falta de absolutamente calquera tipo de respecto institucional, tamén lle fun eu, o mesmo. E a miña non é ningún mérito, é que é a miña obriga, a miña responsabilidade. E isto funciona así. A ambulancia que tiña o GES deixou de estar no pasado mandato do Partido Popular, por exemplo. Non sei se tiña tamén ese dato, non? Entón, digámolo todo, non? Digámolo todo. E eu o que lles pido ao Partido Popular é que non fagan vostedes utilización política disto. Utilización política dunha necesidade dos vecinos, porque se estivésemos falando do sexo dos anxos, pois claro, sería máis debatible. Ou se estivésemos falando de física cuántica, sería máis debatible. Pero dunha cuestión que se vostede fai unha enquisa en Lalín, estou convencido que non baixa o apoio ao que está dicindo a oposición do 99,99%, pois eu creo que debería haber pouco debate. Que agora se queren enrocar en esta cuestión e seguir dicindo que o señor González Casares é que o pasado mandato é que non sei que tal. Eso que lle soluciona aos veciños e veciñas de Lalín? Absolutamente nada. O da hemodiálise, pois a min pareceme un bo logro. Faltaría máis. Que hai veciños que se benefician? A min dime que o mellor son 5 de Lalín. Pois como se é un avance. A min pareceme ben. Eu aplaudo. O CIS, que tanto loitou Pepe Crespo como loitamos nós por esta cuestión, pois vai ser unha realidade, probablemente demorada no tempo polo que me din técnicos da Xunta. Por favor, vayan rematando. Sí, xa remato. Se non ten razón Cristóbal. A ver se teño que dar a razón a Cristóbal e non quero. Sí, pero bueno... É simplemente isto, e eu creo que dixo moi ben Alba, o Partido Socialista en este caso, que comenzaron a moción con un espírito absolutamente constructivo. Oiga, véñanse ao lado do constructivismo que está facendo a oposición durante todo este mandato, polo menos a raíz do COVID. Véñanse a iso, que é bo para os veciños e veciñas de Lalín, nada máis. Continúa, por favor. Xa está. Eva, ten a palabra. Notase que non me faz moito caso. Non, é que me estaba reclamando o era unha brincadeira. Secretario que despois desta moción que temos que parar. Nada, eu simplemente para rematar vou seguir defendendo o que defendín sempre e vostede facía unha pregunta, señor Cuíña, unha pregunta que eu creo que tamén pode utilizar, solamente que lle vou modificar un pouco. Eu preguntaríalle que é máis útil en política. Que é máis útil en política? Si votar a favor dunha moción e pedir a dimisión daqueles a quen tes que pedir, ou negociar pacificamente e conseguir logros como o de hemodiálise ou o de ADO. Claro. Depende do que pase coa segunda parte. Na mesma línea, respóndolle ao señor Paco Vilariño de que eu cando vou á consellería vou en condición de non chamar de incapaz, como vostede di, a persoa que lle vou pedir algo, porque foi como me educaron. Cando non o consiga así, pasaré á seguinte fase. Mentras nesa consellería se siga respondendo con feitos, como é a hospitalización... Pero que nos estades vendendo? Como é a hospitalización... Estamos falando de ambulancia, que feitos? Deixe falar a Onde vas agora? Pero ambulancia, a ver, é un debate de ambulancia, Falamos de Alcoa? Continúa, Eva. Como é a hospitalización a domicilio da que vostedes non falan nadiña, non interesa.
como é a hemodiálise que se encargan de embarrala, porque non lle interesa recoñecer que é un gran beneficio para o pobo de Lalín e para a comarca. E como é o tema do CIS, que como ben apuntaba Rafael Cuíña, eu recoñecemos que fixo vostede o traballo de asinar. Eu recoñezo a hemodiálise, acabo de dicilo. Eu recoñezo o traballo de asinar, pero recoñecerá vostede que antes de asinar ese convenio houve un traballo bastante superior e o que nos queda agora que facer que asinar. Dígale ao secretario que foi o que máis o traballou. Entón, o que lle quero dicir é que estamos ante a maior inversión sanitaria no Concello de Lalín e, polo tanto, tamén na comarca, e que, polo tanto, nós seguiremos loitando por mellorar aínda máis. Estamos a favor de todas as boas iniciativas que se poidan facer e seguiremoslas loitando, pero eso non quita que faremos o noso xeito. E a min enseñáronme que non lle vou chamar incapaz nin pedir a dimisión a alguén a quen lle vou pedir que, como vostede di, tamén influye a parte política, a alguén que políticamente lle vou pedir que se decante por unha cousa ou outra. Co cal, eu tamén lles digo que en política, a política para min ten dúas vertentes e son moi nova e ao mellor non entendo nada. Ten a vertente de pedir o voto, que é o que acaban de facer vostedes agora, dicindo que a partir do día 12, se as cousas cambian, isto tamén poderá cambiar, é dicir, poden pedir vostedes o voto e para iso traen a moción, ou hai a outra vertente, que é a de estar aquí, como estuveron vostedes no seu momento, e traballar. Vostedes quedou claro que fixeron. Agora, tócanos a nós. Entón, prefiro votar o que consideremos nunha moción e ser coherentes coa persona a que llevamos a pedir que non lo dé, que non é unha limosna, obviamente, pero, obviamente, de quen depende que eso sexa unha realidade, que pedir a súa dimisión e poñer pancartas para logo sentarme a pedir algo. Sobre todo, tendo en conta a resposta que se está tendo por parte desa Consellería nos últimos 3-4 anos. Co cal, vostedes sigan na mesma línea e eu espero, vostedes esperan que a partir do día 12 as cousas sexan diferentes. Eu tamén, eu espero que a partir do día 12 eu poida seguir indo á Consellería a negociar o que faga falta, quen este, fareino nas mesmas condicións que estou facendo agora, que a primeira é de respeto e se eso non se fai ou non se cumple, habería que pasar á seguinte parte, que é de máis reivindicación. E, mentras tanto, cruzo os dedos para que vostedes, a partir do día 12, por fin, cambien a actitude e volvan a actitude dese consenso, dese espírito constructivo, de sentarnos aquí e poder votar todos xuntos a favor dunha mellora na que estamos todos de acordo, sin que vostedes fagan uso político dela. Vaya terminando, señora Oceira. Nada máis, está. Ben, votamos entonces as mocións. Votamos primeiro do PSOE. Son mocións nosas, non temos outro turno. Home, polo reglamento non, pero se quere... a ver, se me quere volver dar outra conferencia de 15 minutos, non. Se quere concluir cun minuto, sí. Polo reglamento non ten. Pero polo reglamento só me queda ahora intervir a min. Pero, en todo caso, ningún problema... Eu non lle discuto. O que lle pido entón é que teña o mesmo trato que teñen o resto de grupos respecto a pechar as súas mocións. Non lle discuto o que está dicindo, pero entón quero o mesmo trato. Alba, tes un minuto para rematar a túa moción e Vilariño ten outro minuto, pero tes un minuto, non... Sí, eu acabo rápido. Que vou non mirar aquí, ó. Veña, damos, Alba. Non son eu a que normalmente me desvío do tema ni me vou de tempo. Nada, simplemente rematar dicindo que fala da vertente de pedir o voto por decir que o día 12 de xullo se cambiamos de goberno probablemente cambian as cousas, é unha opinión, pero non fala de que foron vostedes no seu momento o que levaron a ambulancia medicalizada na primeira páxina do libro cando votamos as eleccións municipais. Entón, quen está utilizando isto como arma electoral? Os primeiros que o fixeron foron vostedes. Nós seguiremos traballando e, insisto, unha e outra vez, traeremos isto unha e outra vez, mentre non se faga a realidade o que necesitamos, vale? Seguimos sin entender o voto en conta cando sigue dicindo que siguen traballando e siguen de acordo con nós en todo o que pedimos na moción. E, por último, voten a favor, súmense ao carro, vayamos todos da man. Nós viñamos con espírito constructivo e vamos marchar daqui con espírito constructivo. Pero súmense ao carro e pidámoslle e exixámoslle a quen ten competencias nisto, que é a Xunta, que nos dote dunha ambulancia medicalizada. Vaya terminando, por favor. Gracias. Paco Vilariño. Sí, no programa
como vostedes levaron, pedir unha ambulancia medicalizada non é política. Votar sistemáticamente en contra nun pleno e no Parlamento de Galiza non é política. Non, verdade, iso non é política, iso é sanitaria. E dígame vostede onde se ten que tomar a decisión para que Lalín teña unha ambulancia medicalizada. Verdade? Que é facendo política. Porque, claro, vostede ora di, claro, que las pancartas, non sei que, claro, con un novo goberno, se despois non queren, hai que ir a fase reivindicativa. Pero que, mire, non estamos na fase reivindicativa, porque fai moitos anos que vostedes negan esta posibilidade. Moitos anos, e que votaron sistemáticamente en contra. Por eso nós non é un borrón e conta nova a partir de que haxa un goberno distinto de vostedes. Non, non. É que isto é a realidade que temos desde fai anos, onde se esgotaron as posibilidades... Un restanto, Paco, por favor. Vale. Onde se esgotaron as... A ver, non me pida eso e ahora que me corten. Eva, perdón, dime. No, Eva non di nada, acaba. Bueno, listo. Ben, obviamente nós estamos de acordo ca moción do PSOE, estamos en desacordo ca moción do BNG. A moción do PSOE imos votar a favor, a moción do Bloque imos votar en contra. Votos, vamos votar primeiro a moción do PSOE, que é o punto 12. O punto 12. Votos en contra da moción do PSOE? Non hai ninguna. Si, non sabemos ben o que votamos, Paco. Votos en contra da moción do PSOE non hai ninguna. Abstencións? Tampouco. Unha, perdón, Bloque Nacionalista Galego. A favor? PSOE, Compromiso e Grupo de Goberno. Votamos a moción do BNG, que é o punto 14. Votos a favor da moción do BNG? PSOE, Compromiso e BNG. Abstencións? Non hai. En contra? O Grupo de Goberno queda rexeitada. Imos co punto 13. Antes de ir ao punto 13, vamos parar o pleno 15 minutos, que hai que convocar, o secretario ten que convocar antes das 3 a Comisión de Goberno do LUNS, que temos, sabedes que esos formalismos ahora hai que cumplilos, entón vai convocar a Xunta de Goberno e volvemos a reincorporarnos. Aproveitade para estirar as pernas, en un cuarto de hora estamos aquí.
O punto 13 é moción do BNG para reclamar programas urxentes de conciliación lecera educativos. Ten a palabra Paco Vilariño. Sí, eu, como cuestión de orde, levamos 2 plenos que chegan, e non o digo polo goberno, porque sei que non é dai. Digo, levamos 2 plenos que chegan as mocións do BNG e se ten que parar este pleno. Exactamente os 2 últimos plenos. Entón, se alguén ten fame, se alguén tal, que veña comido da súa casa. Eu estou-me fartando de que cheguen as mocións do BNG e xa que parar o pleno. E tamén o digo e quero que conste ademais. Había que convocar a Comisión de Goberno, que acabo de firmar ahora mesmo, que o lunes temos Comisión de Goberno e encima imos aprobar algo cousas importantes. E no anterior pleno exactamente igual. Non había... A ver, tampouco non pasa nada comparar... A ver, vamos a ver. A ver, Paco, se dis pola prensa, a prensa marchou aí 1 hora e media. Xa está coa prensa. Pero que argumento é ese? Pero cando cheguen as súas... Non, digo que, a ver, discutimos se quere as do BNG e depois cando sean as súas paramos e que se entende? Ningún problema. No próximo pleno poñemos de primeiro as mocións do BNG e as do goberno ao último. Agradezo-llo. Pois xa está. Así podo seguir antes. Ou repartímolas. Veña, non é con mala intención, Paco, ben o sabes. Bueno, vamos alá. O secretario fai o seu traballo é ben complicado que o ten, que ten moito traballo nestes momentos. Continuamos. Defende a moción número 13. Sí, nada, moi brevemente. Bueno, se o tema da conciliación era e é algo pendente co tema precisamente de, bueno, pois desta pandemia resultou aínda máis evidente o de conciliar, non? Para todos os que temos... Non se escoita? Non? Sí, escoita. Sí. Para todos os que temos fillos e entendemos que, vamos, insisto, que nestes momentos tan difíciles que nos tocou, pois é unha prioridade, non? Entón facemos sin querer polemizar no sentido de botar culpas nin deixar de botalas, facemos unha proposta porque pensamos que sempre é moi necesario evidentemente poder conciliar, pero insisto, neste momento ninguén se pode permitir o luxo asiático de poder perder o seu posto de traballo por non ter capacidade de compatibilizalo, non? Coa faceta de ser pai ou nai. Por lo tanto, entendemos que hai que facer desde as administracións locais un esforzo evidente a ese respecto, un plus de esforzo, por dicirlo así, porque isto é algo que sempre ten que ser prioritario, e por eso pedimos 2 propostas en concreto, non? Que o Concello de Lalín poña en marcha un ambicioso e completo plan de lecer educativo con propostas que cumpran todas as franxas de idade e que cumpran evidentemente, bueno, isto xa sobra, non? Os protocolos de higiene. E en segundo lugar, que é unha necesidade que entendemos prioritaria nese sentido, aínda máis que anterior, se me permite, que é que solicitar a Xunta de Galiza a posta en marcha dun servicio de canguraxe para axudar a conciliación da vida familiar. Un canguraxe que nos parece fundamental, un canguraxe que estaría regulado como por mecanismo obviamente da Xunta, un mecanismo público, permitindollo obviamente con criterios económicos e con baremos transparentes e claros para que desde logo as familias que o precisen así puderan dispoñer del, non? Por tanto, esa é a nosa proposta. Moitas gracias. Turno para o PSOE. Ben, pois nós, estamos completamente de acordo co que plantexa o compañeiro do BNG. Creemos que a nova normalidade non se pode chamar normalidade mentre os pais e nais non podamos conciliar a vida laboral coa familiar en ningún horario. Non podemos deixar atrás as familias. Ahora mesmo o único método de conciliación que temos no Concello é o Servicio Concilia, que, por certo, puxose en marcha fai unha semana e pico sen poñer ninguna nota de prensa, sen avisar aos pais, sin mensaxes, sin publicacións no Facebook do Concello, etc. Pero, bueno, Concilia é un servicio necesario, pero que non chega a todas as familias. E non chega a todas as familias porque os que temos nenos de 0 a 3 anos, pois seguimos tendo un problema, non temos garderías. Entón, eu creo que cun servicio de canguraxe, pois que estaría moi ben para poder conciliar. Un dato, contratar persoal para o fogar, para que nos quede con estes nenos de 0 a 3 anos, ten un custo máis ou menos de 700 euros entre salario e seguridade social por 20 horas á semana, é dicir, unha media xornada. Isto eu creo que poucas familias no noso pobo o poden asumir. Pensamos que é
algo indispensable, o servicio de canguraxe ou outro similar, a uns precios asequibles, por suposto, sería primordial, e vai ser primordial para non deixar atrás as familias e para que as familias non teñan que tomar decisións drásticas como que deixen os seus traballos ou a súa vida laboral polo camiño. No tocante aos campamentos, eu creo que deberíase facer pública a oferta, que se deberían indicar as características de cada cal para que os pais poidamos escoller, agora case sen antelación ninguna, a cal mandalos, é dicir, os horarios que ten cada un, se teñen ou no comedor, se teñen ou no transporte, etc. etc. E non me quero esquecer tampouco da programación para os xóvenes do noso pobo, que tamén debemos acordarnos deles e que foron grandes prexudicados nesta pandemia, sobre todo pola falta de contacto social que tan necesaria é nesas idades. En resumo, estas políticas son absolutamente necesarias e primordiais para voltar á normalidade e para conciliar a vida laboral coa familiar. Moitas gracias. Turno para compromiso. Estamos de acordo, gracias. Vale, Maripaz, a concelleira delegada. Ben, vou intentar tamén ser moi breve. Compartindo o que significa a conciliación e que é superimprescindible para as familias, tampouco podemos olvidar o que significa no ámbito educativo para os rapaces, que dentro da diversión tamén forma parte do que poida ser de enriquecemento persoal e en socialización cos nenos da súa idade. Pero compartindo todo isto non podemos estar de acordo coa fundamentación que se fai na moción que se presenta por varios argumentos que ahora mesmo vou a expoñer. Dice que menciona dous concellos, concretamente Pontevedra e Coruña, que presentan unha oferta histórica. Histórica tamén vai a ser neste momento o Concello de Lalín no 2020 en temas de campamento e conciliación marca unha diferencia con respecto a anos anteriores. Onte mesmo saía publicado no DOGA da Consellería de Política Social dúas convocatorias que van a estar abertas hasta 3 días antes do inicio destas actividades. Estas actividades son concretamente dúas actividades que se van a desenrolar no albergue municipal Vicente Agulló de Moriscade e son dúas accións, unha que baixa a denominación Tradición Verde forma parte dentro do campamento de voluntariado que organiza a Dirección Xeral de Xuventude e na que van a poder optar as 348 prazas que están dentro deste campus e que un deles, como digo, vai a estar aquí en Lalín. Este saiu onte e está aberto desde onte o prazo para presentar solicitudes e son para mozos e mozas a partir dos 18 anos. Tamén a Dirección Xeral de Xuventude desde onte mesmo tamén abreu os campamentos de verán nas mesmas instalacións deste albergue que temos aquí no noso concello e que vai dirixido a rapaces e rapazas entre 9 e 18 anos. Polo tanto, eso marca unha diferencia con respecto a outros anos. Non podemos esquecer tampouco as actividades que se están planificando a nivel municipal. E vostede, Alba, ou non ten memoria ou non lle interesa tela. E que vostede diga que non se fixo publicidade nin que as familias foron avisadas está totalmente mentindo. E o digo sin ningún tipo de rubor, Alba. Vostede sabe perfectamente que a todas as familias que participaron no Concilia foron chamadas persoalmente. E aclaro e matizo porque é ben refrescar a memoria. O programa de Concilia se interrompeu iniciado o estado de alarma despois de valoralo ca empresa que estaba prestando este servicio e foi quen presentou neste Concello a interrupción dese servicio
Recibida esa suspensión, se comunicou a todas as familias e, polo tanto, no momento de reiniciar ese servicio, esas familias as que se reiniciaron foron chamadas unha a unha telefónicamente e se lle explicou que o servicio do Concilia no Concello de Lalín comenzaba este luns desta semana. Vostede o sabe perfectamente, Alba, e parece mentira que non utilice outro argumento. Ben, é certo tamén que todas as familias que participaron no Concilia sí que se chamou persoalmente, telefónicamente a todas as familias. Feito é que se non se chamaran ou non se divulgara en notas de prensa como se fixo esta fin de semana e no Facebook do Concello e outras redes, debe de ser que ustedes non as mira ou non as quere mirar, por algo lle interesará, vostedes sabrán. Pero mire, neste momento, a día de hoxe, hai unha dúcia xa de nenos que xa están participando no Concilia e para o mes de xullo, neste momento xa se aproxima a 3 dúcias de familias. Entonces, por inspiración divina, non formularon as súas inscripcións. Vostedes saque conclusións. Sí que vou a recordar o goberno saínte. Hai un ano, cando se chegou a este goberno, o Partido Popular atopouse que nin había planificado ningún tipo de campamento, nin urbán, nin campamento do mar. É grave que si era unha das súas prioridades non estuvese previsto, pero máis grave, fálolle con datos reales, e non me interrumpa. Silencio, por favor. Non me interrumpa, señor Cuíña. Todos os anos fixeron seus campamentos urbanos e outros, sábelo de sobra. E sabes que organizou Nicolás é que todos os anos se fixeron. Non vayas por aí porque estamos aquí hasta as 5 da tarde. Non lle discuto que outros anos os fixeran. No ano 2019 nin estaban planificados, nin había reserva. Pero o máis grave é que nin tiñan consignación orzamentaria para leválos a cabo. Por favor, ella sí. Entonces, ou teñen amnesis ou temos fame. Amnesis non existe. Que lle diga con o que... Por favor, señor Cuíña, deixe intervir a concelleira. De verdade, estamos intentando... Deixe intervir a concelleira, que é totalmente certo que non tiñades consignación, nin habíades feito o campamento do mar, non hai consignación. Todos os anos. Cando nos collemos o goberno non había consignación para ningún campamento, nin urbano, nin os do Bravo. Non había consignación ninguna, nin moita nin pouco. Pero xa faríamos, porque fixamos todos os anos. Concho, nos collemos o goberno 13 de xuño, Entón, que quere decir? Que quere decir que xa non se iba a facer? No, quero decir que nós tuvemos que dotar os campamentos. Fomos á Xunta de Galicia a pedir, por favor, que nos deixaran un campamento de Brao. E deronnos un campamento que había libre. E fomos alá a Ribadeo, creo que foi. A Ribadeo. E non había unha consignación, nin siquiera estaba pedido. De verdade. Eso é verdade. Sí que viví eu. Continúa, por favor. Mire, o importante é que se fixeron ou non se fixeron, o importante foi que as familias e os seus fillos e fillas puderon disfrutar dese campamento. Eso é importante, esa é a conclusión mellor. E para este ano estén tranquilos, o Concilia vai a seguir funcionando, cumplindo todas as medidas de seguridade e de higiene, por suposto, pero tamén van a disfrutar dos campamentos urbáns e van a disfrutar tamén duns campamentos ao aire libre e con instalacións, como temos ali en Ouriscade, instalacións de hípica que van a disfrutar tamén os nosos nenos este verán. Por que se poñen tan espléndidos e non recoñecen que a Diputación de Pontevedra suprimeu os campamentos do mar nas súas instalacións da Lanzada? Ben se podrían haber convocado e ben se lle podrían facilitar a todas as familias da provincia de Pontevedra. Nós si admitimos que este ano non vamos a organizar campamentos do mar. Non nos organizamos por responsabilidade e non nos organizamos porque non queremos comprometernos cas familias e logo, quizá, ojalá non sexa así, pero poida que non se poidan levar a cabo por razóns que estamos vendo en moitas praias que xa están xurdindo ou problemas incluso de ter un rebrote como estamos vendo en situacións costeiras tamén. Pero, bueno, ustedes podenlle preguntar tamén á Diputación a ver por que están aprazados este ano.
Desde logo, faltaría máis, están regulados. Falaban antes dun precio. Hai unha ordenanza municipal onde o precio está establecido, unha ordenanza que ustedes elaboraron, unha ordenanza que nos adaptamos recientemente e que onde está regulado o precio. E, por suposto, que ustedes mencionan na súa moción, señor Paco Vilariño, que sexan prazas gratuitas para familias con necesidades ou en situación desfavorecida, por suposto, sempre se fixo e así está recollido na ordenanza. O sea que antes falaban de cumprimento de normativa, faltaría máis que isto non o cumpríramos. E, por suposto, estes campamentos están pensados tamén para facilitar a incorporación de nenos e nenas que poidan ter algún tipo de discapacidade recoñecida. Hai unha reserva de prazas para esas situacións. Outras situacións nas que están bonificados tamén, e ustedes deberían de sabelo tamén porque así aparece recollido, son para familias monoparentais e familias numerosas. Polo tanto, como dixen anteriormente, admitindo o que significa a conciliación, que apoiamos e traballamos xa desde antes de chegar ustedes con algún programa que foi ben recoñecido, e vamos a seguir traballando, temos que rechazarlle esta moción porque non nos aporta nada diferente, ni nos pide nada diferente ao que xa está planificado. Moitas gracias. Turno para o BNG. Bueno, pois todo volve á normalidade, non? Xa os seus 11 concelleiros votan sistemáticamente en contra das mocións da oposición e volvemos ao de sempre. Bueno, pois nada, son así. O levan nos seus xenes e dá igual que teñas unha proposta en clave constructiva que non, dá igual que a teñas como a teñas, si nin tan siquera se contempla por parte deste goberno de poder apoiar unha moción que pide un servicio de canguraxe á Xunta, que non sei por que estades en contra, que non citaches nada, tomaches como se fora, non sei, eu entendo como un ataque a nivel, quero entender, porque a tua argumentación nada tivo que ver coa que eu expuxe, non? Creo que non foi nesa línea para nada, non? Bueno, pois nada, estades votando en contra dunha moción que pide ter exclusivamente ter un ambicioso e completo plan de lecer no eido da conciliación. Efectivamente, me resulta e quides votar en contra con as argumentacións que, bueno, a ver, eu agardo que o... non agardo, quides seguir así, que dentro de 2, 3, 4 anos o problema de calquer cousa que xurda non sexa do anterior goberno, non? Eu non levaba esta área, pero vamos, a argumentación é bastante feble a vosa, non? Porque se decides que non estaba nada, entendo, e se se fixo, entendo que había tempo para realizalo, non? En todo caso, tamén saca colación o do campamento o que é o da Lanzada, vale? Que por un lado critica que a Diputación o pechara, que podemos ter bastantes coincidencias aí, pero por outro lado di que vostedes tampouco van facer o campamento do mar por unha cuestión de risco, de saúde, non? É moi contradictorio ao mesmo tempo o que critique o que fai exactamente vostede con mesmo criterio, non? E mire, estén tranquilos, nós estamos tranquilos, de verdade que non, eu creo que nesta moción, hasta eu que non son unha persoa tranquila, estou bastante tranquilo. Supoño que os pais e nais que escoitan e que vexan o que van votar non van estar tan tranquilos de ver como este goberno vota en contra do máis básico que a día de hoxe se pode exixir a un goberno local, como é cubrir un dos problemas cruciais que teñen os nosos veciños. Moi ben, moitas gracias. Partido Socialista? Eu nada, simplemente recordarlle que está falando de todos os campamentos que vai haber, e a min pareceme moi ben, pero recordalle que os campamentos non chegan, porque non hai ningún campamento que colla nenos de 0 a 3 anos. Que facemos con nenos de 0 a 3 anos? Que os teu pregunte pertenecendo ao Partido Socialista ten narices, Ten narices. En fin. En fin, sí, vámonos deixar aí.
E pregúntolle, xa que me chama mentireira, pregúntolle, non é verdad que o venres 19 de xuño ás 13:31 eu chamei ao Concello para informarme porque había pais que empezaban o luns seguinte o Concilia? Non é verdade que a esas alturas, o venres ás 2 da tarde, non había ninguna nota de prensa do Concilia? Non é verdade que no Facebook non había ningún post do Concilia? Non é verdade que nadie sabía nada do Concilia? Non é verdade que o luns empezou o Concilia con 2 nenos? E por que empezou con 2 nenos? Porque non se informou. Porque eu o lunes anterior chamei aquí ao Concello para preguntarlle como estaba o tema do Concilia e me dixeron que ainda non estábamos en prazo de inscripción. E iso sabe vostede moi ben, porque eu chameina. E tamén yo dixen a Abelino. E teño aquí as chamadas. Así que non me chame mentireira, porque por aí sí que non paso. Vostede sabe perfectamente que non se fixo ben e non pasa nada que se subsanou. Porque tamén teño a chamada das 4:30 da tarde cando sí me chamaron as chicas do Concilia. Pero despois de eu falar con vostede, tamén se leu a nota de prensa ao día seguinte, despois de eu falar con vostede. Tamén dali a 3-4 horas houve un post no Facebook sobre o Concilia, pero despois de eu falar con vostede. Así que non me chame mentireira. Non me chame mentireira porque sabe perfectamente que teño razón. Se non houbera entrado por aí, non houbera pasado nada, pero que non pode facer é chamarme mentireira porque están aquí as chamadas, E sabe perfectamente, e con Abelino tamén falei do tema. E sabe perfectamente que houve pais que entregaron a documentación antes dese venres, porque o luns os seus fillos ás 9 da mañá estaban no campamento. Entón, non me chame mentireira. E mire o que se fai mal para outras veces facelo mellor. Pero non chame mentireiros aos demais cando sabe perfectamente que as cousas non son así. E simplemente, eu quería, do tema dos prezos, non lle vou entrar aí, porque claro que sabemos que está regulado, nós sabémoslo, pero os pais de a pé non van lendo as ordenanzas. Eu creo que é un servicio que lle podemos dar aos pais, poñerlle os horarios que poden ter os campamentos, as características que ten cada un e o prezo, porque non só hai campamentos no Concello, hai campamentos de balonmán, hai campamentos de atletismo, hai campamentos de outras historias. Entón, para poder escoller o que mellor lle pode ir a cada familia. Non me refería a se hai ordenanza ou non hai ordenanza, vale? E nada máis, dicirlle que eso, que a nos parece ben todo isto, pero que recordemos que os rapaces de 0 a 3 que seguimos sin ter que facer con eles. E recordemos tamén que foi a Xunta que decidiu non abrir as garderías hasta setembro. Porque ata onde eu sei foi Feijóo que o decidiu. Porque hai outras comunidades que teñen garderías abertas. Nada máis. Xa. Señor de Compromiso. Rafa, ten a palabra. Eu non quería falar, pero mire, señora concelleira, en termos políticos, eu advirto, é moi aburrido esa atitude. Dicir, vostede defenda a súa xestión, pero chegar a decir que o goberno anterior non tiñan previsión, non digo administrativamente, que eu non coñezo o estadio administrativo desa cuestión, o que fixo todos os anos en un tema tan sensible, pois é molesto. Entón, aparte o di con unha especie de odio político, como se nós quixéramos a un segmento de población tan sensible como son as familias, non darlle un servicio que se estaba dando todos os anos, porque temos unha trayectoria de facelo, non? Entón, eu pidolle que sexa máis xenerosa, que seguro que para rebatir as críticas mellor ou peor fundamentadas da oposición en xeral, é capaz de serlo. E non abre espitas, porque senón estamos aquí hasta as 5 da tarde. Eu creo que é absolutamente innecesario como en que iba o pleno, nada máis. Paz, ten a palabra. Vamos a ver, esta espita está aberta, non é ninguna actitud agria hacia a xestión de vostedes, é unha realidade. Nos cando chegamos, vostedes tendrían previsión, podemos non dudalo, vostedes tendrían previsión, pero a realidade que nos atopamos era ben diferente. Constalle que algún ano non houve? Non me consta, pero constame a realidade que sí que os houve, constalle o contrario. Constame a realidade que nos encontramos. Cando aquí chegamos non había planificado, non había reserva en ningún campamento nin albergue para ir cos nenos a unha praia en concreto. Pregúntalle ao alcalde de Cabana de Bergantín. Pero iso podría ser unha xestión que estaba a posteriori, pero non atopando ninguna... Os expertos en ser capitán a posteriori son vostedes. Ninguna reserva económica para esa actividade, pois fai dudalo. Vostede saca as conclusións que queira. A realidade foille que nos encontramos.
Con respecto ao Partido Socialista, Alba, dixoches e eu personalmente che expliquei a que familias habían chamado e os puxen na miña exposición ahora aquí. Para reanudar o servicio o luns foron avisadas todas as familias as que se interrompeu o servicio no momento do estado de alarma. Expliqueicho e recórdocho e esas foron as palabras. Ti me dixeches que había familias que non sabían, dixenche, este fin de semana vaise a informar e van a chamar desde a empresa do Concilia a todas e cada unha das familias como así foi. Pouco máis teño que decirche, pero que saques a túa colación o que non estaba desavisadas, teño que decirche que estás mentindo, porque sí que estuvestes avisados. É certo ou non é certo que o viaxe... Tema suficientemente debatido, vamos a votalo. Non, claro, é que aquí cada un fala do que... Tema suficientemente debatido, se vostede non sabe defender a súa postura, ese é o problema. Vostede, ela chamoulle e díxolle que mentía, e díxolle polo que? Vostede di que non. Bueno, pois, cada un que interprete o que queira. Eu interpreto que ti mentiches e Paz te interpreta o mismo, e ti interpretas que non, pois vale, pois é respetable o que interpretas ti, é malo o que interpretamos todos. É respetable. É dicir, ti aí dixeches unha mentira. Nos o servicio ese puxémolo en marcha e avisamos á xente. Pero que non é verdade, pero que non é verdade. O que é mentira é que ti digas, que ti sigas empeñada en decir que a xente que non foi avisada. A xente que se interrompeu. Porque a semana pasada había 2. Por qué? Porque era 15 e a semana pasada había 2. Aí é unha decisión da familia. Me foi casualidade, por vaya, por... A xente que se lle interrompeu o servicio e que estiña no Concilia se interrompeu o servicio, foron avisados todos. Diga usted ou diga o que queira. Pero a mí parece... E logo os outros pais non temos dereito a meter o Claro que tedes dereito, pero a xente que estaba no Concilia que foron interrompidos, tiñan dereito en primeiro lugar porque estaban ali con nenos no Concilia. O resto entramos máis tarde. O resto tamén, porque non? Ela o negouselle. Pero non se nos Pero non lle explicou. A ver, as entendedeiras cada un ten as que ten. E eu non digo que as súas sean malas e as miñas sean boas. Pero, por favor, está explicando a concelleira, que falou con vostede, que lle explicou a vostede. Non lle explicou a un extraterrestre, explicoulle a vostede. Pero que me explicou a min? Que chamaron ás familias que estaban utilizando o servicio. E o resto das familias de todo o Lalín non teñen dereito. Claro que sí. Pregunto. Pero non foi o que lle explicou. Bueno, desde logo é alucinante. Por que non se chamou? É porque non se informou en prensa? É porque non se sacou un post no Facebook como se fai con outras miles de cousas? Só tiñan dereito a ese servicio as familias que o estaban utilizando. Pero como que non se sacou no Facebook? Pero por favor. Non. Cou todo a posteriori de que usted o puxo sobre aviso, pois quédese con ese argumento para vostede. Para o demais non é así, porque mire, isto non se abreu do venres que vostede chamou a 1:30 para poder telo en estado de revista e cumplindo todas as medidas de seguridade para que o luns ás 7:30 estivese operativo. Mire, este abreulle o luns ás 7:30 da mañán despois de ter mínima 2 reunións de traballo cas traballadoras da empresa que prestan o servicio e cos traballadores que levan o programa aquí no Concello. Non é porque vostede chamara o venres a 1:30 e xa estaba previsto porque usted así non lo avisou porque podía ser que nos esquecéramos. Vostede quédese con eso, quédase vostede nada máis. Se hai quen yo compre, perfecto. Os demais temos a conciencia tranquila. Eu tamén teño conciencia moi tranquila, que antes de sacar isto tuve unha decencia de chamar non unha. Chamei a vostede, dixenho a Belino, chamei ao Concello ese lunes, os días antes, 4 días antes de que empezara dese venres, eu chamei ao Concello e dixeronme que non estaba aberto o plazo de inscripción. É como é outro pai. Non lle mentiron, non estaba aberto o plazo de inscripción. O plazo de inscripción abreu este lunes. Entonces, como ese lunes xa había nenos no Concilia? Pero vostede non entende, pero si se chamou a cada unha das familias, eu creo que aquí, mire, aquí, perdón, concelleira, aquí diálogos de sordos, pois non perdemos un minuto. Señor Vilariño, é usted o autor da moción, quere un minuto para remetala? Vamos a votalo. Votos a favor da moción? BNG, PSOE e Bloque a oposición. Votos a abstencións? Non hai. En contra, o resto queda rexeitada. Imos co punto seguinte. Antes de rolos e preguntas, hai dous temas por urxencia. Un do grupo de goberno. Ten a palabra a concelleira Tinente Alcalde. No, é Raquel, concelleira de Facenda. O tema de Facenda, o expediente. De Facenda. Ten a palabra a concelleira de Facenda.
Vina, por favor. Sí, ahora, vale. Ben, trátase este expediente que traemos a pleno, ben por urxencia debido a que, bueno, pues non se puido traer antes polo que vostedes xa saben nas comisións que xa lle comentamos que era debido a que estábamos intentando que o Consorcio Galego pois se fixera a cargo desta reforma na cociña da gardería da Escola Infantil Pontiñas. Entonces, é unha modificación de crédito para arranxar esa cociña. O importe da mesma ascende a 41.894,12 euros. No expediente que lle mandamos por email xa ven que hai unha memoria redactada donde consta todas as partes que se van a modificar nesa cociña, o que se pretende ampliála un pouco máis e mellorar as condicións de traballo desa área desa escola infantil. Como dicía antes, a razón da urxencia era porque o que queríamos era que estas obras foran financiadas íntegramente polo Consorcio, algo que se conseguiu no día de onte e que xa poden ver tamén no expediente que figura a acta desa sesión aí colgada. Moitas gracias. Vamos a votar a urxencia. Votos en contra da urxencia. Non hai abstencións. Non hai. Apróbase por unanimidade. Turnos agora para as intervencións. Bloque Nacionalista Galego. Non. Partido Socialista. Compromiso. Votámoslo entonces. Votos en contra. Non hai abstencións. Non hai a favor. Apróbase por unanimidade. Fora do orden do día é unha moción do PSOE. Brevemente, a razón é a urxencia e votamos a urxencia e depois vamos á moción. Presentamos a moción por urxencia porque nos chegou fai unhas horas e creemos que é algo que canto antes se execute, antes van a chegar as axudas aos agricultores e gandeiros e nada máis. Para a urxencia, por eso. Moitas gracias. Votos en contra da urxencia. Non hai abstencións. Non hai. A favor, apróbase por unanimidade. Vamos co fondo da moción. Intervención, Partido Socialista. Nada, pois vou a ser moi breve tamén. Aproveitando que o Parlamento Europeo aprobou o pasado 18 de xuño novos fondos para os sectores agroalimentarios e gandeiros europeos, traemos esta moción aquí para que se poñan en marcha e paliar os efectos do COVID no sector agrogandeiro. Solicitámoslle á Xunta que execute de maneira inmediata ou antes posible estas novas axudas europeas para os agricultores e cooperativas e PEMES e a elaboración dun plan autonómico para o sector que inclúa a execución das partidas orzamentarias dependentes do Fondo Europeo Agrario de Desenvolvemento Rural para o período 2014-2020. E nada, creemos que serían unhas axudas moi importantes para o noso pobo, sendo un pobo no que o sector agrogandeiro é tan importante e gustaríanos que se sumaran a nosa que apoiaran a moción. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, turno para Compromiso. Abelino ten a palabra. Ben, bons días de novo. Eu vou ser tamén moi breve. Mire, vou un pouco a falar dos dous puntos que presentan vostedes. No primeiro punto, dicirlles que, de momento, o que aprobou foi o Parlamento, pero ainda ten que pasar pola Comisión, que, bueno, todas as previsións que van a ser que son favorables, pero os cartos non son de forma inmediata. A pesar deso, a Xunta pois xa está traballando no tema, de feito xa avanzou como van a ser esas líneas de axuda, de hasta 7.000 euros para agricultores, inda que aí se favorecerá a agricultores do sector máis afectado, como pode ser a carne, que frente ao leite, e logo hasta 50.000 euros para as pymes. Logo tamén dicirlle que por parte da Xunta con outras comunidades tamén se está solicitando que os 16.000 millóns de euros que terían que vir para o período do ano 22 pois se adianten ao ano 21, que realmente é cando terían que estar en Galicia, polo menos para poder ir executando eses cartos, e así se falou xa no Consello Agrario. E logo, referente ao punto 2, se lles parece ben, porque a nosa intención era votarlles a favor, propoñemoslle unha transicional debido a un motivo, non é por non lles apoiar a moción, é que o punto 2 non se pode cumplir porque as normativas europeas xa veñen marcadas onde se teñen que gastar os cartos prácticamente e como se teñen que gastar, pero a pesar deso xa existe ese comité de seguimiento que está formado por máis de 30 asociacións nos que están os sindicatos, o Consello Forestal, universidades,
E se lles parece, o que lles propoño aí é que na segundo punto, en vez de eso, poñamos reprogramar o PDR de Galicia e destinar as partidas con baixa execución a medidas necesarias para o sector, como aquelas nas que se realizan as concentracións parcelarias. Se lles parece ben. Mira, o segundo punto que propoñen non pode ser, porque unha comisión que decida como se van a destinar eses fondos non pode ser, porque xa veñen marcados, a pesar de que xa hai un comité de seguimiento. Entón, é o que lle propoño. Non aquí que non pode ser. Non, iso non o poñan. É o que lle digo da transaccional. Digo o que diste que non pode ser. Eso xa existe, que é o comité de seguimiento que ten actualmente a Xunta, onde están sindicatos, forestales e demais, pero un plan non poden realizalo porque xa lle veñen as normativas. A ver, aí pon que se elabora un plan, o plan está elaborado, poderedes pedir axilizar, pero o plan está elaborado, non vas a elaborar outro plan. Por exemplo, non se pode gastar máis dun 2% desas axudas, xa ven marcado. Entón, o que lles propoño, e para que a moción sea máis completa, é reprogramar o PDR de Galicia e destinar as partidas con baixa execución, porque hai partes que teñen baixa execución, a partidas como a das concentracións parcelarias. Que aí é onde está o problema, porque hai partidas con moi pouca execución, porque como hai tantas trabas non se dá executado. Entón, por eso o programa que era 2014-2020, cando cheguemos ao 20, cando se acaba agora o 20, non vai estar executado todo nin de broma. Pero eso non... Estamos, digamos, pedindo mismo, incluso, digamos que vos propoñedes que as faltas sin executar que se derive para as concentracións parcelarias. Exacto. Efectivamente. Se vos parece ben. Eu creo que non hai, non parece... E así, votamos a favor e ningún problema. Non entendo moito desto, pero vamos, de principio pareceme que estamos pedindo basicamente que se execute parte. Quedaría, poñeríamos un terceiro punto ou sería cambiar o segundo? Sería modificar o segundo? Sería modificar o segundo. Le aí como quedaría o segundo, en total, en definitivo. Eu non teño aquí a moción, pero o que redatei ahora aquí sería reprogramar o PDR de Galicia destinando as partidas con baixa execución a medidas necesarias para o sector, como aquelas nas que se realizan as concentracións parcelarias. Sí, como poden ser esas. Os fondos europeos, Cristóbal, os fondos europeos veñen marcados por uns fins determinados. E iso non o podes cambiar porque senón tens que devolvelos. Entón, que ocorre? Que hai fondos que veñen para algunha parte, para algunha parcela que non se executaron nin a mitad. E non se van a executar porque os paisanos non pediron. Entón, ou por outros problemas de carácter burocrático. Co cal, o que é bo é que esas partidas que están moi pouco executadas, para non perder, que se poidan dedicar a outras partidas que si fan falta cartos e que non chegan a nada, como é o tema das concentracións parcelarias. Estaba dicindo aquí dentro da elaboración do plan, está elaborado, é igual, ao final o que importa é que esas partidas non se perden, que se destinen a outras Correcto. Sea parcelaria ou si. Sin problema. Outras necesidades. Aí é un saco sin fondo, aí caolle todo a cartos que lle queiran meter. Ben, entón, nos estamos de acordo. Compromiso, ti, Medela, e Paco Vilariño. Ben, entón, con esa transaccional estamos de acordo. Hai que votar esa transaccional, César? Non, estamos todos de acordo. Entonces, votamos a moción, votos en contra, non hai abstencións, non hai por unanimidade. Moitas gracias. Señor Vilariño, nós non votamos as mocións todas en contra. De 3 que presentou o PSOE, votamos a favor 2. Isto funciona. Hoxe non che cadrou a ti. Que volva a normalidade do BNG as dúas en contra. A ver, porque ti sempre vas ao límite. Ti nunca deixas por onde atar. E como non deixas por onde atar, pois... Bueno, vamos co punto seguinte. Rogos e preguntas, eu teño aquí unha batería deles. Queredes engadir algún máis? Porque se non respostámolos todos por escrito, porque son bastantes. Por a nosa parte non hai problema. Nós, as que había unha exposición electrónica e hai outras que presentamos, hoxe xa llas mandei a María Brea para que teña o texto e as inclúa. Bueno, deixamos tamén ao secretario, se queren a copia, pero está en María Brea xa desde aí, desde a media mañá. E a moción de urxencia tamén ya mandei a ela para que non teña problemas. O dos castiñeiros da Vispiña que decías, Abelino, que me comentabas ti antes. No, falamos do tema da... Unha das baterías que naves é da Vispiña. Por escrito tamén, ou queres... O tema da Vispiña... No, o tema da Vispiña da Velutina falouse que se queredes que vos contestáramos aquí, porque como meteste a moción e non houve moción... Fainos xa por escrito... Vale. E acabamos antes.
Si aquí hay preguntas sobre la rutina y sobre la Vespiña. Sí. De acordo, pois entonces respondemos todos por escrito. Están presentados os escritos, eu simplemente antes de rematar o pleno, pois dicirvos que, a ver, hoxe á tarde hai un homenaxe a Alfonso Sucasas porque se cumple hoxe o 8º aniversario do seu pasamento. Estades todos convidados, creo que se lle mandou convite a todos, non veo, olha. Os que queirades vir, fais unha ofrenda ali, e a idea é que no ano que ven que o cocido se faga unha exposición antolóxica con motivo da Feira do Cocido, que sempre é a exposición máis importante que facemos. Sucasas ten moita obra inédita que vendeu aquí en Lalín a xente que comprouna e que a ten na súa casa e que non a coñece ninguén. Por tanto, creo que se pode fazer unha boa exposición e, se é posible, que sexa antolóxica, moito mellor. Así que estades todos convidados e os que queirades asistir, por suposto que nada. E tamén dicirvos que despois de 33 anos acaba de dimitir Adolfo Campos, por lo tanto temos novo alcalde de Dozón. Madre, vou cargar un alfogete xa, Romero. Enhoraboa a Adolfo Campos por esa decisión que tomou e moitas gracias porque foi un alcalde da comarca, compañeiro, que a verdade é que cada un defendendo o seu, pois nunca tuvo ningún problema Lalín con el. Eu personalmente tampouco, nin político nin persoal. Así que moitas gracias por o seu traballo. Levantamos a sesión. Moitas gracias.